Terra plana, cuestións frecuentes. Por Eric Dubay. 1. Como sabes que a Terra non é un globo xiratorio? O asunto da Terra plana foi denigrado, mofado e menospreciado como o máis chiflado dentro de todas as teorías da conspiración. Foi marxinado, burlado e ridiculizado durante séculos como se fora unha vetusta e ignorante cosmovisión non científica. Pero os feitos do asunto están lonxe delo. Cando se examina a fondo e se investiga dilixentemente cunha mente aberta, calquer pensador crítico e escéptico encontrará que, en realidade, a terra bola espacial inclinada tambaleante e xiratoria promovida pola NASA e ensinada nas escolas é algo verdadeiramente ridículo e non científico. As seguintes son 20 maneiras coas que calquera pode demostrar por sí mesmo que a Terra é un plano estacionario nivelado. 1. Sentido común. Nunca se exaxerará ou enfatizará demasiado o importante de darse conta de que a forma máis obvia de saber que non estamos xirando sobre unha pelota é o sentido común e a experiencia vivida. Sempre experimentamos e sempre experimentará un mesmo que estamos vivindo nunha terra inmóvil co sol, a lúa e as estrelas xirando unha e outra vez sobre nós. Isto é sentido común e é o que cada persoa no mundo experimenta persoalmente todos os días da súa vida. Ensínasenos a crer o contrario ao noso sentido común e experiencia desde a infancia. Dísenos que a xente vive na parte de abaixo da bola xiratoria da Terra, en Australia, onde viven cabeza abaixo en relación cos que residen no hemisferio norte, mentres unha forza invisible suficientemente forte como para manter a xente, edificios e océanos pegados á dita parte inferior dunha bola xirando a gran velocidade, pero o suficientemente débil como para permitir que paxaros, insectos e avións despeguen e voen con facilidade, mantén a atmósfera da Terra en perfecto equilibrio e a todo o mundo firmemente na superficie sen aplastarnos. Podemos ver claramente que o horizonte é horizontal, pero dísenos que se curva. Podemos sentir que a terra baixo os nosos pés está inmóvil, pero dísenos que se move. Podemos observar as luminarias xirando ao noso arredor, pero dísenos que somos nós os que xiramos. É obvio que as estrelas son estrelas, pero dísenos que as estrelas son soles. Podemos ver que o Sol é máis grande que as estrelas, pero dísenos que as estrelas son máis grandes que o Sol. Podemos ver que o Sol e a Lúa teñen o mesmo tamaño, pero dísenos que o Sol é 400 veces maior. É obvio que arriba é arriba e abaixo é abaixo, pero dísenos que non hai tal cousa. Como afirma o autor da Terra plana, David Ward Scott, co astrónomo moderno teóricamente non hai nin arriba nin abaixo, aínda que a súa experiencia desminta o seu aserto cada vez que mira cara arriba aos ceos ou cara abaixo á Terra. Tal aberración do intelecto é realmente digna de lástima. O filósofo do século III, Lactantius, estaba igual de perturbado por semellante idea e afirmou: unha esfera onde a xente do outro lado vive cos pés sobre as súas cabezas, onde a chuvia, a neve e o granizo caen cara arriba, onde árboles e cultivos medran ao revés, o ceo queda máis abaixo que o chan? A antiga maravilla dos xardíns colgantes de Babilonia non é nada comparada cos campos, mares, cidades e montañas que os filósofos paganos creen colgando da terra sen apoio. Realmente, a idea de que as persoas están de pé, os barcos navegan e os avións voan todos cabeza abaixo en certas partes da terra, mentres que outras están inclinadas a 90 grados e en todos os demais ángulos posibles, é absolutamente absurda e unha afrenta ao sentido común. De feito, o sentido común é a primeira víctima da crenza no globo. Ningún neno ou home non adoctrinado concluiría ou incluso concebiría, se tivera a man os seus propios recursos e en base ás súas propias observacións persoais, que a Terra é unha bola xirando arredor do Sol.
Cando os nenos son adoutrinados desde unha escasa idade a abandonar o seu sentido común e experiencia vivida dunha terra plana xeocéntrica en favor deste modelo do globo heliocéntrico sen sentido ensinado nas escolas, un cisma ocorre na súa psique. Xa non poden confiar nos seus propios sentidos e experiencia, e no seu lugar deben confiar en información completamente contraria a elo, ensinada por supostos expertos e figuras de autoridade que insisten en que a súa versión da realidade é correcta. Cando os nenos ven que cada adulto ao seu arredor cree de todo corazón no globo xiratorio e oe que só os nosos ignorantes antepasados non científicos creron o contrario, abandonan rapidamente a evidencia empírica dos seus sentidos e adoptan o prevalecente modelo sen sentido. Como indicou o autor da Terra plana E. Skinny, o que fixo a fábula da Terra xiratoria é demostrar o terrible poder dunha mentira. Unha mentira ten o poder de facer dun home un escravo mental que non se atreve a respaldar a evidencia dos seus propios sentidos. Nega o plano e o obvio movimento do sol que ve ante el cando sinte estar de pé sobre unha terra desprovista por completo de movimento, e ante a suxerencia de outra persoa está disposto a aceptar que está xirando furiosamente. Cando ve un paxaro voando e avanzando sobre o terreo, está disposto a crer de verdade que o chan está viaxando un gran número de veces máis rápido que o paxaro, e por último, para defender a imaginación de calquer tolo, está disposto a acusar incluso ao creador de haber formado a mentira dos sentidos. 2. Fotografías falsas. Unha das razóns principais polas que unha persoa promedio cree que o mundo é un globo é polas imaxes da Terra globular e polas imaxes de vídeos proporcionadas pola NASA e outras axencias espaciais. Centos de tales imaxes e miles de vídeos amosando un globo terráqueo están dispoñibles gratuitamente en Internet, pero a maioría das persoas nunca as examinarían críticamente con ollo escéptico. Desde as primeiras fotografías ata as últimas transmisións en vivo, a NASA e outras axencias espaciais do mundo continúan sendo expostas polos seus trucos de cámara ao estilo de Hollywood. Cando se comparan, contrastan e investigan a conciencia en busca de inconsistencias, dá como resultado que todas e cada unha das imaxes e vídeos que mostran unha terra globo foron manipuladas de algunha maneira. Todos os vídeos do globo, por exemplo, lógranse utilizando a lente de ollo de pez para curvar o horizonte ou créanse íntegramente a través da tecnoloxía CGI. Un exemplo claro disto último é o vídeo en timelapse da NASA de 1990 da Terra supostamente filmado polo telescopio espacial Galileo desde 1,3 millóns de millas de distancia. Este vídeo mostra o globo terrestre xirando no espacio sen cortes durante 25 horas e mostra exactamente as mesmas nubes presentes, sen disiparse nin cambiar de forma ou ubicación durante todo ese tempo. En realidade, se observamos as nubes no ceo durante varios minutos, inevitablemente sucederán tres cousas. Todas as nubes se moverán, algunhas irán cambiando gradualmente de forma e outras disiparánse e desaparecerán por completo. Sen embargo, nas imaxes oficiais da NASA da bola xiratoria da Terra, a totalidade da capa de nubes do mundo enteiro non se disipa, transforma ou se move durante as 25 horas seguidas, o que, por suposto, é imposible e proba de falsedade. Un bo exemplo da falsificación por lentes de ollo de pez é o famoso salto GoPro Red Bull de 2012, no que o paracaidista Felix Baumgartner foi elevado a un récord de 39 km nun globo aerostático, para logo saltar de regreso á Terra. 7 cámaras GoPro no exterior da nave e atadas ao mesmo Félix rexistraron todo o ascenso e descenso. Os observadores astutos notarán que desde o nivel do chan ata as 24 millas da cúspide, 38,6 metros, o horizonte é significativamente curvo,
e, sobre todo, permanece igual durante todo o ascenso. Isto débese a que a curva é artificial e creada pola lente de ollo de pez estándar das cámaras GoPro. Unha vez que Félix alcanza a súa altitude máxima e se abre a porta da nave, unha cámara ubicada detrás del sen lente ollo de pez revela a verdade mostrando un horizonte perfectamente plano, inmóvil a nivel dos ollos a 39 km de altura. En canto aos centos de supostas fotografías dispoñibles do globo, a NASA admite que se trata de imaxes compostas e non de fotografías reales. Eles afirman que as composicións están feitas tomando tiras de datos enviadas desde satélites e logo unidas mediante Photoshop e incluso coloreadas para a creación final. O analista sénior de programas da NASA e visualizador principal de datos, Robert Simon, admitiu nunha entrevista que están modificadas con Photoshop porque ten que ser así. Cando se comparan unhas con outras e se ve con ollo perspicaz, as inconsistencias fanse obvias. A coloración da Terra e os océanos e o tamaño relativo dos continentes cambia drásticamente entre as distintas imaxes e, a miúdo, presentan moi pouca masa terrestre para o 50% do globo. Varias das imaxes de Blue Marble Earth, a Terra canica azul, da NASA, teñen exemplos repetidos de patróns de nubes claramente copiados e pegados. Manipulacións informáticas realizadas sobre a imaxe da Terra tomadas durante as misións Apolo tamén mostran trucos fotográficos similares. Cando se eliminan os tonos dos fondos negros e se mellora o brillo, aparecen zonas rectangulares no globo onde foron pegados, demostrando novamente que son falsificacións compostas. Mais aínda, cando as imaxes da Terra da NASA se comparan coas dos rusos, chinos e outras axencias espaciais, as diferencias fanse evidentes e o feito de que son imaxes de Photoshop vólvese obvio. Se a NASA e as axencias espaciais mundiais puideran proporcionar fotografías e vídeos lexítimos e reais dun globo, por suposto que o farían. O feito de que continúen producindo e bombardeando nada máis que falsificacións por lentes ollo de pez ou por imaxes animadas mediante CGI é unha forte evidencia de que a Terra non é o que eles proclaman. 3. Auga. A natureza física da auga é que, estando contida e en reposo, a súa superficie sempre permanecerá horizontal. Esta propiedade física fundamental da auga é a razón pola que os constructores e enxeñeiros a utilizaron como ferramenta de nivelación durante milenios. Xa sexa nun balde, unha bañeira, un estanque, un lago ou un océano, a superficie da auga en reposo sempre permanece plana e non terá nunca a capacidade de mostrar convexidade ou algunha outra forma na súa superficie. Este feito é facilmente demostrable e empíricamente verificable, pero completamente en desacordo co que se nos di sobre o globo. Para que a Terra sexa globular e estea máis do 70% cuberta por auga, os océanos deberían estar curvándose de algunha maneira e pegándose a todos os lados dunha bola que xira rapidamente suspendida no espazo. É simplemente imposible facer que a auga se comporte desa maneira. Como calquera pode experimentar por sí mesmo, os corpos de auga non se adiren á parte inferior dunha pelota e non poden mostrar convexidade ou calquera outra forma na súa superficie. Os defensores do globo a miúdo sinalarán as gotas de auga, meniscos e tensión ou adhesión superficial, afirmando que estes son exemplos de auga curvada ou adherida a unha superficie. O cal non é máis que unha falacia de falsa equivalencia, xa que isto só ocorre a unha escala moi pequena, do tamaño dunha taza de café. Eles proclaman que océanos enteiros se envolven e se adiren á parte exterior dunha bola xiratoria,
non unha gota de auga ou un menisco nun vaso cheo ata o borde. A NASA tamén recentemente comenzou a falsificar bolas de auga mediante CGI, utilizando tecnoloxía de realidade virtual aumentada nun intento de convencer ao público de que a auga pode comportarse desa maneira. Este tipo de demostración, realizada nun marco de referencia inaccesible para o 99,99% da poboación, é, sen embargo, irrepetible para os científicos ou calquera escéptico, e, polo tanto, nin é científico nin é admisible como proba. Primeiro, refírense só a obxectos masivos do tamaño da Terra que teñen esta propiedade de atracción. Logo, como evidencia, mostran un fenómeno supostamente fora do noso marco de referencia terrestre. Noutras palabras, están alegando que corpos de auga poden dobrarse e adherirse arredor dunha bola e mostrar curvatura na súa superficie, pero só a unha escala demasiado grande para o público como para recreala. Entón afirman que tamén a auga pode formar unha bola e flotar suspendida no aire, pero outra vez só nun marco de referencia demasiado alonxado como para que o público o recree. En canto ao nivel da auga, os defensores do globo intentaron redefinir completamente o termo nivel para que se adecue ao seu dogma. A verdadeira definición de nivel é un plano horizontal sen desviación na súa elevación ao largo da súa superficie. A auga sempre busca e mantén o seu propio nivel horizontal e é por iso que se utilizou en nivelacións e en proxectos de construcción desde tempos inmemoriales para crear estructuras perfectamente horizontais, sen importar o seu tamaño. Os fanáticos do globo, sen embargo, insatisfeitos con esta verdade obvia e esta clara definición, intentaron redefinir o concepto nivel para que, en cambio, signifique curvado. A súa versión pro globo significa iguais alturas arredor dunha bola medido desde un punto central. Sen embargo, o feito é que ninguén chegou nunca a este hipotético punto central do hipotético globo terráqueo, polo que o seu redefinido concepto non pode probarse ou falsificarse. Ata que ese día chegue, teñamos a plena seguridade de que hai unha boa razón pola que o chamamos nivel do mar e non curva do mar. 4. O horizonte. O horizonte é sempre perfectamente horizontal 360 graus arredor do observador, independentemente da altitude. Se a Terra fora en realidade un globo, sen importar canto de grande, a medida que ascendera un observador, o horizonte permanecería fixo na súa posición e quedaría por debaixo do observador canto máis alto este subira. Na realidade, todas as imaxes tomadas desde globos, cohetes, avións e drons filmadas en lente de ollo de pez a alturas máximas de máis de 20 millas de altura, 32,1 kilómetros, mostran un horizonte completamente plano que aínda se eleva ao nivel dos ollos do observador. Son as imaxes da NASA e outras axencias espaciais, o horizonte cúrvase ou aparece por debaixo do nivel dos ollos do observador. No modelo heliocéntrico postúlase que o horizonte é a curvatura física do seu globo e a razón pola que os barcos que se alonxan dun observador na Terra desaparecen da vista. Esta é, de feito, unha das supostas probas orixinais da Terra globo presentadas por Aristóteles e polos crentes que aínda hoxe o repiten, pero ao usar a tecnoloxía moderna de zoom, agora sábese que o horizonte non é a curvatura física dun globo e eses barcos pódense acercar ata ter unha vista completa deles. Isto débese a que o horizonte non é un fenómeno físico e obxectivo en absoluto, senón máis ben un fenómeno óptico subxectivo basado na perspectiva dun observador individual.
Se o horizonte fora realmente a curvatura física obxectiva dun globo, entón os obxetos que se alonxaran máis alá del non poderían ser acercados de novo á vista e permanecerían fixos a medida que un observador ascendera. En realidade, sen embargo, o horizonte elévase xunto co observador sen importar a altura, e a tecnoloxía moderna de zoom pode traer á vista obxetos que se alonxan. Isto proba que a liña do horizonte non é un punto obxectivo de curvatura nunha terra convexa, senón máis ben a subxectiva liña de fuga da perspectiva desde o punto de vista dun observador dado. Citando "A Terra non é un globo" polo Dr. Samuel Robotham, na costa cerca de Waterloo, a unhas poucas millas ao norte de Liverpool, fixouse un bo telescopio a unha elevación de 6 pés, 1,8 metros, sobre a auga. Estaba dirixido a un gran buque de vapor que acababa de saír do río Mersey e navegaba cara a Dublín. Gradualmente, o mástil do barco que se alonxaba acercouse ao horizonte ata que finalmente, despois de transcurridas máis de 4 horas, desapareceu. A velocidade ordinaria de navegación do barco era de 8 millas por hora, 14,8 km por hora. De modo que o barco estaría ao menos a 32 millas de distancia, 59,2 km, cando o mástil se perdeu no horizonte. Os 6 pés, 1,8 metros, de elevación do telescopio requerirían descontar 3 millas, 5,5 km, por convexidade, o que deixaría como resultado 29 millas, 53,7 km. Isto, ao cadrado, multiplicado por 8 pulgadas, 0,2 metros, dá como resultado 560 pés, 170,7 metros. Descontando 80 pés, 24,3 metros, pola altura do mástil principal, encontramos que, de acordo coa doctrina da redondez esférica, o mástil do barco debería haber estado a 480 pés, 146,3 metros, por debaixo do horizonte. Moitos outros experimentos deste tipo fixéronse en barcos e sempre con resultados totalmente incompatibles coa teoría de que a Terra sexa un globo. 5. Xiroscopios. Os xiroscopios son instrumentos de precisión que consisten nunha roda montada dentro de 2 ou 3 cardáns que proporcionan un apoio para pivotar e permitir que a roda xire arredor dun só eixe. Mentres todo o artiluxo se move e cambia de ángulo, os cardáns móvense e cambian en consecuencia, pero a roda interior nunca cambia o seu ángulo con respecto ao seu marco de referencia inicial. Esta propiedade única chámase rixidez no espazo, o que significa que a roda interior mantén a súa orientación e eixe de rotación en relación co espacio e non coa superficie da Terra. Isto significa que se a base dun xiroscopio se pon en movimento co seu eixe en posición vertical e logo se coloca sobre unha mesa durante 6 horas, debería xirar 90 grados xunto co xiratorio globo terrestre. A medida que o globo xire baixo o xiroscopio durante 6 horas, o eixe debería moverse lentamente e cambiar de vertical a horizontal. Este experimento foi probado moitas veces con varios vídeos completos dispoñibles online e nunca cambia o eixe vertical do xiroscopio en absoluto. Se o modelo heliocéntrico fora certo, o xiroscopio non só detectaría o suposto xiro de 1000 millas por hora, 1852 km por hora do globo, senón tamén o de 67.000 millas por hora, 124.000 km por hora, arredor do Sol, a espiral de 500.000 millas por hora, 926.000 km por hora de todo o sistema solar arredor da Vía Láctea Galáctica, e o viaxe de infinitas millas por hora de toda a galaxia a través do universo. Dado que estes supostos movementos nunca se rexistran nos xiroscopios de precisión,
É claro que, ao igual que a Terra, a bola xiratoria na que se basean, non existen. Os xiroscopios tamén son a tecnoloxía que sustenta os sistemas de guía inercial e os indicadores do horizonte artificial dos avións. Cando os avións militares están realizando xiros no aire e demais acrobacias parecidas a peleas de cans, o horizonte artificial permite aos pilotos ver facilmente a súa orientación exacta en relación coa Terra, sen ter que depender de mirar pola ventá. Se a Terra fora realmente unha esfera, nun avión que simplemente voara a nivel, horizontalmente, os indicadores do horizonte artificial deberían mostrar unha disminución constante a menos que os pilotos corrixan constantemente as súas altitudes cara abaixo para non voar en forma recta o chamado espazo exterior. Por exemplo, un piloto que viaxa 500 millas por hora, 926 km por hora, sobre un globo terrestre de 24.900 millas, 40.072,6 km de circunferencia, tería que descender un promedio de 2,77 pés por minuto, 84,42 metros por minuto. Do contrario, nunha hora, o avión estaría 31,5 millas, 50,69 km, máis alto do desexado. De feito, se a Terra fora realmente unha pelota, non debería haber ningunha razón para usar cohetes para ir ata o espacio exterior, pois con que un simple avión voara en liña recta a calquera altitude durante o tempo suficiente, acabaría ali inevitablemente. 6. Compases. A brúxula, ou compás de mariñeiro, é outro instrumento de precisión que só pode funcionar nunha terra que sexa unha planicie nivelada, pero volvese unha ferramenta sen sentido nun globo. Toda brúxula apunta simultaneamente ao norte e ao sur sobre unha superficie plana e debe manterse plana para funcionar. Sen embargo, afírmase que sinala dous polos xeomagnéticos que se moven constantemente en extremos opostos dunha esfera xiratoria que se orixinou dun suposto núcleo de metal fundido. Se as agullas da brúxula foran realmente atraídas en dirección ao polo norte dun globo, a agulla sur, oposta en realidade, estaría apuntando cara arriba e cara ao espazo exterior. Do mesmo modo, os observadores que sosteñen unha brúxula na Antártida estarían na parte inferior da bola, polo que, para mostrar o norte, a agulla tería que apuntar cara abaixo aos seus pés. Se o chamado Polo Sur na Antártida fora verdadeiramente o polo sur dun imán, os observadores poderían camiñar en círculo de espaldas ao polo sur e facer que as agullas da súa brúxula mostren que o norte está fronte a eles en todas as direccións. Esta proeza nunca se logrou e nunca se logrará porque o chamado Polo Sur é simplemente un punto arbitrario ao longo do xeo antártico marcado cun poste vermello e blanco, como de barbería, e rematado cunha pequena terrabola de metal. O tipo real de magnetismo presente na Terra é similar a un imán de anel, como o que se atopa dentro dos altavoces, que ten un polo norte central cun polo sur oposto que é a totalidade dos puntos da circunferencia exterior. Isto describe perfectamente o magnetismo da nosa Terra plana, mentres que a suposta fonte de magnetismo no modelo do globo emítese desde un hipotético núcleo magnético fundido no centro da bola, o que, según afirman para a súa conveniencia, fai que ambos polos se movan constantemente, evadindo así, para sempre, a verificación independente acerca dos seus dous ceremoniais polos. 7. Navegación plana. Os capitáns dos barcos na navegación de grandes distancias no mar
nunca necesitan ter en conta a suposta curvatura da Terra nos seus cálculos. Tanto en navegación loxodrómica como en navegación ortodrómica, os dous métodos de navegación máis populares, usan trigonometría plana, non esférica, facendo todos os cálculos matemáticos baseándose na suposición de que a Terra é perfectamente plana. Se a Terra fora de feito unha esfera, tal errónea suposición daría lugar constantemente a evidentes inexactitudes. Sen embargo, a navegación loxodrómica funcionou perfectamente ben, tanto na teoría como na práctica durante miles de anos, e a trigonometría plana demostrou unha e outra vez máis precisión que a trigonometría esférica para a determinación de distancias a través dos océanos. É tan comúnmente utilizado que en navegación en teoría e na práctica afirma: na práctica, apenas se utilizan outras reglas que as derivadas da navegación loxodrómica. A máis grande e seria obxección á navegación loxodrómica é que a lonxitude non se logra con precisión, aínda que na práctica lógrase con máis frecuencia que con calquera outro método. Tanto a altitude como a lonxitude son máis a miúdo e con maior precisión logradas ao asumir que a Terra é plana, máis que ao asumir que a Terra sexa esférica. Citando 100 probas de que a Terra non é un globo, por William Carpenter, se a Terra fora un globo, un modelo pequeno de globo terráqueo sería o mellor porque sería o máis real que puidera tomar o navegante para levar á mar con el. Pero tal cousa sábese que non ocorre. Cun xoguete deses como guía, con certeza o mariñeiro naufragaría. Esta é unha boa proba de que a Terra non é un globo. 8. Construccións. Agrimensores, enxeñeiros, arquitectos e constructores nunca están obrigados a ter en conta a suposta curvatura da Terra nos seus proxectos. As plomadas utilízanse para establecer o datum vertical e logo úsanse nivelacións para establecer o datum horizontal e colocar cimentos planos en grandes extensións. Se a Terra fora realmente un globo de tales proporcións, os constructores encontraríanse constantemente desviándose dos seus datum establecidos tanto verticais como horizontais. Pero en realidade, canais, ferrocarriles, pontes, túneles e outros proxectos de grandes dimensións sempre se dispoñen horizontalmente, a miúdo ao largo de centos de kilómetros sen ningunha consideración da curvatura e sen desviarse do datum establecido. Según o declarado polo topógrafo T. Westwood na revista Earth Review, na nivelación traballo a partir de marcas de ordenanzas ou niveis do canal para obter a altura sobre o nivel do mar. O enigma para min acostumaba a ser que ao largo de varias millas cada nivel era e é tratado en toda a súa lonxitude como o mesmo nivel dun extremo ao outro sen ter a menor consideración da curvatura. A canle de Suez, que conecta o mar Mediterráneo co Golfo de Suez no mar Vermello, é unha proba clara da non convexidade tanto da Terra como das augas. O canal ten 100 millas, 193 kilómetros de largo, e non ten esclusas, polo que a auga dentro é unha continuación ininterrompida do mar Mediterráneo ao mar Vermello. Cando se construíu non se tivo en conta a suposta curvatura da Terra. Foi excavado ao longo dun datum horizontal de 26 pés, 7,9 metros, por debaixo do nivel do mar, pasando a través de varios lagos dun mar ao outro, coa línea datum e a superficie da auga correndo perfectamente paralelas ao longo das 100 millas, 193 kilómetros. Outro bo exemplo
é a ponte Dunyan Kunshan, a ponte máis longa do mundo de pouco máis de 102 millas de longo, 164,1 kilómetros, que corre paralela ao río Yangtze e conecta as provincias de Shanghai e Nanjing. Esta ponte ten aproximadamente a mesma lonxitude que o Canal de Suez e tamén foi construído sen ter en conta a suposta curvatura da Terra. Se a Terra fora en realidade un globo de 24.900 millas, 40.072 kilómetros de circunferencia, a trigonometría esférica dicta que o centro do Canal de Suez e a ponte Dunyan Kunshan sobresairía máis de 1.666 pés, 507,7 metros, máis alto que calquera dos dous extremos. O enxeñeiro Winkler foi consultado na revista Earth Review con respecto á suposta curvatura da Terra, afirmando que como enxeñeiro activo durante moitos anos, vin que esta asignación absurda só está permitida nos libros de texto. Ningún enxeñeiro soñaría con permitir nada polo estilo. Proxectei moitas millas de ferrocarrís e moitas máis de canais e a concesión por curvatura nunca sequera se pensou e moito menos permitiu. Esta consideración da curvatura significaría que son 8 pulgadas, 0,2 metros de curvatura na primeira milla dun canal, 1,885 kilómetros, e aumentando en relación proporcional ao cadrado da distancia en millas. Polo tanto, un pequeno canal navegable para barcos, digamos de 30 millas de largo, 55,56 kilómetros, tería, por dita regla, unha asignación por caída de curvatura de 600 pés, 182,8 metros. Pensemos niso e non creamos que os enxeñeiros son tan tolos. Nada polo estilo se permite. Non pensamos en ter en conta 600 pés, 182 metros por cada liña de 30 millas, 55 kilómetros de ferrocarril ou de canal, como tampouco perderíamos o tempo tratando de cadrar o círculo. Os ferrocarrís son outro exemplo de proxectos de construcción a gran escala abarcando centos ou incluso miles de millas, traballando desde unha liña datum e sen desviarse en toda a súa extensión. A compañía do Canal de Navegación de Manchester, nun comunicado oficial publicado na revista Earth Review, confirmou: é costume nas construccións de ferrocarrís e canais que todos os niveles sexan referidos a un datum, un nivel básico, que é nominalmente horizontal, e así se mostra en todas as seccións. Non é práctica habitual, ao diseñar obras públicas, ter en conta a curvatura da Terra. Como exemplo, o ferrocarril London and Northwestern forma unha liña recta de 180 millas, 289,6 kilómetros de longo, entre Londres e Liverpool. O punto máis alto do ferrocarril, a estación de Birmingham, está a só 240 pés, 73,15 metros, sobre o nivel do mar, pero se a Terra fora en realidade un globo de tales proporcións, o tramo de 180 millas, 289 kilómetros de río, formaría un arco co seu punto central en Birmingham, elevándose máis dunha milla, 1,6 kilómetros, a 5.400 pés completos, 1,64 kilómetros, sobre Londres e Liverpool. Un agrimensor e enxeñeiro de 30 anos, na publicación do Birmingham Weekly Mercury, dixo: estou exhaustivamente familiarizado coa teoría e a práctica da enxeñería civil, e por intolerantes que poidan ser algúns dos nosos profesores na teoría de topografiar de acordo ás reglas prescritas, é ben sabido entre nós que tales medidas teóricas son inviables en calquera ilustración práctica. Todas as nosas locomotoras están deseñadas para funcionar no que se pode considerar como niveis reais ou planicies. Por suposto,
Hai pequenas inclinacións ou gradientes aquí e alá, pero sempre están definidas con precisión e deben atravesarse con coidado. Calquera cousa que se acercara a 8 pulgadas, 20,32 centímetros, por milla, 1,6 kilómetros, aumentando como o cadrado da distancia, non podería ser realizado por ningún motor algunha vez construído. Comparando unha estación con outra en toda Inglaterra e Escocia, podes afirmar que todas as plataformas están no mesmo nivel relativo. A distancia entre as costas do leste e as do oeste de Inglaterra pode fixarse en 300 millas, 482,8 kilómetros. Se a prescrita curvatura fora de feito como se representa, as estacións centrais de Rugby ou Warwick deberían estar cerca de 3 millas, 4,82 kilómetros, máis alto que unha corda tirada das súas extremidades. Se tal fora o caso, non se podería atopar un só conductor ou fogoneiro dentro do reino que se fixera cargo do tren. Só podemos rirnos dos lectores que, en términos de seriedade, den crédito a proezas tan arriscadas como facer circular trens arredor de curvas esféricas. As curvas a nivel son o suficientemente perigosas. As curvas verticais serían 1000 veces peores, e cos nosos ferros rodantes construídos hoxendía, físicamente imposibles. 9. Fotografía de larga distancia. Constantemente podemos observar obxetos a distancias incriblemente largas, máis alá do que sería posible se a Terra fora un globo de tales proporcións. Introducindo a altura e a distancia da vista dun observador nunha calculadora de curvatura terrestre, é fácil verificar canto debería estar oculto un obxectivo nun globo terráqueo. Por exemplo, a miúdo é posible ver o horizonte de Chicago desde o nivel do mar a 60 millas de distancia, 111,1 kilómetros, a través do lago Michigan. En 2015, despois de que o fotógrafo Joshua Novitsky fotografiara este fenómeno, varios canais de noticias afirmaron rapidamente que a súa imaxe era un espellismo superior, unha anomalía atmosférica causada pola inversión de temperatura. Mentres isto certamente ocorre, a silueta dos edificios en cuestión estaba ben arriba e víase claramente, diferenciándose dun confuso espellismo ilusorio. En unha terrabola de 24.900 millas de circunferencia, 40.072 kilómetros, debería estar a un total de 2.400 pés, 731,5 metros, por debaixo do horizonte. En Xénova, Italia, desde só 70 pés, 21,33 metros, por riba do nivel do mar, en días despexados é posible ver as lonxanas illas de Elba, Gorgona, Capri e Córcega, que están respectivamente a 81, 99, 102 e 125 millas de distancia. 150, 183, 188 e 231 kilómetros. Se a Terra fora un globo de tales proporcións, as 4 illas nunca poderían ser visibles para tal observador, pois estarían ocultas tras 3.300, 5.200, 5.600 e 8.700 pés. 1,5, 1,7 e 2,65 kilómetros de curvatura na auga. Desde Anchorage, Alaska, a unha elevación de 102 pés, 31 metros, en días despexados, pódense ver tanto o monte Foraker como o monte McKinley, na súa totalidade desde a base ata a cima, a simple vista, a 120 e 130 millas de distancia, 193 e 209,2 kilómetros, respectivamente. Se a Terra fora realmente unha bola de tal circunferencia, ambas montañas deberían estar inclinadas cara atrás, desde o observador, coa metade inferior de cada montaña completamente fora da vista.
según cálculos verificables de curvatura, 7.719 pés dos 17.400 pés, 2,3 de 5,3 km de altura do pico do Mount Foraker, e 9.220 pés dos 20.320, 2,8 dos 6,1 km de altura do Monte McKinley, deberían estar ocultos detrás dunha xigantesca protuberancia da curvatura da Terra globo. A fotografía con zoom de maior distancia que actualmente bate récords é o Pic Gaspar desde o Pic Finistroles á frioleira suma de 275 millas de distancia, 442,5 km, cunha altura de observación de aproximadamente 9.000 pés, 2,7 km, dos cales, basado nos cálculos de curvatura correctos, toda a montaña de 12.740 pés, 3,88 km, debería ser invisible detrás de case 6 millas, 9,6 km de terra curvada. Incluso máis recentemente, terraplanistas como J. Tolan Media estiveron filmando usando cámaras infravermellas con zoom a grandes alturas e capturaron lagos, montañas e outros puntos de referencia a distancias incribles de miles de millas. Se a Terra fora realmente un globo do tamaño que se nos di, moitos dos puntos de referencia fotografiados estarían ocultos incluso a máis de 70 millas, 112 km de terra curvada. 10. Faros. A distancia desde a que varias das luces de faros en todo o mundo son visibles no mar tamén supera con creces o que permitiría unha terra bola de tales proporcións. Por exemplo, a luz do faro de Dunkerque, no sur de Francia, a unha altitude de 194 pés, 59,1 metros, é visible desde un barco a 10 pés, 3 metros sobre o nivel do mar, a 28 millas, 51,8 km de distancia. A trigonometría esférica dicta que se a Terra fora un globo co índice de curvatura dado, esta luz debería ocultarse 190 pés, 57,9 metros, por debaixo do horizonte. O faro de Port Nicholson, en Nova Zelanda, está a 420 pés, 128 metros, sobre o nivel do mar, e é visible desde 35 millas de distancia, 64 km, aínda que debería estar 220 pés, 67 metros, por debaixo do horizonte. A luz do faro de Egero, en Noruega, está a 154 pés, 46,9 metros, sobre o nivel do mar, e é visible desde 28 millas, 51,8 km, mentres debería estar 230 pés, 70,1 metros, por debaixo do horizonte. A luz do faro en Madrás, na esplanada, ten 132 pés, 40,2 metros de altura, e é visible desde 28 millas, 51,8 km de distancia, cando debería estar 250 pés, 76,2 metros por debaixo da liña de visión. A luz do faro do Cordonín, na costa oeste de Francia, ten 207 pés, 63 metros de altura, e é visible desde 31 millas, 57,4 metros de distancia, pero debería estar 280 pés, 85,3 metros por debaixo da liña de visión. A luz do faro en Cabo Bonavista, Newfoundland, está a 150 pés, 45,7 metros sobre o nivel do mar, e é visible a 35 millas, 64,8 kilómetros, cando debería estar 491 pés, 149,6 metros por debaixo do horizonte. O campanario do faro da igrexa parroquial de St. Botolph, en Boston, ten 290 pés, 88,3 metros de alto, e é visible desde máis de 40 millas, 74 km de distancia, aínda que debería estar escondido por completo a 800 pés,
243,8 metros por debaixo do horizonte. O faro da illa de White, en Inglaterra, ten 180 pés, 54,86 metros de altura, e pódese ver a 42 millas, 77,7 kilómetros, unha distancia a que os astrónomos modernos din que a luz debería caer 996 pés, 303,5 metros, por debaixo da liña de visión. O faro de Cabo Las Agullas, en Sudáfrica, ten 33 pés, 10 metros de alto, 238 pés, 72,5 metros sobre o nivel do mar, e pódese ver a máis de 50 millas, 92,6 kilómetros. Se o mundo fora un globo, esta luz caería a 1400 pés, 426,7 metros por debaixo da liña de visión dun observador. E finalmente, o faro en Port Said, Exipto, a unha altura de só 60 pés, 18,2 metros, foi visto desde unhas asombrosas 58 millas, 107,4 kilómetros de distancia, onde, según a astronomía moderna, debería estar a 2.182 pés, 665 metros por debaixo da liña de visión. 11. Atmósfera imposible. Se a Terra fora verdadeiramente un globo constantemente xirando cara ao leste a máis de 1000 millas por hora, 1609,34 km por hora, é lóxico razonar que os helicópteros e os globos aerostáticos deberían ser capaces de simplemente flotar sobre a superficie da Terra e esperar a que os seus destinos cheguen a eles. Por exemplo, durante o mencionado salto desde o globo aerostático Red Bull, Felix Baumgartner, pasando 3 horas ascendendo sobre Novo México, debería haber aterrizado a 2.500 millas, 4.023,36 kilómetros, ao oeste no Océano Pacífico, pero, en cambio, en realidade aterrizou unhas poucas millas ao leste do punto de despegue. Do mesmo modo, os disparos de bolas de cañón e demais proxectiles verticalmente deberían caer significativamente cara ao oeste nunha bola xiratoria cara ao leste. Pero, de feito, cada vez que isto foi experimentado, as balas de cañón disparadas verticalmente cara arriba a un promedio de 14 segundos ascendendo e 14 segundos descendendo, caeron de volta ao chan a non máis de 2 pés, 61 centímetros de distancia do cañón e a veces directamente de volta exacta á boca do cañón. Para dar conta deste problema, os defensores do globo afirman que a gravidade, de algunha maneira máxica e inexplicable, arrastra toda a atmósfera baixa da Terra en perfecta sincronización ata unha altura determinada, onde esta atmósfera xiratoria progresivamente, máis e máis rápida, dá paso a unha non-atmósfera, non xiratoria e sen gravedade do suposto espazo vacío infinito. A NASA négase a responder a que altitude supostamente ocorre esta proeza imposible, pero o efecto que tal transición debería ter nunha nave atravesando sería desastroso. Tamén está cientificamente refutado polo simple feito de que os vacíos non poden existir conectados a non vacíos, mantendo as propiedades dese vacío. Calquera que pinchara unha lata de aerosol sabe que dous sistemas de presión adxacentes non separados por algún tipo de barreira ou membrana equilibraranse. Se a gravidade arrastrara máxicamente a atmósfera xunto coa bola xiratoria da Terra, iso significaría que a atmósfera nos polos estaría xirando a 0 millas por hora, mentres que nas altitudes medias estaría xirando alrededor de 500 millas por hora, 804,6 km por hora, e gradualmente máis rápido ata chegar ao Ecuador, onde a Terra e a atmósfera estarían xirando xuntas a máis de 1000 millas por hora, 1609,34 km por hora.
Non só esta gravidade da atmósfera aumentaría a velocidade desde os polos ata o Ecuador, senón que tamén necesariamente aumentaría progresivamente a velocidade a maior altitude. Pero en realidade, sen embargo, a atmósfera en cada punto da Terra non se ve afectada na súa suposta forza, xa que nunca se mediu e está probado que non existe pola simple capacidade dos avións de voar sen parar en calquera dirección sen experimentar tales cambios atmosféricos. Aterrizar avións nas pistas baixo tales rápidos movementos, lidiando con todo tipo de direccións norte, sur, leste, oeste, sería prácticamente imposible, sen mencionar que a chuvia, os fogos artificiales, os paxaros, os insectos, as nubes, os globos de helio e os proxectiles comportaríanse todos de maneira moi diferente se a Terra e a súa atmósfera estiveran xirando constantemente. Realizáronse probas no século XIX con cañóns apuntando a cada un dos 4 puntos cardinais que probaron que a Terra e a súa atmósfera non están xirando. Se estiveran xirando, cos cañóns orientados ao norte e ao sur habería certo control, mentres que as balas de cañón disparan cara ao leste deberían caer significativamente máis lonxe que todas as demais, mentres que as balas disparadas cara ao oeste deberían caer significativamente máis cerca. De feito, sen embargo, independentemente de en que dirección se disparen os cañóns, a distancia percorrida das balas sempre é a mesma. O sentido común dinos que se a Terra e a súa atmósfera estiveran xirando constantemente cara ao leste a máis de 1000 millas por hora, isto podería verse, escoitarse, sentirse ou medirse nalgún lugar de algunha maneira, pero ninguén na historia experimentou este suposto movimento cara ao leste. Mentres tanto, sen embargo, podemos escoitar, sentir e medir experimentalmente incluso a máis mínima brisa cara ao oeste. Ademais, as nubes, o vento e os diversos patróns do clima de forma casual e impredecible divagan de todas as maneiras posibles, con nubes a miúdo viaxando en direccións opostas, a diferentes altitudes simultaneamente. Isto é totalmente incompatible coa teoría dunha Terra e unha atmósfera que xiran rapidamente. 12. Tempos de voo. Se a Terra e a súa atmósfera xiraran constantemente cara ao leste a 1000 millas por hora, 1609 km por hora no Ecuador, entón o avión comercial promedio que viaxa a 500 millas por hora, 804 km por hora, nunca debería poder chegar aos seus destinos cara ao leste antes de que veñan acelerando desde atrás. Do mesmo modo, os destinos cara ao oeste deberían ser alcanzados 3 veces máis rápido, pero ese non é o caso. En realidade, as diferencias entre as duracións dos voos en dirección leste e oeste xeralmente son de poucos minutos e en nada se asemellan ao que ocorrería nun globo xiratorio. Como dixo Gabriel Henriette no seu libro Ceo e Terra, se voar se houbera inventado na época de Copérnico, non hai dúbida de que pronto se daría conta de que a súa afirmación sobre a rotación da Terra estaba equivocada debido á relación existente entre a velocidade dun avión e a da rotación da Terra. Se a Terra, como se di, rota a unhas 1000 millas por hora e un avión voa na mesma dirección a só 500 millas, é obvio que o seu lugar de destino alonxarase máis e máis a cada minuto. Por outro lado, se se realizara un voo na dirección oposta á da rotación, cubriríase unha distancia de 1500 millas nunha hora en lugar de 500, xa que a velocidade de rotación súmase á do avión. Tamén podería sinalarse que tal velocidade de voo de 1000 millas por hora, que se supón que é a da rotación da Terra, foi lograda recentemente polo que o avión que voara a esa velocidade na mesma dirección que a da rotación non podería recorrer ningún terreo en absoluto. Permanecería suspendido no aire sobre o punto desde o que despegou, por ser ambas velocidades iguais.
O modelo do globo xiratorio dicta que a Terra e a súa atmósfera se moverían xuntas a 1000 millas por hora no ecuador e progresivamente máis lento, chegando a cero máis cerca dos polos. Os seguintes exemplos teñen lugar en altitudes medias onde o modelo do globo afirma que a Terra e a súa atmósfera deberían estar movéndose xuntas a 500 millas por hora aproximadamente, o mesmo que a velocidade de voo promedio dos avións comerciais. Os voos de Los Ángeles a Nova York, viaxando cara ao leste, coa presunta rotación da Terra, tardan un promedio de 5 horas e media, polo que o voo de regreso ao oeste só debería levar 2 horas e 3 cuartos, pero, de feito, o voo promedio de Nova York a Los Ángeles tarda máis de 6 horas, lapso totalmente inconsistente co modelo de globo xiratorio. Os voos cara ao leste, co suposto xiro da Terra desde Tokio a Los Ángeles, toman un promedio de 10 horas e media, polo tanto, os voos de regreso cara ao oeste contra o suposto xiro deberían levar un promedio de 5,25 horas, pero de feito demoran un promedio de 11,5 horas, outra duración de voo totalmente inconsistente co modelo do globo. Os voos en dirección leste desde Nova York a Londres tardan un promedio de 7 horas, polo tanto, os voos cara ao oeste contra o suposto xiro deberían tardar un promedio de 3,5 horas, pero en realidade tardan un promedio de 7,5 horas. Os voos cara ao leste desde Chicago a Boston, co suposto xiro da Terra, tardan un promedio de 2,25 horas, polo que os voos de regreso cara ao oeste contra o suposto xiro deberían demorar unha media de pouco máis de 1 hora, pero en realidade tardan unha media de 2,75 horas. Voos cara ao leste de París a Roma levan un promedio de 2 horas, polo tanto, os voos de regreso cara ao oeste contra o suposto xiro deberían levar só 1 hora, pero en realidade teñen un promedio de duración de voo de 2 horas e 10 minutos. Todos estes tempos de voo son imposibles nunha bola que xira cara ao leste a 1000 millas por hora, pero sí son consistentes co que se esperaría sobre unha terra inmóvil. 13. Traxectorias de voo. Se a Terra fora realmente unha bola, entón hai varios voos no hemisferio sur que terían a súa ruta máis rápida e recta sobre o continente antártico, como de Santiago de Chile a Sydney, Australia. Sen embargo, en lugar de tomar esa ruta máis curta e rápida en liña recta sobre a Antártida, todos eses voos desvíanse das máis variadas formas lonxe da Antártida, afirmando que as temperaturas son demasiado frías para o avión. Tendo en conta o feito de que hai un montón de voos desde, cara e sobre partes da Antártida e que a NASA afirma ter tecnoloxía para mantelos en condicións moito máis frías e moito máis quentes que calquera outra experimentada na Terra, tal excusa é claramente unha excusa, e estes voos non se fan simplemente porque son imposibles. Se a Terra fora unha bola e a Antártida estivera demasiado fría como para sobrevoala, a única forma lóxica de voar de Sydney a Santiago sería voar dun tirón en forma recta sobre o Pacífico, permanecendo no hemisferio sur durante todo o traxecto. O reabastecemento de combustible podería facerse en Nova Zelanda ou outros destinos do hemisferio sur que queden de paso e sempre que fora necesario. Pero, en realidade, os voos Santiago-Sydney van ao hemisferio norte facendo escalas en Los Ángeles LAX e outros aeroportos de América do Norte, antes de volver ao hemisferio sur. Tales desvíos ridiculamente aloucados non teñen o menor sentido no globo, pero sí teñen todo o sentido do mundo e, de feito, formando liñas case rectas cando se mostran no mapa da Terra plana. Nun globo desde Johannesburgo, Sudáfrica, a Perth, Australia, o traxecto debería ser un tirón recto sobre o Océano Índico con convenientes posibilidades de reabastecemento de combustible
en Mauricio ou en Madagascar. Na práctica, sen embargo, a maioría dos voos de Johannesburgo a Perth curiosamente detéñense en Dubai, Hong Kong ou Malasia. Ningún dos cales ten o menor sentido no modelo da terrabola, pero é totalmente entendible cando se mapea sobre unha terra plana. Nun globo desde Cidade do Cabo, Sudáfrica, a Bos Aires, Arxentina, debería ser un tirón recto sobre o Atlántico atravesando con só seguir a mesma liña de altitude, pero en lugar delo, cada voo deses vai conectando diversas ubicacións, primeiro no hemisferio norte, deténdose en calquera lugar desde Londres ata Turquía ou Dubai. Unha vez máis, isto non ten o menor sentido no modelo de terrabola, pero son opcións completamente comprensibles cando se mapean nunha terra plana. Nun globo de Santiago de Chile a Johannesburgo, Sudáfrica, debería haber un sinxelo voo por debaixo do Trópico de Capricornio no hemisferio sur, pero cada voo rexistrado fai primeiro unha curiosa parada para repostar en Senegal cerca do Trópico de Cáncer no hemisferio norte. Cando se mapea nunha terra plana, a razón vese claramente, xa que Senegal está en realidade de paso a metade de camiño en liña recta entre os dous puntos. Nun globo, desde Johannesburgo, Sudáfrica, ata Sao Paulo, Brasil, debería ser un tirón recto e rápido ao largo da latitude 25 sur. Pero, en cambio, case todos os voos fan primeiro unha parada para repostar nos 50 grados de altitude norte de Londres. En realidade, a única razón pola que fan estas escalas ridículas é porque a Terra non é unha bola que xira. 14. Latitude e lonxitude. Se a Terra fora verdadeiramente un globo, entón cada liña de latitude ao sur do Ecuador tería que medir unha circunferencia cada vez máis pequena canto máis ao sur se viaxara. Se a Terra é un plano extendido, polo contrario, cada liña de latitude ao sur do Ecuador debería medir unha circunferencia gradualmente máis e máis grande a medida que se acercara máis ao sur. As medidas de distancia na práctica tomadas de O Manual Australiano, Almanaque e Directorio de Importadores e Navieiras establecen que a distancia en liña recta entre Sydney e Nelson é de 1.550 millas terrestres, 2.494,4 kilómetros, cunha diferencia dada en lonxitude de 22 grados, 2 minutos e 14 segundos. Polo tanto, se 22 grados, 2 minutos, 14 segundos de 360 grados son 1.550 millas, a totalidade mediría 25.182 millas, 40.526,5 kilómetros, o cal non só é máis grande que a suposta medida que se lle asigna ao globo ao Ecuador, senón un total de 4.262 millas, 16.898,1 kilómetros, máis grande do que sería na latitude sur de Sydney nun globo de tales proporcións. Desde cerca do Cabo de Hornos, Chile, ata o Porto Phillip en Melbourne, Australia, a distancia é de 10.500 millas, 19.446 kilómetros, ou 143 grados de lonxitude de distancia. Factorizando os graos restantes a 360, obtense unha distancia total de 26.430 millas, 48.948 kilómetros, arredor desta particular latitude. A calé sobre 1.500 millas, 2.778 kilómetros, máis ancha do que se supón que é no Ecuador, e moitas máis miles de millas máis ancha do que se supón que é en tales latitudes do sur. Cálculos similares realizados desde o Cabo de Boa Esperanza en Sudáfrica ata Melbourne, Australia, a unha altitude media de 35,5 graus sur, deron unha cifra aproximada de máis de 25.000 millas, 46.300 kilómetros, a cal é outra vez maior que a suposta circunferencia da Terra no Ecuador.
Do mesmo modo, tanto os cálculos desde Sydney, Australia, ata Wellington, Nova Zelanda, a un promedio de 37,5 graus sur, deron como resultado unha circunferencia de aproximadamente 25.500 millas, 47.226 kilómetros. Maior aínda! De acordo co modelo do globo, a circunferencia da Terra a 37,5 graus de latitude sur debería ser de só 19.757 millas terrestres, 31.795 kilómetros. Case 6.000 millas, 9.656 kilómetros menos que tales medidas prácticas. O feito de que moitos capitáns que navegan ao sur do Ecuador asumindo a teoría do globo se atoparan drásticamente fora de recoñecemento canto máis ao sur viaxaban, atestigua tamén o feito de que a Terra non é unha bola. Por exemplo, durante as viaxes do capitán James Clark Ross arredor da circunferencia antártica, a miúdo escribía perplexo no seu diario sobre como se atopaban día tras día en desacordo cos seus gráficos que lle indicaban que se atopaban a un promedio de 12 a 16 millas, 22,22 km a 29,6 km por día, fora da súa estimación. Incluso ata 29 millas, 53,7 km ao sur. O teniente Charles Wilkes comandou unha expedición de exploración da Mariña dos Estados Unidos á Antártida entre 1838 e 1842. Nos seus diarios tamén menciona estar constantemente ao leste dos seus cálculos estimativos. A veces máis de 20 millas, 37 kilómetros, en menos de 18 horas. Citando ao reverendo Thomas Milner, no hemisferio sur, os navegantes á India a miúdo proxectaron estar ao leste do cabo cando aínda estaban ao oeste, e foron levados á terra da costa africana que, según os seus cálculos, estaba detrás deles. Esta desgracia ocorreulle de feito a unha excelente fragata, o Challenger, en 1845. Como se perdeu o barco conquistador da súa maxestade? Como tantos outros nobles barcos en perfecto estado, perfectamente tripulados, perfectamente navegados, naufragaron en augas e climas calmos, non só en noites escuras ou na néboa, senón a plena luz do día, no primeiro exemplo sobre as costas e no último sobre rocas fundidas, ambos estando fora de cálculo? A resposta é simple. A Terra non é unha bola. No modelo do globo, a Antártida é un continente de xeo que cobre a parte inferior da bola desde os 78 grados de latitude sur ata os 90 e, polo tanto, non ten moito máis de 12.000 millas, 19.312,1 kilómetros de circunferencia. Sen embargo, moitos dos primeiros exploradores, incluídos o capitán Cook e James Clark Ross, ao intentar circunnavegar a Antártida destinaron de 3 a 4 anos, rexistrando entre 50.000 e 60.000 millas, 80.467,2 kilómetros e 96.560,6 kilómetros á redonda. O capitán George Nares, na súa expedición Challenger, tamén realizou unha indirecta pero completa circunnavegación da Antártida atravesando 69.000 millas, 111.044,7 kilómetros, o cal é completamente inconsistente co modelo do globo. Herbert Riboni, que circunnavegou o mundo durante a carreira de iates Whitbread de 1993, converteuse recentemente en terraplanista e afirma que a mentira se fai a través do engano da declinación magnética. Hervé insiste en que na nosa Terra plana a declinación magnética non existe, o mesmo que o gráfico de base globular, e que as matemáticas nos cálculos de navegación son o que mantén os pilotos e mariñeiros en curso. 15. Ártico versus Antártico. Se a Terra fora realmente un globo,
As rexións polares árticas e antárticas e as áreas de comparable latitude norte e sur do Ecuador deberían compartir as mesmas condicións e características tales como temperaturas similares, cambios estacionais, duración da luz do día, vida vexetal e animal. En realidade, sen embargo, as rexións ártica e antártica e áreas de latitude comparable ao norte e ao sur do Ecuador difiren enormemente en moitos sentidos, algo totalmente inconsistente co modelo do globo, pero exactamente como se esperaba que suceda nunha terra plana. Por exemplo, a Antártida é, con moita diferencia, o lugar máis frío da Terra, cunha temperatura anual promedio aproximada de menos 49,4 graus Celsius e un mínimo histórico de menos 93,2 graus Celsius. A temperatura media anual no Polo Norte, sen embargo, é comparativamente cálida, duns menos 15,5 graus Celsius. Durante todo o ano, as temperaturas na Antártida varían menos da metade que nas altitudes comparables do Ártico e das rexións do Ártico Norte, onde se disfruta de veráns moderadamente cálidos e invernos manexables, mentres que na rexión antártica do sur nin sequera se quenta o suficiente como para derreter a neve e os perpetuos xeos. Nunha terra bola oscilante que se inclina e xira uniformemente arredor do Sol, as temperaturas e as estacións árticas e antárticas non deberían variar tanto. No Ártico hai 4 estacións claramente distinguidas con veráns cálidos e abundancia de vida vexetal e animal. Nada do cal pode dicirse da Antártida. Os esquimais, de feito, viven tan ao norte que incluso se establecen no paralelo 79, mentres que no sur ningún home nativo se atopa máis alá do 56. Islandia, a 65 graus de latitude norte, é fogar de 870 especies de plantas nativas e abundante e variada vida animal. Compáreselo coa illa de Xeorxia, a só 54 grados de latitude sur, onde só hai 18 especies de plantas nativas e a vida animal é case inexistente. Na mesma latitude que Canadá ou Inglaterra no norte, onde abundan densos bosques de altas árbores, o capitán Cook escribiu de Xeorxia que non puido atopar un só arbusto o suficientemente grande como para sequera facer un palillo de dentes. Cook escribiu: «Non se ve unha soa árbore. As terras que se atopan ao sur están condenadas pola natureza á frixidez perpetua, a nunca sentir a calor dos raios do sol, e cuyo aspecto horrible e salvaxe non teño palabras para describir. Incluso a vida mariña é escasa nas máis diversas áreas de vasta extensión, e apenas unhas poucas veces observamos algunha ave mariña sobrevoando páramos solitarios. O contraste entre os límites da vida orgánica nas zonas árticas e antárticas é remarcable e significativo. En lugares de latitude comparable en norte e sur, o Sol tamén se comporta de modo moi diferente do que debería no modelo do globo, pero exactamente como se espera nunha terra plana. Por exemplo, no norte, o amencer e o anoitecer chegan lentamente e duran moito máis que no sur, onde van e veñen moi rapidamente. En certos lugares no norte, o crepúsculo pode durar máis dunha hora, mentres que en similares latitudes do sur, en poucos minutos, a luz do sol desaparece por completo. Tamén os días de verán máis largos ao norte do Ecuador son moito máis largos que os do sur do Ecuador, e os días máis curtos de inverno ao norte do Ecuador son moito máis curtos que os máis curtos ao sur do Ecuador. Estes feitos son inexplicables nunha terra bola que xira uniformemente e se tambalea, pero teñen total sentido nunha terra plana cun sol que viaxa máis rápido e en círculos máis amplos sobre o sur, e en círculos máis lentos e máis estreitos sobre o norte. 16. O sol de medianoite. O sol de medianoite é un fenómeno ártico que ocorre anualmente durante o solsticio de verán,
onde durante varios días os observadores directos no norte do Círculo Polar Ártico poden observar como o Sol viaxa en círculos sobre a súa cabeza, subindo e baixando ao largo do día, pero nunca poñéndose por completo durante máis de 72 horas. Se a Terra fora en realidade un globo xiratorio movéndose arredor do Sol, o único lugar onde se podería observar tal fenómeno do Sol de medianoite sería nos polos. En calquera outro punto de observación desde 89 graus de latitude cara abaixo, nunca se podería ver o Sol durante máis de 24 horas seguidas, independentemente de calquera inclinación ou balanceo. Para poder facelo nun globo xiratorio nun punto distinto dos polos, teríase que buscar a través de millas e millas de terra e mar parte da revolución. Algunhas persoas afirman que hai un fenómeno similar na Antártida, pero casualmente non teñen ningún vídeo sen cortes que o mostre. Os poucos vídeos dispoñibles na web foron sospeitosamente editados ou manipulados e o Tratado Antártico non permite que os exploradores independentes viaxen alí durante o solsticio de verán austral para verificar ou refutar estas afirmacións. Polo contrario, si hai dúcias de vídeos sen cortes dispoñibles públicamente que mostran o Sol de medianoite do Ártico que se verifican máis alá de calquera sombra de dúbida. Ademais, cada ano, desde o grado 71 de latitude sur en adiante, o Sol ponse o 17 de maio e non se ve arriba do horizonte de novo ata o 21 de xullo. Isto está totalmente en desacordo co modelo da Terra Globo, pero é facilmente explicable nunha terra plana. O Sol de medianoite vese dentro do Círculo Ártico durante o solsticio de verán porque o Sol no seu ciclo circular máis interno xira nun círculo suficientemente cerrado arredor do centro polar e permanece constantemente visible sobre o horizonte para quen se ache en tal punto de observación. Do mesmo modo, nas latitudes do extremo sur, durante ese tempo, o Sol desaparece por completo da vista durante máis de 2 meses, porque alí no Trópico Norte, no ciclo máis interno do seu viaxe de boomerang, está circulando o centro-norte nun recorrido demasiado cerrado como para ser visto desde a lonxana circunferencia sur. 17. Polaris. No modelo heliocéntrico afírmase que a Terra é un globo que xira a miles de millas por hora arredor do seu eixe, mentres xira decenas de miles de millas por hora arredor do Sol, mentres todo o sistema solar circula arredor de centos de miles de millas por hora arredor da Vía Láctea e que a galaxia enteira atravesa millóns de millas por hora máis a través do espazo infinito. En realidade, ninguén na historia viu, oíu, sentiu ou mediu tales movementos, e todos podemos ver claramente por nós mesmos que Polaris, a estrela polar situada directamente sobre o polo norte centro da Terra, nunca se move noite tras noite, ano tras ano, século tras século, mentres todas as demais estrelas fixas permanecen fixas nas súas constelacións relativas, xirando en círculos perfectos ao seu arredor. Tales percorridos estelares arredor dunha estrela polar inmóvil vistos en fotos de time-lapse proban que son as propias estrelas as que se moven e non a Terra. Se a Terra fora realmente unha bola espacial tambaleante, inclinada e xiratoria, experimentando estes múltiples movementos contradictorios a través do universo, só se verían percorridos irregulares e aleatorios en espiral de estrelas, e o ceo nocturno nunca sería o mesmo 2 veces. Sería imposible que existiran constelacións se a Terra realmente estivera realizando todos eses teóricos movementos. Citando a obra 100 probas de que a Terra non é un globo, de William Carpenter, por que no nome do sentido común os observadores deberían ter que fixar os seus telescopios sobre sólidas bases de pedra para que non se mova nin un pelo se a Terra sobre a que os alinean
se move a razón de 19 millas, 30,5 kilómetros nun segundo. Certamente, crer que 6.000 millóns de toneladas están para sempre xirando, voando e lanzándose a través do espazo a unha velocidade que, en comparación ao disparo de bola de cañón, parecería un lento carro vello, cunha precisión tan infalible que un telescopio fixado nos pilares de granito nun observatorio non permitirá a un astrónomo de ollo de lince detectar variación no seu movemento cara adiante nin dunha milésima parte do ancho dun pelo e concebir un milagre comparado co cal todos os milagres postos xuntos caerían na insignificancia. Xa que en latitudes medias do norte poderíamos ver a estrela polar con só mirar pola ventá, e que por esa mesma ventá poderíamos vela durante todo o ano, iso é proba suficiente para calquera home nos seus cabales de que non fixemos ningún movemento e que a Terra non é un globo. 18. Sigma Octantis. Afírmase que Sigma Octantis é unha estrela polar central do sur similar a Polaris, arredor da cal todas as estrelas do hemisferio sur xiran na dirección oposta. Sen embargo, a diferencia de Polaris, Sigma Octantis non pode ser vista simultaneamente desde todos os puntos ao longo da mesma latitude. Non é central, senón que supostamente está ubicada un grao fora do centro. Non é inmóvil e, de feito, nin sequera se pode ver usando telescopios dispoñibles comercialmente. Hai unha razonable e lexítima especulación con respecto a se Sigma Octantis sequera existe. O modelo heliocéntrico afirma que as estrelas ao sur do Ecuador xiran en dirección oposta arredor de Sigma Octantis, pero en realidade todas as luminarias xiran na mesma dirección desde o oeste arredor de Polaris, como sucede no domo dun planetario. Sen embargo, o noso planetario da Terra é demasiado grande para que calquera observador poida ver todas as estrelas simultaneamente desde unha soa ubicación, de modo que o seu movemento aparente, o seu ángulo e inclinación, cambian en función da perspectiva e a dirección exacta a que se mira. Citando A Terra non é un globo, polo Dr. Samuel Robotham, outra cousa é certa, que entre o Ecuador e a estrela polar as constelacións da Osa Maior, Osa Menor e moitas outras se poden ver desde cada meridiano simultaneamente, mentres que no sur, desde o Ecuador, nin a chamada estrela polar sur, nin a notable constelación da Cruz do Sur se poden ver simultaneamente desde todos os meridianos, mostrando que todas as constelacións do sur, incluindo a estrela polar, son barridas sobre un gran arco ao sur e a través do meridiano, desde a súa saída pola tarde ata a súa posta pola mañá. Pero se a Terra é un globo, Sigma Octantis, a estrela do polo sur, e a Cruz do Sur, unha constelación circumpolar austral, serían visibles ao mesmo tempo desde cada lonxitude na mesma latitude, como ocorre no caso da estrela do polo norte e as constelacións circumpolares nórdicas, o cal, sen embargo, non é o caso. 19. Sol local. Os máis eminentes astrónomos heliocentristas soan como se falaran sempre con perfecta precisión, pero históricamente tiveron notoriedade por cambiar de idea regular e drásticamente a fin de adaptarse aos diversos modelos. Por exemplo, Copérnico calculou no seu tempo a distancia do Sol á Terra en exactamente 3.391.200 millas, 5.457.607,3 kilómetros. Ao século seguinte, Johannes Kepler decidiu que, en realidade, a distancia era de 12.376.800 millas, 19.918.528,8 kilómetros.
Isaac Newton dixo no seu tempo que non importa se o consideramos a 28 ou 54 millóns de millas de distancia, xa que con calquera delas funcionaría igual de ben. Benjamin Martin calculou entre 81 e 82 millóns de millas, 130.356.864 kilómetros. 131.966.208 kilómetros. Thomas Dilworth proclamou que estaba a 93.726.900 millas, 150.838.824,1 kilómetro. John Hind declarou que positivamente estaba a 95.298.260 millas, 153.367.682,9 kilómetros. Benjamin Gould dixo que estaba a máis de 96 millóns, 154.497.024 kilómetros. E Christian Meyer pensou que estaba a máis de 104 millóns, 167.371.776 kilómetros. Hoxe en día, os actuais teóricos heliocéntricos figuraron uns 93 millóns de millas, 150 millóns de kilómetros. Pero todas estas ridículas distancias son facilmente probadas como incorrectas, polo mesmo método que os terraplanistas usaron por séculos, medindo con sextantes e calculando con trigonometría plana. Tanto o Sol como a Lúa teñen aproximadamente 30 millas de diámetro, 50 kilómetros, e están a menos de 3.000 millas de distancia, 5.000 kilómetros. Ademais, as imaxes de globos de aficionados tomadas por encima das nubes proporcionaron concluíntes probas visuais de que o Sol non pode estar a millóns de millas de distancia. En varias tomas pódese ver un claro punto quente que se reflexa sobre as nubes directamente baixo o foco de influencia solar. Se o Sol estivera realmente a millóns de millas de distancia, un punto delimitado por unha forma tan pequena non podería ocorrer. Outra proba de que o Sol non está a millóns de millas de distancia encontrase ao rastrear o ángulo dos raios solares ata a súa fonte, enriba das nubes. Hai innumerables fotos e vídeos que mostran como a luz do Sol descende entre as nubes que cobren o ceo en varios ángulos converxentes. A área de converxencia é, por suposto, o Sol, e claramente non está a millóns de millas de distancia, senón relativamente cerca da Terra. O feito de que os reflexos do Sol e a Lúa na auga sempre formen un traxecto en liña recta desde o horizonte ata o observador tamén proba que a Terra non é unha bola, xa que se a superficie da Terra fora curva, sería imposible que a luz reflexada se inclinara dobrándose sobre a bola. 20. Experimentos científicos. Varios experimentos foron realizados e repetidos por científicos notables como Albert Michelson, Edward Morley, George Airy e George Sagnac, demostrando que son as estrelas as que xiran arredor dunha terra inmóvil e non ao revés. Os resultados concluíntes dos seus experimentos non son contestados nin mencionados nos libros de astronomía modernos, senón que son convenientemente barridos baixo a alfombra para evitar que as mentes máis curiosas vexan a través das mentiras. Por exemplo, o experimento coñecido como a falla de Airy, xa que fallou ao querer confirmar a heliocentricidade, demostrou que as estrelas se moven en relación a unha terra estacionaria e non ao revés. Enchendo primeiro un telescopio con auga para disminuir a velocidade da luz no interior, logo calculando a inclinación necesaria para facer que a luz das estrelas baixe directamente polo tubo, Airy fallou en probar a teoría heliocéntrica, xa que a luz das estrelas viña no ángulo correcto sen que fora necesario cambio algún, probando así no seu lugar o modelo xeocéntrico.
Os experimentos de Michelson-Morley, Michelson-Gale e Sagnac tamén intentaron medir o cambio na velocidade da luz debido ao suposto movimento da Terra a través do espazo. Pero despois de medir en todas as direccións diferentes posibles en varios lugares, todos fallaron en detectar calquer cambio significativo, demostrando novamente o modelo xeocéntrico inmóvil. Só resta dicir que estes 20 puntos apenas rascan a superficie e que hai moitas máis probas dispoñibles tanto no libro de William Carpenter, 100 probas de que a Terra non é un globo, como no meu propio libro de 200 probas de que a Terra non é un globo xiratorio. 2. Como sabes que a NASA falsificou as alunizaxes? Entre 1969 e 1972, a americana NASA, National Aeronautics and Space Administration, en galego a Administración Nacional Aeronáutica e Espacial, supostamente realizou 6 exitosas misións á Lúa tripuladas, nas que se fixo de todo, desde xogar ao golf, correr a toda velocidade nun vehículo e recibir unha chamada telefónica en vivo do presidente Nixon. En realidade, cando se examina en profundidade con ollo crítico, descóbrese que estes eventos escenificados non son máis que un monumental engano perpetrado contra un público crédulo e nada suspicaz. 1. Para empezar, a Lúa é simplemente unha luminaria, unha luz non física no ceo e non un planetoide esférico de terra firme, tal como sosteñen a NASA e a astronomía moderna. En días despexados pódese ver durante un ciclo crecente ou menguante o ceo azul a través da Lúa. En noites claras, durante un ciclo crecente ou menguante, é posible ver estrelas directamente a través da superficie da Lúa, e durante cada lúa nova, a Lúa desaparece completamente da vista, permanecendo invisible durante ese día ou mes. Incluso os membros do Royal Astronomical Society, a Sociedade Real Astronómica, en múltiples ocasións deixaron gravada a súa confusión ao poder ver estrelas directamente a través da Lúa. Por exemplo, Sir James South do Observatorio Real en Kensington escribiu: Na miña primeira observación no telescopio, unha estrela de case unha séptima magnitude estaba a uns minutos dun grao de distancia da parte escura da Lúa. Vin que o seu ocultamento pola Lúa era inevitable, pero a estrela, en lugar de desaparecer no momento en que o borde da Lúa entrou en contacto con ela, pareceu deslizarse sobre a cara escura da Lúa como se houbera sido vista a través dunha lúa transparente ou como se unha estrela estivera entre a Lúa e eu. Eu vin varias veces unha proxección aparente similar. A causa deste fenómeno é un misterio impenetrable. Unha estrela ocultando unha lúa crecente foi durante moito tempo un símbolo popular do Islam. Foi o símbolo do Imperio Otomano, encóntrase nas bandeiras de Arxelia, Azerbaixán, Libia, Malasia, Mauritania, Paquistán, Singapur, Túnez, Turquía e hoxe en día no código de armas de países como Croacia, Alemania, Irlanda, Polonia, Portugal, Rumania, Suecia, Ucrania e o Reino Unido. Sen embargo, gracias a décadas de propaganda da NASA, a xente hoxe en día cree, en contra da evidencia dos seus propios sentidos, que a Lúa é un planetoide de terra firme sobre o que se pode camiñar. 2. A física máis básica proba que non só o home nunca voou á Lúa, senón que todo o concepto dun vacío espacial é imposible. A NASA e a astronomía moderna afirman que a atmósfera da Terra xira perfectamente xunto coa Terra ata unha altura indeterminada, onde supostamente se encontra co vacío do espacio. Sen embargo, calquera que perforara un bote de aerosol sabe que un sistema de presión positiva xacente a un sistema de presión negativo debe ter unha barreira sólida que o separe
ou do contrario equilibraranse. Ademais, a nivel do chan, esta atmósfera xiratoria supostamente viaxa alrededor de 1000 millas por hora, 1609 km por hora, e aumenta en velocidade coa altitude, de modo que a 250 millas, 402 km por hora de altura, onde afirman que orbita a Estación Espacial Internacional, a atmósfera e todo o que hai nela supostamente viaxan a unhas ridículas 17.500 millas por hora, 28.163 km por hora, a velocidade dunha bala. Isto significa que os astronautas nos seus cohetes estiveron viaxando máis rápido que unha bala cando finalmente saen da órbita xiratoria presurizada da atmósfera terrestre cara a non xiratoria non presurizada non atmósfera do baleiro do espazo. Incluso se de alguna maneira puideran sobrevivir a semellante transición, unha vez no suposto baleiro espacial sería imposible seguir dirixindo a nave porque todos os sistemas de propulsión requiren do aire na atmósfera para poder empuxarse. No vacío non existe tal forza contraria, polo que toda a propulsión, en lugar de enviar o cohete cara adiante, enviaríao xirando salvaxe aleatoriamente fora de control. Nos últimos anos, a NASA intentou controlar os danos con respecto a este tema ao afirmar agora que a Lúa está aínda dentro da atmósfera da Terra, pero isto non cambia o feito de que mantiveron esta afirmación imposible durante décadas. 3. A cantidade de radiación que se afirmaba que existía no espazo, especialmente a través do chamado cinturón de Van Allen, era demasiado forte para os traxes endebles dos astronautas. Comezando a unha altitude de 1000 millas ata aproximadamente 15.000 millas, a NASA afirma que existe unha banda mortal de radiación que mataría ou feriría gravemente en cuestión de minutos a calquera que a atravesara. Un estudio ruso afirmou que a cantidade de radiación presente na Lúa requeriría que os astronautas estiveran vestidos con 1,25 metros de plomo para evitar a morte. John Moulding, un físico da NASA, dixo que necesitarían ao menos 2 metros de espesor protexéndoos ao seu arredor en todo momento. Sen embargo, vémolos na película rebotando pola Lúa nos seus traxes delgados de 2 pulgadas. Incluso o mesmo James Van Allen continuou declarando ata a súa morte en 2006 que non había forma de que os humanos puideran sobrevivir unha viaxe de 90 minutos de ida e 90 minutos de volta a través do cinto de radiación sen estar completamente encerrados nun groso blindaxe de plomo. 4. As temperaturas na Lúa supostamente oscilan entre menos 172,7 graus Celsius durante a noite, o que é moito máis frío que incluso o inverno máis frío da Antártida, e ata 116,6 graus centígrados Celsius no mediodía lunar, o cal é máis quente que a auga fervendo. A NASA afirma que os seus traxes especiais estaban equipados con sistemas de calefacción e refrixeración, pero nada que puidera nin remotamente acercarse a soportar estas supostas incribles temperaturas. Os traxes tamén estaban supostamente presurizados para evitar que o vacío do espazo non presurizado estalara os vasos sanguíneos dos tripulantes, pero claramente teñen dobreces profundas e enrugas por todas partes. Os astronautas en verdadeiros traxes presurizados veríanse como o home Michelin, con aspecto de burbulla e moi inflexible. Tamén é imposible que os carretes fotográficos Kodak das cámaras houberan sobrevivido esas temperaturas extremas sen derreterse nin conxelarse. 5. Nas imaxes do Apolo 11 pódese ver a Buzz Aldrin usando luvas de diferentes cores e botas de diferente largo
en fotos que supostamente foron tomadas con minutos de diferencia. Por exemplo, na foto AS11 40 5873, Aldrin ten postas unhas botas altas e uns guantes gris oscuro, pero só 2 fotos máis tarde, AS11 40 5875, cambiou unas por botas máis curtas e luvas brancas. Se Buzz estaba realmente no vacío do espacio cun traxe espacial presurizado, certamente non habería tido tempo ou razón para despresurizar e represurizar o seu traxe só para facer estes axustes de moda. 6. Ningunha das misións Apolo levou equipos de iluminación adicional no módulo lunar, polo que o Sol debería ser a única fonte de luz na Lúa, e en todas as imaxes tomadas alí. Nese caso, a luz só debería provir dunha única dirección e todas as sombras deberían proxectarse nunha mesma dirección oposta àquela. Sen embargo, en dúcias de fotos oficiais da NASA proxéctanse sombras ata de 3 direccións distintas simultaneamente, a miúdo en ángulos de ata 90 graus, os cales só poden ser o resultado de múltiples fontes de luz non presentes na Lúa. Por exemplo, na foto do Apolo 14 AS14 68 9486, a sombra ao fondo do módulo de alunizaxe proxéctase nun ángulo drásticamente diferente ao das rocas que se ven en primeiro plano. 7. Moitas imaxes que supostamente mostran o Sol visto desde a Lúa son claramente focos de luz de estudio e non a luz do Sol. A foto do Apolo 12 AS12 46 6765, por exemplo, despois das melloras informáticas, revela unha bombilla grande no centro do Sol. Despois de haber sido minuciosamente analizada por moitos investigadores, a NASA eliminou a versión de alta resolución desta imaxe da súa galería do Apolo. A foto do Apolo 11, AS11 40 5935, tamén mostra o efecto dun foco cónico que se extende desde unha luz fora do marco que claramente non é o Sol. 8. Varias imaxes de Apolo mostran unha definida liña de separación onde o chan se encontra co que só pode ser un telón de fondo dun estudio. Se en realidade estiveran filmando na Lúa, o chan atoparíase perfectamente co fondo sen deixar tal liña divisoria. Ademais, cando se analizan de lado a lado, dúcias de imaxes revelan que a NASA reutilizou os mesmos fondos unha e outra vez no que supostamente son áreas da Lúa completamente diferentes. Os contornos dos outeiros, montañas e vales están aliñados perfectamente cando se superpoñen uns sobre outros. Por exemplo, a imaxe do Apolo 15 AS15 82 11057 mostra o módulo de aterrizaxe lunar posto contra un telón de fondo dunha paisaxe montañosa única e distintiva que cando se superpón sobre a imaxe AS15 82 11082 queda exactamente aliñado, pero sen o módulo de aterrizaxe lunar en un diferente primeiro plano. Outro exemplo é a imaxe do Apolo 17 AS17 143 21972, que mostra unha montaña no fondo cun primeiro plano claro, mentres a imaxe AS17 136 20707 mostra exactamente a mesma montaña, pero esta vez con varias rocas e pedras grandes aparecendo en primeiro plano. Hai dúcias de exemplos máis de tales telóns de fondo que se repiten e que se usan no transcurso de varias misións Apolo. 9. Manipulacións informáticas de moitas imaxes da NASA revelan manipulación de fotografías e evidencian trucos de estudio. Por exemplo, mentres o módulo lunar de aterrizaxe Apolo 17 se levanta, a foto AS17 151 23201 mostra claramente unha sombra sendo proxectada no teito do estudio. De maneira similar, cando a imaxe do Apolo 14 AS14 64 9089
Se lle sustrae o amarelo e o azul da escala cromática, mostra o que únicamente pode ser a iluminación do estudio reflexándose nun fondo negro. Outra foto do Apolo 14, a AS-14 669306, mostra as sombras dun ridículo aparello suspendido no aire sobre unha impresión debaixo, o que proba que é unha imaxe manipulada e non unha original. A imaxe do Apolo 12 AS-12 497278 claramente mostra varios destellos de lente de iluminación de estudio causados por múltiples luces superiores e a imaxe do Apolo 12 AS-12 487071 mostra o que parece ser unha luz sobre as cabezas que se reflexa no casco de Alan Bean. 10. As melloras informáticas realizadas en imaxes da Terra tomadas supostamente desde a Lúa revelan caros trucos fotográficos. Eliminando gradualmente os tonos que comprenden o negro do fondo, aparece un rectángulo brillante arredor da Terra, o que demostra que se trata dunha imaxe composta. Por exemplo, a foto do Apolo 11 AS-11 446642, cando se manipula en Photoshop, mostra unha evidente liña de separación onde se ve que a Terra foi agregada á imaxe. Outro exemplo é a imaxe do Apolo 17 AS-17 134-2471, que ao realzarse e editarse mostrou un inconfundible rectángulo arredor da Terra, demostrando ser outra fotografía composta e manipulada. 11. Na foto original do Apolo 16 AS-16 107 17446 hai unha roca cunha letra C debuxada sobre ela, así como outra C debuxada no chan xunto á mesma. Isto é característico das falsas rocas de escenografía configuradas para escenario, onde o deseñador do atrecho demarca as posicións de utilería e, por suposto, non é algo que pode acharse na Lúa. Despois de ser exposto por isto, a NASA modificou as dúas C da súa versión oficial da foto, pero copias da foto original aínda están dispoñibles en internet. 12. En varios fragmentos de vídeos das misións Apolo hai evidencia de que os astronautas usan cables para lograr unha apariencia sen peso. Durante o Apolo 14 hai moitas ocasións nas que a luz se reflexa nos cables conectados ás súas mochilas, facendo que por momentos se volvan visibles. Mentre se plantou a bandeira do Apolo 17, xusto cando os dous astronautas van a darse a man, a luz refléxase nos cables desde a parte superior das dúas mochilas ata o final da parte superior da pantalla. E durante a misión Apolo 16, cando un dos astronautas se cae, rapidamente retrocede dunha maneira tan imposible e antinatural que só podía ser o resultado de ser erguido por cables. 13. Unha das anomalías de vídeo máis obvias é como en varias misións Apolo se mostran bandeiras americanas ondeando no vento espacial inexistente. Supónse que a Lúa non ten atmósfera, polo que as bandeiras deberían haber permanecido perfectamente quietas, pero a miúdo poden verse movéndose bastante bulliciosamente. A NASA afirma que os astronautas que a rozaron poderían haber causado isto, pero claramente non é ese o caso, xa que as bandeiras seguen ondeando durante largos períodos de tempo sen que os astronautas as toquen ou sequera estean cerca delas. 14. Descóbrese outra anomalía de vídeo interesante ao reproducir o vídeo do Apolo na propia NASA a doble velocidade e logo ver os astronautas camiñar, correr, saltar ou pasear no seu pequeno vehículo. Sen o axuste de velocidade, hai unha ilusión de baixa gravidade na que os astronautas parecen flotar á deriva e deslizarse lenta e suavemente, pero unha vez que se ven acelerados a doble velocidade, queda claro que están en gravidade normal
camiñando, correndo, saltando e desprazándose a velocidades normales. A NASA simplemente reduciu a velocidade de reproducción a un 50% en posproducción para lograr o efecto desexado. 15. Outro erro evidente é que ningunha das imaxes ou vídeos da NASA mostran estrelas no fondo como deberían, senón unha completa negrura, probablemente porque os mapas estelares exactos, tal como deberían aparecer desde a Lúa, serían case imposibles de falsificar con precisión. O testimonio de diferentes astronautas en diferentes misións, nas súas autobiografías e entrevistas, só enturbia as augas aínda máis. Algúns deles alardean acerca da asombrosamente brillante luz das estrelas e outros din: non recordo haber visto unha soa estrela mentre estaba na Lúa. Tales testimonios inconsistentes e o feito de que ningunha das imaxes da Lúa da NASA presenten estrelas en ningunha parte nas súas posicións adecuadas é aínda máis forte evidencia de que se trata dunha falsificación mediante un estudio de televisión. 16. Calquera adulto de mente soberana e pensamento crítico que examine honestamente a imaxe da NASA AS-11 40 5922 do módulo lunar de aterrizaxe do Apolo 11, supostamente na Lúa, verá un patético intento de 1969 de crear un equipo de aspecto de alta tecnoloxía que utiliza un endeble papel de construcción, láminas douradas, cinta adhesiva e barras de metal de ducha. A idea de que ese pedazo de chatarra que se mostra nesta fotografía oficial da NASA voara ata a Lúa ida e volta é tan ridícula que dá risa. A maioría dos espectadores imparciales asumirían que en calquera clase de arte promedio de calquera escola secundaria se podería construir ese armatoste sen demasiado esforzo. Pero o portavoz oficial da NASA e astronauta Don Petit asegúranos que en realidade esa tecnoloxía de 1969 é tan avanzada que incluso co seu actual presuposto anual de miles de millóns de dólares non poden recrealo agora. Volvería á Lúa nun nanosegundo, infórmanos Don, pero a NASA destruíu esa tecnoloxía e volver a construílo é moi costoso. Harold Loden, controlador da misión Apolo 11, foi citado dicindo que a cobertura da cabina da tripulación era moi delgada e iso foi feito para aforrar peso. Se co teu dedo o empuxas con forza, poderías atravesar a pele exterior da nave espacial. Tiña aproximadamente o grosor de 2 capas de papel de aluminio. O manager do proxecto, Thomas Kelly, estivo de acordo e sinalou que a aleación de aluminio da pel do compartimento da tripulación tiña aproximadamente 12 milésimas de pulgada de espesor, equivalente a unhas 3 capas do papel de aluminio que se usa na cociña para envolver alimentos. O astronauta do Apolo, Jim Lovell, dixo: cada vez que vía un modelo do módulo lunar tiña estes lados ríxidos e realmente parecía forte. Resulta que as partes externas do módulo lunar en realidade están feitas de milar, lámina de poliéster metalizada e celofán, e está armado con cinta adhesiva e grapas. Tivemos que poñer almohadillas no piso porque se lle caía un destornillador atravesábao. 17. A imaxe do Apolo 11 AS-11 40 5926 mostra un primeiro plano das almohadillas das patas do módulo de aterrizaxe lunar sen unha mota de pó e sen unha pegada de queimadura ou cráter baixo os seus propulsores de 10.000 libras, 4.536 kilogramos. Como se o LEM, módulo de excursión lunar, fora colocado suavemente no lugar por unha ponte grúa. Os científicos da NASA, nos seus propios documentos, estaban preocupados de que o lander caera no seu propio raio de lume masivo, pero aí está, sen marcas de queimaduras e coas súas patas limpas.
Incluso as pegadas das botas dos astronautas deixaron marcas profundas no chan, pero de alguna maneira a aterrizaxe do lander de 2500 newtons non deixou rastro algún, nin sequera o burato de explosión, e nada de pó nas patas. 18. Durante a misión Apolo 11, Richard Nixon tivo unha histórica chamada telefónica desde Washington D.C. con Neil Armstrong na Lúa, mostrando a ambos homes en vivo nun televisor de pantalla dividida. Nos arquivos AT&T afírmase que a chamada foi desde a oficina oval en Washington D.C. a Houston, onde foi enrutado ao espazo vía control de misión a través do comunicador da cápsula. Incluso coa moi superior tecnoloxía en telecomunicacións actual e a distancias moitísimo máis curtas, hai un retraso necesario de ao menos 1 segundo en ambas direccións, aínda que cando Nixon e Armstrong falaron non houbo retraso perceptible algún. 19. Outra proba sólida das mentiras da NASA veu co exame das moitas supostas rocas lunares donadas a museos de todo o mundo por Neil Armstrong e Buzz Aldrin. Pouco despois do Apolo 11, o investigador privado Paul Jacobs informou de haber preguntado ao xefe do Departamento de Xeoloxía de Estados Unidos se examinou as rocas lunares e se podía verificar a súa autenticidade, o que o xeólogo simplemente se riu e insinuou que persoas de alto nivel no goberno de Estados Unidos sabían todo sobre o encubrimento. Máis recentemente, en 2009, comisarios do Museo Rijks en Ámsterdam investigaron a roca lunar, que lles foi entregada persoalmente por Armstrong e Aldrin en 1969, só para descubrir que en realidade era só unha peza terrestre de madeira petrificada e sen valor algún. 20. Non só todo o rexistrado en vídeo está plagado de fraudes, senón que despois de anos de ignorar as solicitudes de acción de liberdade de información, Freedom of Information Act, a NASA finalmente afirmou oficialmente en 2001 que todos os vídeos orixinais do Apolo 11 desapareceran convenientemente dos seus rexistros polo que ninguén podería analizalos. Quérennos facer crer que gastaron máis de 30.000 millóns de dólares, unha década de incesantes preparativos para ter éxito no logro máis histórico da humanidade, pero que accidentalmente perderon as evidencias en vídeo. Esas imaxes borrosas e fantasmales en branco e negro que se mostran na televisión eran deliberadamente pésimas porque a NASA insistiu, no seu momento, en que todas as cadeas de televisión debían transmitir directamente desde unha pantalla grande na súa sala de operacións, un mandato que aceptaron todas as principales cadeas, e por iso o que o público viu era só un vídeo dun vídeo mal magnificado, e agora é imposible ver ou examinar o orixinal. Non só temos que os vídeos do Apolo 11 desapareceron, senón que a NASA afirma haber perdido todas as cintas de audio orixinais das misións Apolo e que os seus contratistas perderon todas as impresións e planos do vehículo lunar, do módulo de aterrizaxe LEM e dos motores da nave Apolo. Isto non é moi diferente a un neno en idade escolar poñendo excusas dicindo que o can lle comeu os deberes cando se lle pide que ensine probas. A preponderancia da evidencia é tan alta en contra da NASA que calquera que honesta e imparcialmente investigue os chamados alunizaxes chega á mesma inevitable conclusión. Todas as misións Apolo foron falsificadas na Terra usando unha variedade de trucos de Hollywood. 3. Por que mentirían sobre a Terra plana? Cando se enfrentan as flagrantes mentiras da NASA e as obvias inconsistencias da Terra globo, a pregunta número 1 máis frecuente é, indudablemente, pero por que alguén mentiría sobre a forma da Terra?
Con que propósito habería unha conspiración mundial multixeneracional para encubrir a verdade do noso hábitat? Por que a NASA gastaría miles de millóns de dólares construindo cohetes só para enganar a poboación sobre o espazo exterior? Cal sería o obxectivo de ocultar a Terra plana? Para empezar, case ninguén a quen se lle pregunta esta cuestión está directamente involucrado en crear ou manter a mentira, polo que insistir nunha resposta definitiva acerca dos motivos alleos é completamente imposible. Quenes din unha mentira, os seus motivos para facelo e a súa verdadeira razón interna só son sabidos por eles. A xente a quen se lle minte pode intentar deducir e adiviñar as razóns das accións dun mentiroso, pero en última instancia esa información só pode ser revelada polos propios mentirosos. Nós, os terraplanistas, non somos os malfeitores desta situación, así que simplemente non podemos responder adecuadamente a tal pregunta sen estar dentro da mente dos culpables. Debería ser obvio que preguntar ás partes non involucradas acerca dos motivos internos de outras persoas é un intento infructuoso e un esforzo imposible. Así que, por que é esta pregunta sempre a número 1 e a máis común que se formula cando alguén identifica a un terraplanista? A cuestión case sempre vai acompañada dun sorriso, un xesto de desprezo, ollos en blanco ou unha risotada. Todo o cal delata a intención subxacente á pregunta. A maioría das persoas que fan esta pregunta, en realidade, non fixeron ningunha investigación sobre o tema e saben moi ben que as partes non involucradas non poden proporcionar o motivo do outro. Polo tanto, esa instintiva frase «pero por que mentirían?», tan comúnmente repetida, é moito máis un sarcástico mecanismo de defensa que unha xenuína pregunta. Preguntar sen cesar por que o mundo e os gobernos mentirían, sen primeiro facer unha debida dilixencia na investigación das probas e dos interminables experimentos que demostran que certamente están mintindo, é como que alguén se encontrara unha estea do crime dun sanguento homicidio e cerrara os ollos negándose a crer que iso sucedeu porque non pode comprender o motivo do perpetrador. E só cando alguén lle ofreza unha razón adecuada ás súas subxectivas sensibilidades, só entón podería abrir os ollos e investigar o obvio asesinato. Os terraplanistas somos como detectives veteranos na dita escea do crimen, recolectando evidencia, tomando fotografías e catalogando probas, mentres que os ignorantes defensores do globo actúan cal engreídos novatos que chegan tarde e afirman que estamos buscando no lugar equivocado. Por isto non se pode esperar que os terraplanistas demos respostas definitivas e concluíntes a esta pregunta inapropiadamente dirixida, pero podemos intentar deducir e adiviñar cal pode ser a razón ou as razóns. En canto á pregunta específica de por que a NASA e outras axencias espaciais gubernamentais gastarían miles de millóns de dólares neste engano, deberíase advertir que estas organizacións se financian con diñeiro extraído dos bolsillos dos contribuíntes nos seus respectivos países. Noutras palabras, estas axencias espaciais gubernamentais están anualmente recibindo gratis miles de millóns de dólares que as súas poboacións están forzadas a pagarlles. Só a NASA recibiu 24.000 millóns de dólares do diñeiro dos contribuíntes estadounidenses en 2022, o cal ascende a máis de 65 millóns de dólares por día. Isto pon a NASA e as demais axencias espaciais gubernamentais entre os máis grandes buratos negros presupostarios que existiron, absorbendo trillóns de dólares durante décadas só para darnos uns cantos cohetes lanzados ao océano e debuxos animados CGI na televisión. Manter a ilusión é comparativamente barato, polo cal, en lugar de ser unha nada realista, costosa empresa, é de feito unha estafa increíblemente lucrativa e un rentable fraude. Mais alá de ser un moi productivo xerador de diñeiro,
Todo o concepto do espazo exterior, xunto co globo terrestre e o chamado Big Bang, creou e promoveu unha nihilista cosmovisión materialista onde calquera idea de Deus ou deseño intelixente é eliminada e sustituída por unha coincidencia fortuita e aleatoria. En lugar de que os humanos sexan creados por un creador cun propósito, en lugar de que a Terra sexa deseñada intelixentemente por un diseñador intelixente, dísenos que a vida, a natureza e todo o demais foi todo traído á existencia para nada e por accidente. Dísenos que antes do tempo, do espazo, da materia, da consciencia, da intelixencia e da vida non había absolutamente nada. Entón, nun instante e sen motivo algún, estoupou a nada e en lugar de destruir cousas como calquera outra explosión, esta explosión creou cousas, creouno todo. A explosión da nada, de algunha maneira, creou o espazo, o tempo e toda a materia no universo ao exacular esta primordial sopa explosiva creacionista e que os escombros disparados contra o exterior a 670 millóns de millas por hora durante máis de 14.000 millóns de anos finalmente culminaron na nosa creación. Primeiro, algo da nada máis gaseosa xuntouse formando soles e estrelas. Logo, pedazos sólidos desa nada xuntáronse formando planetas e lúas. Logo, a nada convertiuse en hidróxeno e en oxíxeno e xuntos formaron auga no planeta Terra vido da nada. A partir do cal, os organismos vivos unicelulares apareceron máxicamente, puxéronse a traballar, dividíndose e multiplicándose en organismos conscientes multicelulares que se multiplicaron e dividiron, mutaron e se transformaron en varias formas de vida mariña que se adaptaron, evolucionaron e se arrastraron á Terra cambiando branquias por pulmóns. Perderon as colas, desenvolveron pulgares opostos e comenzaron a agarrarse a esa ridícula noción nihilista da evolución Big Bang. Esta teoría materialista da evolución antideus e antiespiritual ensínase cal evanxelio da verdade nas escolas de todo o mundo e foi firmemente protexida pola suposta infalibilidade da ciencia durante máis de 150 anos, pero na realidade dos feitos, así como a ciencia non puido atopar unha soa proba verdadeira e válida de que a Terra sexa unha bola que xira arredor do Sol, os científicos fallaron en descubrir unha soa proba de que o mundo material é verdadeiramente un produto do cego azar da evolución. Sen embargo, aos nenos aínda se lles ensina que vimos da nada, sen ningunha razón, e que un día no futuro o sol queimarános matándonos a todos e destruindo todo o que construímos. Esta fatalista, nihilista e materialista historia da creación e destrucción fabricou unha verdadeira relixión atea disfrazada de verdade científica. Ao quitar a Terra do centro estacionario do universo, movéronnos física e metafísicamente dun lugar de suprema importancia cara a un de completa indiferencia. Se a Terra é o centro de toda a creación, iso denota un significado especial para o noso fogar e para nós, o máis intelixente dos deseños do deseñador intelixente. Pero se a Terra é só un dos miles de millóns de planetas que xiran arredor de miles de millóns de estrelas en miles de millóns de galaxias, entón as ideas de Deus, da creación e dun propósito específico para a existencia humana vólvense altamente incribles. Este paradigma ateísta, nihilista e materialista aplasta espiritualmente a quen o cree, mentre simultaneamente fortalece e envalentona o seu ego, pois ao non ter un propósito máis alto, todo o mundo é só un accidente e todo terminará cando o sol finalmente nos queime. O único que realmente importa na vida é eu, eu e eu. A través do adoutrinamento desta relixión antiespiritual, os crentes perden a fe en calquera cousa máis alá do mundo material e volvense nenos e nenas materialistas, maleables, consumidores, egoístas e hedonistas. Isto entón conviértese en terreo fértil para máis enganos, xa que a xente desarraigada dos seus verdadeiros comenzos, ao recibir falsos soportes, pode ser conducida a calquera parte.
Os lugares aos que claramente non estamos sendo levados por este engano global son a Antártida e o Polo Norte. Estes dous lugares teñen un significado inherente no modelo do cosmos da Terra plana, porque a Antártida é o borde exterior elevado que abarca e se extende alrededor de todos os demais continentes, mentres que o Polo Norte é o centro do mundo, a onde todas as brúxulas apuntan e que está directamente baixo Polaris, a única estrela estática no ceo. Pero ao convertilo noso plano da Terra nun planeta inclinado sobre o seu eixe, anulouse efectivamente calquera significado especial inherente á Antártida ou ao Polo Norte. Nun globo todas as ubicacións teñen a mesma importancia, polo que o Polo Norte non é central e a Antártida é só un pequeno continente de xeo na parte inferior da bola. Curiosamente, os mapas do mundo antigo anteriores ao engano do globo presentaban terras adicionais en ambas áreas. O Polo Norte albergaba unha montaña de imán magnético rodeada dun remuíño circundante, con 4 continentes insulares distintos e separados por 4 ríos. Incluso se dicía que estas terras estaban habitadas por xigantes e pigmeos de acordo ás notas do mapa do propio Gerardus Mercator. Así como nos testimonios de moitos exploradores antigos, cartógrafos e historiadores, incluindo Piteas, Estrabón, Plinio o Vello, San Brandán, Adam de Bremen, Pablo o Diácono, Gerald de Gales, Nicolas de Lin, Jacobus Knoyen, Anthony Jenkinson, Johannes Ruisch e Olaus Magnus, só por nombrar algúns. Desde que se estableceu o engano do globo, sen embargo, estas ubicacións desapareceron por completo de todos os mapas modernos. Do mesmo modo, nos mapas antigos mostrábase que a Antártida tiña moita máis masa terrestre que agora, e moitos mapas incluso presentaban continentes adicionais máis alá da Antártida. O almirante Byrd afirmou na televisión en vivo que había vastos recursos en terras vírxenes máis alá da Antártida que nunca foran exploradas, e libros como Mundos máis alá dos polos ou A República de Ferro falan de civilizacións existentes ao sur do Polo Sur. Ao convertir a Terra nunha bola, as potenciais terras adicionais, recursos e ditas civilizacións borráronse conceptualmente das mentes das masas o non quedar ningún lugar para que existan. O efecto é similar cando o profesor lle di ao intrépido xoven Truman na película O show de Truman que xa é demasiado tarde, que xa exploraron en todas partes. Nun instante, con esa información falsa, o seu espírito aventureiro é aplastado, quedando convencido de que non hai ningún lugar novo por descubrir. En resumo, esta mentira do globo é esencialmente o engano máis grande e fundamental imaginable que desarraiga a xente da estable e nivelada terra baixo os seus pés, dándolle forma de bola e lanzando arredor do sol. A humanidade queda pois xirando fora de control nun vasto, cego e mudo universo que foi creado sen ningún motivo, por accidente, e eventualmente será voado polo impacto dun meteorito ou unha supernova. Toda a creación se explica por procesos materiais e o que sexa remotamente espiritual é só unha reliquia pintoresca dunha era precientífica. Todo o recuncho da Terra foi xa explorado e a nosa única esperanza é verter máis miles de millóns de dólares por ano na NASA e noutras axencias espaciais para levarnos aos seus outros planetas esféricos por CGI, como Marte e demais. Esencialmente, crearon unha nova relixión mundial de cientifismo, completado cunha historia da creación e destrucción, con profetas e profecías, e eliminaron calquer propósito de poder superior, substituindo cunha explosión aleatoria sen sentido. Os chamados científicos convertíronse nos novos sacerdotes da nova relixión mundial, e as agora maleables masas camiñan en unísono para calquer futuro que eles desexen manufacturar para nós. 4. Por que non hai entón informantes da Terra plana? Cando se enfrentan con probas obxectivas, demostrables e empíricas que demostran que a Terra non é unha fantasiosa bola espacial xiratoria inclinada e que se balancea dun lado ao outro,
Un punto que os defensores do globo terrestre se aferran e repiten é: se a evidencia que os terraplanistas están presentando é certa, entón por que non houbo un só denunciante que se presentara e expuxera a suposta mai de todas as conspiracións? Como é posible que ningunha das centenas de miles de persoas que a NASA empregou durante décadas se presentara e admitira o engano? Que pasa cos rusos, os chinos, os xaponeses e todas as demais axencias espaciais gubernamentais xunto con SpaceX, Virgin Galactic, Blue Origin e outras corporacións empresariais espaciais? Se a Terra non é un globo e nunca fomos á Lúa, por que estes gobernos ou corporacións non se pasaron o chisme uns a outros e non expuxeron esta enorme mentira ás masas? O primeiro que deben saber as persoas que fan esta pregunta é que todos os gobernos e corporacións están organizados en estructuras compartimentadas, xerárquicas e piramidais, onde a gran maioría dos empregados se manteñen en base á necesidade de saber o básico e de ter traballos específicos que lles son delegados polos seus superiores. Só os presidentes, directores, altos executivos e outras élites poderosas na cúspide da pirámide teñen pleno coñecemento e control do que realmente sucede dentro da organización. Matemáticos analizando números, enxeñeiros que construen satélites, contratistas que fabrican equipos, ata todo o equipo de controladores da misión cos seus grandes momentos mediáticos chocando os 5, despois de cada lanzamento e aterrizaxe exitoso. Todas estas persoas están compartimentadas en traballos altamente especializados e non teñen idea de que sucede a portas cerradas ou sobre o verdadeiro funcionamento interno destas compañías. A gran maioría das persoas que traballan no campo do espazo exterior nunca despegaron nun cohete e non teñen ningún coñecemento especial otorgado polo seu emprego que pudera expoñer ou facer soar as alarmas. Noutras palabras, estes empregados simplemente son enganados como o resto do público crédulo e creen a narrativa que se lles presenta. A segunda cousa da que xeralmente non se dá conta a xente que fai esta pregunta é a prevalencia e o poder das sociedades secretas do mundo, o enorme control que exercen, os graos de segredo baixo xuramento e cantas outras chamadas teorías da conspiración son, de feito, lexítimas realidades de conspiración. Calquera que lera os meus libros anteriores, A conspiración Atlante, A conspiración da Terra plana ou Flatlantis, estará familiarizado coa investigación e a abundante evidencia existente que proba estas alternativas conspiratorias a moitas ficcións convencionais, ademais de como certas sociedades secretas como os francmasóns e os xesuítas crean e controlan tales estrataxemas. A maioría da xente descoñece, por exemplo, que existe a francmasonería, a sociedade secreta máis grande e antiga do mundo, en case todos os países, con máis de 5 millóns de membros en todo o mundo, todos obrigados por pactos de sangue e por xuramentos de segredo de acordo a cada grado que ascenden. Sé que certos masóns como John Robinson e o Capitán Morgan fixeron soar as alarmas ou publicar os seus libros divulgando os segredos da masonería, pagando o prezo coa súa vida. Por exemplo, que todos os astronautas que a NASA afirma haber enviado ao espazo son francmasóns confirmados. John Glenn, 2 veces senador estadounidense, é un dos primeiros astronautas da NASA e un confeso masón. Buzz Aldrin Jr., segundo home que mentiu sobre haber camiñado na Lúa, é un admitido portador de anel e signo manual que indica grao masónico grado 33 na loxa Montclair, número 144 en Nova Jersey. Edgar Mitchell, outro suposto camiñante lunar a bordo do Apolo 14, é masón da Orde de Molay na loxa Artesta, número 29 en Novo México. James Irwin, do Apolo 15, o último home que mentiu sobre haber camiñado na Lúa, foi membro da loxa Tejón número 104 en Colorado Springs. Don Eisel, do Apolo 7, foi membro da loxa masónica Luther B. Turner número 732 en Ohio. Gordon Cooper,
a bordo do Mercury 9 e o Gemini 5, foi un mestre masón na loxa Carbondale, número 82, en Colorado. Virgil Grissom en Apollo 1, Mercury 5 e Gemini 3 foi un mestre masón da loxa de Mitchell, número 228, en Indiana. Walter Schirra Jr. en Apollo 7, Sigma 7, Gemini 6 e Mercury 8 foi un masón grado 33 da loxa Canaveral, número 339, en Florida. Apollo 10 e 18, Gemini 7 e 9 e masón na loxa Western Star, número 138, en Oklahoma. Paul Weitz en Skiab 2 e Challenger e da loxa Lawrence, número 708, en Pensilvania. Os astronautas da NASA Neil Armstrong, Alan Shepard, William Pogue, Vance Brand e Anthony England todos tiñan pais francmasóns e Fred Kleinknecht, xefe da NASA durante o programa Apollo, pouco despois sería nomeado soberano gran comandante do grado 33 do rito escocés da francmasonería. A cantidade de astronautas que se sabe que son francmasóns ou de familias francmasónicas está moi lonxe de ser mera coincidencia e debería despertar serias sospeitas en calquer escéptico con soberanía mental. O punto final que a xente que fai esta pregunta debe considerar e investigar é o feito de que, en efecto, xa houbo varias filtracións e varios denunciantes. A maioría dos defensores do globo simplemente non fixeron a súa debida dilixencia na investigación do tema e asumen que se algo non foi amplamente informado polos principais medios de comunicación, simplemente non sucedeu. Robert Simon, el líder de visualización de datos, tamén coñecido como Mr. Blue Marble, creador das populares imaxes NASA Blue Marble, canica azul da Terra, expuxo nunha entrevista como as imaxes da Terra ofrecidas pola NASA non son fotografías, senón imaxes retocadas con Photoshop e creadas completamente a través do arte CGI. O meu traballo consiste principalmente en tomar conxuntos de datos e crear imaxes a partir deles, dixo na entrevista. A Terra está photoshopeada, pero ten que ser así. Hiperrealista e expreso terraplanista, que asegura ser un exxerente de gráficos operativos da NASA, tamén fixo soar as alarmas dicindo que a única razón de existir da NASA é facer propaganda ao público e promover o falso modelo heliocéntrico do cosmos. Afirma haber realizado varios proxectos photoshopeando imaxes da Terra, as estrelas e planetas, e contou anécdotas sobre reunións con funcionarios da NASA onde admitiron abertamente todo o engano mentre se rían a gargalladas dos zombis co cerebro lavado que creen nos seus televisores sen dubidar de nada. Nunha entrevista televisiva en vivo de 2014, co noticiero búlgaro News 7, o cosmonauta soviético Igor Petrovich Volk, galardonado coa medalla de héroe da Unión Soviética, dixo rotundamente: "Nunca estivemos no espazo e se alguén di o contrario, simplemente non é certo." A Buzz Aldrin, visiblemente ebrio, nunha entrevista de 2015, cunha nena de 8 anos chamada Zoe, no Festival Nacional do Libro en Washington, D.C., preguntóuselle: "Por que ninguén estivo na Lúa durante tanto tempo?" Despois dunha pausa respondeu: "Esa non é unha pregunta dunha nena de 8 anos, esa é a miña pregunta. Quixera sabelo, pero creo que xa o sei. É porque non fomos alí, e así é como sucedeu. E se non sucedeu, é bo saber por que non sucedeu. Así que no futuro, se queremos seguir facendo algo, debemos saber por que se detivo no pasado algo que queríamos que seguira funcionando." Aínda máis recentemente, en 2019, nunha entrevista televisiva en vivo ao primeiro e último astronauta polaco e héroe nacional Mirosław Hermaszewski, 40 anos despois do seu voo ao espazo, cando se lle preguntou se estivo ali e se de verdade a Terra é unha esfera colgando no espazo exterior, ele sorprendentemente respondeu: "A Terra é plana, tal e como xa moitos sospeitan." Non esperaba esta pregunta, pero asegúrolles que a Terra é plana. 5. Por que non hai fotografías da Terra plana? Unha das máis extrañas e confusas cuestións que frecuentemente preguntan os crentes do globo é:
Por que non hai fotografías que mostren unha terra plana? O que queren dicir con isto é por que non hai ningunha fotografía tomada desde o espazo exterior que amose a totalidade da terra plana nun gráfico similar ás imaxes da NASA que mostran o globo terráqueo inteiro. Para comenzar, non pretendemos saber ata onde se extende o noso plano terrestre cara ao exterior, se termina nun borde, nalgún tipo de barreira ou se extende cara ao infinito. Así que, cando os crentes do globo fan esta pregunta, están asumindo que a Terra plana é un obxecto flotando no espazo similar a como a NASA presenta o globo. Hai moitas representacións en debuxos animados dunha ridícula terra plana flotando no espazo, publicadas por farsantes, gardas do status quo na Sociedade da Terra Plana e outros. Pero estas imaxes non representan as afirmacións dos escépticos do globo xenuínos. Simplemente postulamos que a través de medios obxectivos e empíricos se demostra que a Terra é un nivel plano estacionario desprovisto de calquer curvatura, ou que proba que a teoría prevalecente do globo terráqueo é científicamente imposible. A cuestión de por que non hai fotografías da Terra plana é verdadeiramente extraña e confusa, xa que literalmente toda a fotografía que se tomou da Terra mostra un horizonte perfectamente plano que se extende en todas as direccións sen a menor curvatura ou globularidade. As únicas excepcións a isto son os trucos fotográficos mediante lentes ollo de pez, como os usados nas GoPro, ou as composicións CGI creadas pola NASA. Todas as fotografías reais tomadas en lentes ollo de pez mostran que a Terra é un plano nivelado. Incluso nas altitudes máis altas alcanzadas por cohetes de aficionados e globos aerostáticos, onde se poden ver centos de millas en todas as direccións, o horizonte permanece plano e elévase ao ollo do observador. Unha imposibilidade física nun globo de tales proporcións que require unha aparente e facilmente visible caída de curvatura, incluso a nivel do chan. Unha cuestión moito mellor e máis pertinente que os crentes de terra bola deberían formularse é por que non hai fotografías do globo? A NASA admite no seu propio sitio web que as súas imaxes da Terra desde o espazo son imaxes compostas e non fotografías. O artista da NASA e deseñador líder do Blue Marble, Robert Simmons, describiu nunha radio en vivo o proceso mediante o que a NASA falsifica estas imaxes CGI, chegando ao extremo de dicir que están modificadas con Photoshop porque así ten que ser. Incluso unha mirada superficial a estas imaxes obviamente manipuladas debería levantar sospeitas. Comparadas unhas con outras, todas se ven completamente diferentes, con diferentes formas e tamaños das masas continentais, terras e augas coloreadas ao azar e a miúdo usando os mesmos conxuntos de nubes copiadas e pegadas. As manipulacións por computadora realizadas sobre as imaxes do globo tomadas durante as falsas alunizaxes revelan artefactos rectangulares arredor da Terra, o cal proba que son composicións. Así que para todos os fanáticos do mundo que andan preguntándose por que non hai fotografías da Terra plana, recomendo reflexionar sobre o feito de que, en realidade, todas e cada unha das fotografías que se tomaron mostran unha Terra perfectamente plana e que, polo tanto, dirixan ese mesmo escepticismo e curiosidade cara a descubrir por que en realidade non hai fotos xenuínas da Terra globo. 6. Por que a Terra é o único planeta plano? Outra cuestión comúnmente planteada polos terraglobistas é se a Terra é plana, por que entón todos os demais planetas son redondos? Para empezar, a Terra é un plano, non un planeta. Engadindo un T ao final da palabra, os astrónomos modernos transformaron lingüísticamente o noso plano terrestre nun planeta globo que xira arredor do Sol. A palabra redondo tamén é enganosa porque a maioría dos terraplanistas estarían de acordo
en que a Terra é redonda como unha moeda, pero non redonda como unha pelota. Ao dar este argumento en internet, os terraglobistas a miúdo presentan unha imaxe do modelo heliocéntrico tradicional con 8 planetas esféricos e unha terra plana entre eles, flotando no espazo. Todo este concepto é unha falacia, xa que os terraplanistas non creen nun planeta plano flotando no espazo en terceira posición, contando desde o Sol no sistema solar heliocéntrico. Nas moitas representacións CGI da NASA, os planetas sí que parecen ser esféricos, pero se un mesmo os mira a través dun telescopio ou unha cámara con superzoom, certamente é discutible se os planetas son esféricos ou non o son. Cada vez que eu, persoalmente, observei os planetas, vense como pequenas luces redondas, relativamente planas e para nada como enormes mundos esféricos de terra firme. Só en imaxes da NASA e noutras axencias espaciais oficiais, os planetas aparecen como mundos globulares tridimensionales. En todas as imaxes de aficionados se parecen máis a luces bidimensionales similares a todas as outras estrelas. De feito, antes de que foran chamados planetas, os antigos referíanse a eles como estrelas errantes, porque só se diferenciaban das outras estrelas fixas nos seus movementos relativos. Cada un ten a súa apariencia única, pero ningún deles se parece a un mundo esférico, nin sequera Saturno, que se parece máis a unha luminaria circular cun halo de luz ao seu arredor. Pero en última instancia, é completamente irrelevante a forma dos outros planetas cando se busca probar a forma da Terra. Os astrónomos modernos repiten constantemente esta cortina de fume que denomino como falacia de apelación ao ceo. Imagine invitar a un contratista á súa casa para medir as dimensións do seu piso e, en lugar delo, inmediatamente saca a súa cinta métrica e comeza a medir todas as luces do teito. Isto é exactamente o que están facendo os terraglobistas ao afirmar que brindan información científica da forma da Terra baixo os nosos pés, mirando as luces do ceo sobre a nosa cabeza. Como magos que te distraen cunha man mentres te enganan coa outra, os defensores do globo, cando se lles piden probas empíricas e medibles da forma da Terra baixo os seus pés, invariable e inevitablemente levantan as súas narices cara ao ceo e comezan a falar sobre a forma das cousas alá arriba. Pero incluso se todos os demais planetas foran realmente esferas, que ten iso que ver coa forma da Terra? 7. Por que non todos poden ver o Everest nunha terra plana? Os terraglobistas a miúdo preguntan: se a Terra é plana, por que entón a xente non pode facer zoom cun telescopio e ver o Monte Everest desde calquer lugar no mundo? Para comezar, esta pregunta presupón a suposición errada de que podemos ver indefinidamente lonxe co uso dun telescopio. Esta idea foi introducida á xente debido a que os astrónomos modernos afirman que as estrelas e os planetas mostrados polos seus telescopios están a millóns e millóns de millas de distancia, o que fai que moitas persoas asuman que un telescopio apuntado horizontalmente tamén debería poder ver á mesma distancia ou menos tan lonxe como o Monte Everest. En realidade, como pode probar vostede mesmo usando un telescopio ou unha cámara con só 100-200 veces de aumento na capacidade de zoom, as estrelas e os planetas non están tan alonxados e pódense apreciar con incrible detalle, máis alá do que sería posible en algo tan absurdamente lonxano. Por que Polaris non é visible desde Australia? Estas ensínaselles que a razón pola cal a estrela do Polo Norte non se pode ver desde lugares ubicados ao sur, como Australia ou Nova Zelanda, é porque está oculta detrás da suposta curvatura da súa terra globo. Ensina sobre os barcos que desaparecen máis alá do horizonte, afírmase que estes barcos e a estrela polar desaparecen detrás da curvatura física dun globo e insisten en que se a Terra fora realmente un plano estacionario, os australianos non deberían ter problemas para ver Polaris.
O feito real é que todas as estrelas posicionadas ao norte de calquera que viaxa ao sur declinan gradualmente por riba do observador canto máis ao sur se viaxa, ao igual que todas as estrelas posicionadas ao sur dun viaxeiro en dirección norte declinarán gradualmente por riba do observador canto máis ao norte se viaxe. Da mesma maneira, todas as estrelas ubicadas ao norte dun viaxeiro en dirección norte elévanse gradualmente cara arriba canto máis viaxe o observador cara ao norte, mentras que todas as estrelas ubicadas ao sur de quen viaxa en dirección ao sur elevaránse gradualmente por encima da cabeza canto máis ao sur viaxe o observador. Este fenómeno non ten absolutamente nada que ver coa suposta curvatura dun globo terráqueo e todo que ver coa lei de perspectiva, que dicta que o ángulo e a altura na que un obxecto é visto disminúe canto máis se alonxa un do obxecto, ata que en certo punto a liña de visión e a superficie aparentemente ascendente da Terra converxen nun punto de fuga. Neste caso, a liña do horizonte, máis alá do cal o obxecto vólvese invisible. Thomas Winship escribiu: "Se seleccionamos unha rúa plana dunha milla de largo, 1,61 kilómetros, que conteña unha fila de farolas, notarase que desde onde estamos as lámparas disminúen en altura gradualmente, estando a última aparentemente case no chan. A rúa camiñe 100 yardas, 91,44 metros, desde ela volva a mirar e parecerá estar incluso máis cerca do chan que estando antes máis cerca. Siga alonxándose de dita farola e parecerá declinar gradualmente ata que, por último, verase sobre o chan para logo desaparecer. Agora ben, según os astrónomos, toda a milla estaba deprimida unhas 8 pulgadas, 20,32 centímetros, dun extremo ao outro, polo que estas 8 pulgadas non poderían explicar a enorme depresión da luz a medida que nos alonxamos dela. Isto proba que a depresión da estrela polar pode e ten lugar en relación a unha superficie plana simplemente porque aumentamos a nosa distancia dela, o mesmo que desde a farola. Noutras palabras, canto máis nos alonxemos de calquera obxecto sobre nós, como por exemplo unha estrela, máis se deprimirá. E se nos alonxamos o suficiente, fundirase, ou parecerá fundirse, no horizonte e logo desaparecerá. Thomas Winship, Synthetic Cosmogony, 34. Lobistas sempre mencionan problemas de visibilidade especificamente con Polaris, porque só pode ser vista por observadores ao norte do Ecuador, o que supostamente encaixa na súa narrativa de desaparición da mesma debido á curvatura. Moitas outras estrelas e constelacións, sen embargo, son visibles para un espectro de observadores moito máis amplo, máis do que sería posible nun globo. Por exemplo, a Osa Maior, moi cerca de Polaris, pode verse desde os 90 graus de latitude norte, o polo norte, baixando ata os 30 graus de latitude sur. Pode verse a constelación Vulpecula desde os 90 graus de latitude norte ata os 55 graus de latitude sur. Tauro, Piscis e Leo pódense ver desde os 90 graus norte ata os 65 graus sur. Acuario e Libra pódense ver desde os 65 graus norte aos 90 graus sur. A constelación de Virgo é visible desde os 80 graus norte ata os 80 graus sur, e a constelación de Orión pode verse desde os 85 graus norte ata os 75 graus de latitude sur. Observadores nunha terra bola, independentemente de calquera suposta inclinación, lóxicamente non deberían poder ver tan lonxe, e unha vez máis todo isto nos dá, en lugar da declinación da estrela polar que probaría o globo, a proba de que a Terra é un plano estacionario. 9. Por que a Lúa aparece cara abaixo no hemisferio sur? Os defensores do globo a miúdo afirman que dado que a Lúa aparece cara arriba cando se ve desde o hemisferio norte e cara abaixo cando se ve desde o hemisferio sur, isto é unha proba positiva dunha Terra esférica.
creen que os observadores situados no hemisferio sur da súa bola xiratoria están literalmente cabeza abaixo en relación cos observadores no norte, e que esa é a única razón posible de que a Lúa apareza invertida cando se ve desde hemisferios opostos. Calquera pode desacreditar por sí mesmo esta endeble afirmación simplemente pegando unha imaxe da Lúa no teito da súa habitación e véndoa desde ambos lados opostos da habitación. A Lúa aparecerá cara arriba cando se vexa desde un extremo da habitación e cara abaixo cando se vexa desde o outro. Non é necesario que toda a habitación sexa esférica nin que os observadores estean físicamente cabeza abaixo en relación co outro para explicar este simple fenómeno. No modelo da Terra plana, a Lúa e o Sol sempre están ubicados nalgún lugar entre os trópicos e pasan a maior parte do seu tempo sobre ou cerca do ecuador. Así que, ao igual que a imaxe colocada no medio da habitación, as persoas que miran desde o norte verán aparecer a Lúa cara arriba, mentres que as persoas que miran desde o sur verán a cara abaixo. Polo tanto, este fenómeno é facilmente explicable independentemente de se asume que o observador está de pé cabeza abaixo nunha ridícula bola xiratoria ou cabeza arriba nun lóxico nivel plano. Unha investigación máis profunda sobre o asunto revela detalles que determinan definitivamente cal é. Resulta que os defensores da Terra globo están sobresimplificando a realidade da situación ao afirmar que a Lúa aparece invertida en hemisferios opostos, porque dependendo de onde e cando se estea mirándoa, é posible ver a Lúa en calquer grao dos 360 graos de inclinación. Como se pode ver nas seguintes fotografías, a Lúa non aparece nin cara arriba nin cara abaixo, senón que aparece en todos os ángulos diferentes. Isto débese a que a Lúa en realidade viaxa sobre e arredor da Terra plana como unha roda dando aproximadamente unha rotación por volta. Polo tanto, dependendo desde onde e cando se fotografía a Lúa, verase un coello ou o home na Lúa nas máis variadas inclinacións. O que non se verá e o que sen dúbida se tería que ver se a Terra e a Lúa foran ambas esféricas son as diferentes caras e áreas na Lúa. No modelo heliocéntrico afirman que a Lúa está vinculada polas mareas á Terra, o que significa que a gravidade da Terra supostamente é tan forte que fai que a Lúa sincronice perfectamente o seu período de rotación sobre o seu eixe xunto co da Terra para que sempre vexamos unha soa cara da Lúa. Incluso se isto fora certo e a Lúa esférica xiratoria de algunha maneira sincronizara a súa rotación coa da xiratoria esfera terrestre, os observadores desde a Terra que ven a Lúa desde as altas latitudes do norte, observadores que a ven desde as altas latitudes do sur e observadores que a ven desde cerca do ecuador, deberían necesariamente ter que ver caras e áreas da Lúa polo menos lixeiramente diferentes. Simplemente non é posible que os observadores que a miren desde ángulos tan diferentes poidan todos ver exactamente a mesma cara. Os observadores que ven a Lúa desde as altas latitudes norte terían que ver unha cara moi diferente á dos observadores que a ven desde as altas latitudes do sur, e unha cara lixeiramente diferente para os observadores que a ven desde cerca do ecuador. Sen embargo, na realidade, sen importar onde e cando a mires, só verás a exacta mesma cara da Lúa, aínda que en varias inclinacións. Isto só é posible porque a Lúa é, en realidade, un disco luminoso translúcido rotatorio e non unha bola esférica xiratoria de terra firme. Pódese confirmar por un mesmo que tanto o Sol como a Lúa son de feito discos e non esferas fotografiándoos en diferentes momentos e colocándoos nunha cuadrícula. Se o Sol e a Lúa foran en realidade esferas, sen importar onde e cando foran fotografiados, terían que presentarse ante a cámara como círculos perfectos porque cada cara dunha esfera necesariamente se mostra como circular. Sen embargo, se o Sol e a Lúa son discos, entón só deberían presentar un círculo perfecto cando están sobre a cabeza,
e canto máis se alonxaran do observador, deberían comenzar a aparecer un pouco máis oblongos debido á disminución do ángulo de visión. Os membros da Sociedade Internacional de Investigación da Terra Plana realizaron este experimento en varias ocasións e animan aos membros escépticos do público a facer o mesmo, xa que encontrarán por sí mesmos que o modelo realmente resiste ao escrutinio crítico. 10. Por que o Sol e a Lúa se fan máis grandes cerca do horizonte? A miúdo, cando os terraglobistas escoitan que a lei da perspectiva é a razón pola que os barcos desaparecen máis alá do horizonte, así como a razón pola cal o Sol e a Lúa saen e se poñen no ceo, a súa próxima pregunta é: por que entón o Sol e a Lúa parecen agrandarse cerca do horizonte? Como xa vimos, nunha larga fila de farolas, estas parecen elevarse en altura a medida que se nos van acercando sobre a cabeza para logo poñerse no horizonte, algo similar ao que sucede co Sol e a Lúa, pero a diferencia do Sol e a Lúa, as farolas, os barcos e a maioría das outras cousas das que se di que desaparecen debido á perspectiva tamén reducen o tamaño a medida que se alonxan do observador. Entón, se o Sol e a Lúa saen e se poñen debido á lei da perspectiva, por que non parecen tamén encoller o seu tamaño a medida que se acercan ao horizonte? Para empezar, se vemos as suficientes imaxes en time-lapse de postas de Sol e postas de Lúa, encontraremos que sí se encollen a medida que se acercan ao horizonte. Postas de Sol e de Lúa filmadas no deserto ou outras áreas áridas a miúdo mostran un gran Sol e unha gran Lúa no alto que se van encollendo gradualmente a medida que se alonxan da cámara. En moitos casos e lugares, sen embargo, ocorre o contrario e o Sol e a Lúa parecen medrar en tamaño a medida que se acercan ao horizonte. Entón, que sucede? Cando calquer tipo de luz brilla a través dun medio denso, parece máis grande e crea un maior resplandor a unha distancia dada que cando se ve a través dun medio máis lixeiro. Este efecto é máis pronunciado se o medio retén partículas acuosas ou vapor en solución, como nunha atmósfera húmida ou con néboa. Por exemplo, se un se sitúa a uns poucos metros dunha farola e advierte o tamaño da luz, e que logo camiñe e vexa a mesma luz desde uns centos de metros de distancia, notará que a luz aparece entón considerablemente máis grande. Fotos nocturnas de paisaxes urbanos tomadas desde a altura tamén mostran este fenómeno. As luces de cidades distantes parecen cerca do horizonte moito máis grandes e brillantes que as que están cerca da cámara, aínda que estean máis lonxe. Isto pódese observar en maior ou menor grado en todo momento, pero é máis intenso cando o aire está húmido e con vapor. Obviamente, ao amencer e ao atardecer, a luz do Sol debe brillar a través dunha maior lonxitude atmosférica que ao mediodía. E ademais disto, o aire máis próximo á Terra é máis denso e contén máis partículas acuosas en solución que os estratos máis altos, a través dos cales brilla o Sol ao mediodía, o que dá como resultado unha luz que se magnifica e se modifica en cor. eNature.com escribe que a cor cálida da Lúa, cando se ve en ángulos máis baixos, é causada pola cantidade de atmósfera a través da cal se está observando, relativamente maior en comparación a cando a Lúa está xusto encima. Esta atmósfera adicional dispersa o compoñente azulado da luz lunar, facendo parecer a luz lunar baixa máis vermella aos ollos dun observador. Se miras máis tarde, cando a Lúa está máis alta sobre o horizonte, verala aparecer moito máis blanca que máis cedo pola noite. Outros factores contribuíntes a considerar inclúen a lonxitude de onda, difracción, presión de aire, temperatura de aire, lente atmosférica, humidade e claridade. Todo o cal afecta ao resultado neto. A cantidade a que se magnificarán o Sol ou a Lúa debido a ditas razóns e se encollerán debido á lei da perspectiva dependerán da confluencia de todos os factores involucrados. Noutras palabras,
A medida que o Sol e a Lúa se poñen no horizonte, desde a perspectiva dun observador na Terra, ambos se farán máis grandes debido ás moitas razóns dadas anteriormente, mentras que se farán máis pequenos debido á correspondente lei de perspectiva. E o resultado neto é o que se ve. 11. Desaparecen os barcos máis alá da curvatura da Terra? Unha das supostas probas máis comúnmente citadas por parte dos terraglobistas é a desaparición dos barcos que navegan máis alá do horizonte visto desde un observador situado na costa. Os terraglobistas desde Aristóteles afirmaron que a razón pola que os cascos dos barcos desaparecen antes cos seus mástiles cando se alonxan na súa navegación débese á curvatura física da Terra que obstrúe dita vista. Esta simple suposta proba segue sendo citada hoxe por Neil deGrasse Tyson, Michelle Fowler e outros voceiros da NASA. Pero facilmente se demostra a súa invalidez co simple uso da moderna tecnoloxía zoom. Fixando un bo telescopio ou unha cámara con superzoom apuntando ao horizonte nun día claro, é posible traer de novo totalmente á vista os barcos que desapareceran completamente máis alá da suposta curvatura da Terra. A verdade é que a lei da perspectiva en superficies planas dicta e require este fenómeno. Por exemplo, unha nena que leve un vestido aloxándose cara ao horizonte parecerá fundirse na terra canto máis se alonxe. Os seus pés desaparecerán primeiro da vista e a distancia entre o chan e a parte inferior do seu vestido disminuirá gradualmente ata que despois de aproximadamente media milla parecerá que o seu vestido está tocando o chan mentres camiña con pernas invisibles. O mesmo sucede cos coches que se alonxan a toda velocidade. Os eixes baixan gradualmente e as rodas esvaécense ata que parece como se o automóbil se deslizara ao largo do seu chasis. Tal é o caso en superficies planas. As partes máis baixas dos obxectos que se alonxan dun punto dado de observación necesariamente desaparecen antes que as máis altas. Isto non ten absolutamente nada que ver coa suposta curvatura da Terra, senón que ten todo que ver coa natureza da visión. Cando se mira o horizonte horizontal plano, o chan parece elevarse desde os pés ata o nivel dos ollos e o ceo parece inclinarse cara abaixo desde sobre a cabeza ata o nivel dos ollos. Unha fila de postes de luz parece acortarse na distancia, pero realmente todos teñen a mesma altura. Se miramos unha estrada ou unhas vías de ferrocarril, tamén veremos que o mesmo fenómeno ocorre de esquerda a dereita. Os lados paralelos da estrada ou da vía parecen converxer nun punto do horizonte, pero en realidade nunca converxen, senón que permanecen paralelos ao longo de toda a súa extensión. Esta lei de perspectiva, polo tanto, é unha ilusión óptica conectada coa nosa maneira de percibir o mundo. Incluso sen unha cámara con zoom ou un telescopio, é simple probar que os barcos que navegan cara ao horizonte non desaparecen máis alá da curvatura dun globo. En lugar de mirar de fronte ao barco que desaparece a unhas poucas millas na distancia, mire primeiro á súa esquerda, onde pode ver igualmente lonxe, e logo mire á súa dereita, onde pode ver igualmente lonxe de novo. Noutras palabras, vostede pode ver o doble de lonxe de esquerda á dereita do que pode ver directamente cara adiante, pero por algunha razón cree que a só a metade da distancia frente a os barcos xa están desaparecendo pola suposta curvatura da Terra. Isto é aínda máis evidente co uso de globos a gran altitude que poden alcanzar alturas de máis de 36 km e a miúdo pódese observar desde aí centos de millas en todas as direccións. Canto máis alto sube a cámara, o horizonte elévase ao nivel dos ollos e calquer barco que parecía desaparecer despois dunhas poucas millas é facilmente visible novamente. Irónicamente, neste caso, os defensores da Terra Globo usan a exacta excusa oposta e sen importar canto de alto se estea,
Simplemente afirmarán que nunca se está o suficientemente alto como para ver a mítica curvatura da súa fantasiosa terrabola. Noutras palabras, afirman que a nivel do chan os barcos desaparecen máis alá da curvatura física do seu globo a unhas poucas millas de distancia, pero que a grandes altitudes, onde os observadores poden ver a centos de millas en todas as direccións, iso, de algunha maneira, non é o suficientemente alto como para ver a curvatura. En realidade, cando se aplica a matemática da curvatura para un globo das proporcións dadas, deberíamos ser capaces de observala facilmente incluso a nivel do chan. 12. A curvatura da Terra é visible desde a ventana dun avión? Cando se enfrontan á cuestión da forma do mundo, moitas persoas apresúranse a afirmar que viven nun globo terráqueo porque creen que viron persoalmente a curvatura da Terra desde a ventanilla dun avión. Algunhas persoas incluso creen que cando visitan a praia ou suben á cima dunha montaña poden ver a curva do horizonte cara abaixo na distancia. A realidade, sen embargo, é que calquera que pense que pode ver a curvatura no horizonte desde calquera altitude sofre un caso grave de sesgo de información e de disonancia cognitiva. Para comenzar, o vidro utilizado en todas as ventás dos pasaxeiros en avións comerciais é redondo, en capas e lixeiramente curvo, o que distorsiona os bordes dando a impresión de que o horizonte e outras liñas rectas se curvan cara abaixo. Estas ventás redondeadas teñen o efecto de distribuir a presión e reducir a probabilidade de gretas ou roturas ou non ter esquinas onde se concentre a tensión, facendo que sexan mellores soportando a presión. Desafortunadamente, estas ventás tamén teñen o extraño efecto secundario de ocasionar que a xente crea que a Terra é un globo porque confunden a curvatura do vidro coa do horizonte. Se estes mesmos pasaxeiros visitaran, en cambio, a ventá da cabina e viran o horizonte desde o punto de vista do piloto, verían claramente que o horizonte permanece completamente plano ata onde o ollo pode ver. De feito, é por iso que o horizonte se chama así, porque sempre está perfectamente horizontal. Do mesmo modo, a razón pola que os aeroplanos se chaman así e non aeroglobos é porque están voando sobre un plano a nivel. Baseado nas matemáticas de curvatura, nun globo de tales proporcións dadas, unha pequena cantidade de curvatura xa debería ser visible a simple vista, incluso ao nivel do mar. Despois de apenas unha milla, 1,61 km, habería 8 pulgadas, 20,32 centímetros, de curvatura que aumentarían exponencialmente, de modo que despois de 2 millas, 3,21 km, habería 32 pulgadas, 81,28 centímetros, e despois de 3 millas, 4,82 km, habería 72 pulgadas, ou 6 pés, 1,82 metros, de curvatura da Terra forzosamente visibles no horizonte. Sen embargo, o feito é que esta suposta exponencial caída de curvatura non é visible nin medible desde ningunha altitude, xa sexa a nivel do mar a 5 millas de altura na cima do Monte Everest, a 7 millas de altura nun avión comercial, a 12 millas de altura nun avión espía militar ou a máis de 20 millas de altura a bordo dun globo aerostático de gran altitude, nunca hai a máis mínima curvatura e o horizonte elévase a nivel do observador ata o final. Se o horizonte fora a curvatura física dunha terra globo, necesariamente permanecería fixo e mentres o observador gañase en altitude, debería ter que mirar cara abaixo para velo. Isto, sen embargo, nunca sucede, e sen importar a altitude, o horizonte sempre se eleva ao nivel dos ollos permanecendo perfectamente plano os 360 graus de arredor, como só é posible sobre un plano nivelado. Ademais, se a Terra fora realmente un esferoide de case 25.000 millas, 40.233,6 km de circunferencia, os pilotos de liñas aéreas terían que correxir constantemente as súas altitudes cara abaixo para non voar con dirección ao espazo exterior. Por exemplo,
Un piloto que só queira manter temporalmente a súa altitude a unha típica velocidade cruceiro de 500 millas por hora, 926 km por hora, tería que baixar constantemente o morro do avión e descender 2.777 pés por minuto, arredor de media milla náutica ou 0,9 km. Do contrario, sen esa compensación, en tan só unha hora o piloto atoparíase 31,5 millas, 58,33 km, máis alto do esperado. En realidade, as únicas veces que os pilotos fan axustes de altitude tan drásticos son xusto despois do despegue e xusto antes da aterrizaxe. Unha vez alcanzada a altitude de cruceiro, os avións comerciais permanecen nivelados durante toda a duración do voo sen necesidade de axustes constantes. O único axuste verdadeiramente necesario neste asunto é o que deben facer os partidarios da Terra Globo a fin de que humildemente admitan que, como Mark Twain dixo, lamentablemente, é máis fácil enganar á xente que convencela de que foi enganada. 13. O experimento de Eratóstenes desacredita a Terra plana? Unha das supostas probas máis comúns que se citan para respaldar a teoría da Terra esférica é o experimento de Eratóstenes con paos e sombras. Moita xente pode recordar ao portavoz da NASA, Carl Sagan, cando presentou este experimento usando un mapa de Exipto con dous obeliscos xuntos a certa distancia e mostrando as súas sombras resultantes. A historia conta que, arredor do 250 a.C., un matemático e filósofo grego chamado Eratóstenes notou que ao mediodía, durante o solsticio de verán en Siena, o sol non daba sombra e os raios podían chegar directamente ao fondo do seu pozo, mentres que en Alexandría, unha barra de metal colocada verticalmente proxectaba unha significativa sombra. Eratóstenes, Carl Sagan e outros promotores da Terra Globo razonan que ese resultado é imposible nunha Terra plana. Citando a Carl Sagan, se nun momento determinado cada un dos paos non proxecta ningunha sombra, iso é perfectamente fácil de entender sempre que a Terra sexa plana. Se a sombra en Siena ten unha certa lonxitude e a sombra en Alexandría ten a mesma lonxitude, tamén ten sentido nunha Terra plana. Pero como podía ser, preguntábase Eratóstenes, que no mesmo instante en que non había sombra en Siena, había unha sustancial sombra en Alexandría? A única resposta era, afirmou, que a superficie da Terra é curva. Despois de chegar a esta conclusión, Eratóstenes famosamente factorizou a lonxitude das dúas sombras coa súa asumida distancia ao Sol e rexistrou unha medida da circunferencia da Terra globo próxima á que aínda usan os astrónomos heliocentristas hoxe en día. Sen embargo, o certo é que Eratóstenes, Sagan e outros simplemente están equivocados na súa suposición de que isto só é posible nunha Terra curva. En realidade, lógranse exactamente os mesmos resultados nunha Terra plana cun Sol local. Os cálculos de Eratóstenes foron feitos asumindo que o Sol está a millóns de millas de distancia, de modo que os seus raios caerían perfectamente paralelos incluso en puntos tan diverxentes como Siena e Alexandría. Calquera que estea familiarizado co fenómeno coñecido como raios crepusculares sabe moi ben que os raios do Sol non caen perfectamente paralelos, especialmente sobre puntos tan distantes, volvendo o argumento cuestionable. Mais aínda, usando sextantes e trigonometría plana, o medir o ángulo do Sol sobre dous puntos da Terra simultaneamente e factorizando a distancia entre sí, o teorema de Pitágoras revela que o Sol non está a millóns de millas de distancia, senón a menos dunhas poucas miles de millas. Imáxenes de globos de gran altitude tamén filmaron focos de luz solar nas nubes, demostrando aínda máis que o Sol é local e por ello actúa como un foco de iluminación. Polo tanto, se os crentes no globo quixeran ser honestos, deberían admitir que é a súa errónea suposición
que só un sol distante iluminando con raios paralelos podería producir tales resultados, o que os levou á súa conclusión errónea dunha terra curvada, porque os terraplanistas sempre mantivemos que o sol é local e que a habitual e simple existencia mesma dos raios crepusculares fan inválido todo o experimento. 14. Proba a gravidade o experimento de Cavendish? En 1797, Henry Cavendish, o científico británico, francmasón e adiñeirado neto do duque de Devonshire, creou un experimento que, afirmaba el, probaba con éxito a existencia da gravidade. Medía a súa constante e proporcionaba as cifras exactas das masas da Terra, Sol, Lúa e planeta. Como é que Cavendish logrou este salto cuántico para a pseudociencia heliocéntrica? Fixou dúas bolas grandes de plomo nos extremos opostos dunha balanza de torsión que colgou do teito da súa cabaña. Así, observando e gravando lixeiros movementos do artiluxo co telescopio a través dunha ventana para que a súa propia masa non afectara ao experimento, Cavendish afirmaba haber probado a gravidade. Dúas bolas pequenas de plomo foron colgadas cerca das grandes, e calquer movimento observado dunhas cara a outras foi pregonado como a influencia da gravidade. Agora ben, o experimento de Cavendish foi amplamente criticado pola comunidade científica, porque nunca, en máis de 2 séculos desde a súa creación, ninguén foi capaz de replicalo de verdade. En primeiro lugar, as bolas simplemente non se atraen unha a outra como debería suceder de acordo á chamada constante gravitacional para que sexa constante. Ás veces o equilibrio de torsión xira cara ás bolas e ás veces alónxaas, ao ser imposible non xerar un lixeiro movimento de tremor ou interactuar con el. Incluso o propio Henry se queixaba nas súas notas da frecuencia coa que, mentre se realizaba as medicións, o artiluxo estaba aínda en oscilación. En segundo lugar, a súa calculada forza de gravidade era 10 a 39 veces máis débil que a forza do electromagnetismo da que se compoñen todos os obxectos materiais. Non hai control para o experimento que poida factorizar e diferenciar a suposta forza gravitacional da coñecida e máis forte forza electromagnética. Noutras palabras, as bolas poderían simplemente atraerse entre sí a través da electricidade estática, unha forza coñecida que existe en todas as cousas, que é miles de millóns de veces máis forte que a gravidade e imposible de controlar para o experimento. A pesar de que nunca máis ninguén puido replicar os descubrimentos de Cavendish, o experimento pasou á historia como un gran éxito e aínda se ensina como se fora unha verdadeira proba da gravitación universal nos libros de texto de ciencia de hoxe. 15. Os péndulos de Foucault proban que a Terra xira? A mediados do século XIX, un francés chamado Léon Foucault fíxose famoso polos seus péndulos oscilantes afirmando que os seus movementos consecuentes eran unha proba positiva da rotación diaria da Terra. Desde entón, os chamados péndulos de Foucault estiveron balanceándose regularmente en museos e salóns de exposicións en todo o mundo, pretendendo otorgar eterna e perpetua proba da teoría da terrabola xiratoria heliocéntrica. A verdade é, sen embargo, que para descoñecemento da maioría do público enganado, o péndulo de Foucault foi un experimento fallido que non demostrou nada máis que o fácil que é para a pseudociencia enganar as masas maleables. Para comenzar, os péndulos de Foucault non oscilan uniformemente en ningunha dirección. Ás veces xiran no sentido das agullas do reloxo e ás veces en sentido contrario ás agullas do reloxo, mentres que outras veces non xiran ou xiran demasiado. Os científicos que repetiron variacións do experimento admitiron unha e outra vez que, cito, era difícil evitar darlle ao péndulo un lixeiro sesgo lateral ao inicialo. O comportamento do péndulo, en realidade, depende de 1. A forza inicial que comence a súa oscilación,
2. A bola e a xunta de encaixe usadas que facilitan máis facilmente o movemento circular sobre calquer outro movemento. De feito, a maioría dos péndulos de Foucault en funcionamento hoxe en día non están incluso baseados neste deseño, senón que son eléctricos e totalmente axustables. A suposta rotación da Terra é completamente inconsecuente e irrelevante para a oscilación do péndulo. Se a suposta rotación constante da Terra afectara de algunha maneira aos péndulos, non debería haber entón necesidade de iniciar manualmente os péndulos en movimento. Mais aínda, se a suposta rotación da Terra en realidade causara a rotación diurna uniforme de 360 grados dos péndulos, entón non debería existir un só péndulo estacionario en ningún lugar da Terra. Do libro Earth Not a Globe, segunda edición, do doutor Samuel Robotham, páxina 153, cito: Primeiro, cando a un péndulo construído de acordo ao plan do señor Foucault se deixa vibrar, o seu plano de vibración é a miúdo variable, non sempre. Cando si ocorre a variación, non é uniforme. Non é sempre a mesma no mesmo lugar, nin tampouco é sempre a mesma na súa velocidade ou na súa dirección. Polo tanto, non pode ser tomado como evidencia, xa que o que é inconstante non pode ser usado en favor ou en contra de calquera proposición dada. Polo tanto, non é evidencia válida e nada proba. En segundo lugar, se observa cambiar o plano de oscilación, onde está a conexión entre tal cambio e o suposto movimento da Terra? Que principio de razonamento guía o experimentador á conclusión de que é a Terra a que se move debaixo do péndulo e non o péndulo o que se move sobre a Terra? Que dereito lóxico ou necesidade forza unha conclusión en preferencia da outra? En terceiro lugar, por que non foi a peculiar disposición do punto de suspensión do péndulo especialmente considerado con respecto á súa posible influencia sobre o plano de oscilación? Non se sabía, pasouselles por alto, ou acaso se ignorou no clímax da festa teórica que unha xunta de encaixe é a que facilita o movimento circular máis facilmente que calquera outra cousa? De Lady Blunt, The Romance of Science, páxinas de 8 a 10. Con toda a deferencia cara ao seu propietario, cremos que o péndulo non proba nada máis que a astucia do inventor e só podemos describir o espectáculo e a quen o ofrece como un engano. Unha cousa tan infantil como este péndulo proba que só pode ser descrito como un dos máis simples e ridículos intentos de embaucar ao público que xamais se concebiu. Díxose que o experimento do péndulo demostra a rotación da Terra, pero iso é ben imposible, porque un péndulo xira nun sentido e ás veces outro péndulo xira na dirección oposta. Entón preguntamos, acaso a Terra rota en direccións opostas en diferentes lugares ao mesmo tempo? Quixeramos saber. Quizais os experimentadores terían a amabilidade de ilustrarnos sobre este punto. Se a Terra tivera os terribles movementos que se lle atribúen, non habería algúns efectos sensibles de tales movementos. Pero non sentimos o movemento, nin o vemos, nin o oímos. O feito de que a xente poida quedarse observando o péndulo oscilando e pensar que por iso están vendo unha proba do movimento da Terra case sobrepasa a nosa comprensión. Sen embargo, son educados para crelo e para crer que únicamente é científico o que ensinan os astrónomos. 16. O efecto Coriolis demostra que a Terra é un globo xiratorio? Tamén a mediados do século XIX, outro francés chamado Gaspard Gustave Coriolis conduciu varios experimentos mostrando o efecto da enerxía cinética nos sistemas xiratorios, o que desde entón se foi mitoloxizando como proba da teoría heliocéntrica do cosmos. A miúdo dice que o efecto Coriolis causa que lavabos e inodoros no hemisferio norte, ao drenar, xiren nunha dirección, mentres que no hemisferio sur fai que xiren de maneira oposta, o que proporciona unha proba da terrabola xiratoria. Unha vez máis, sen embargo, ao igual que cos péndulos de Foucault, que xiran para calquer lado,
Os lavabos e inodoros en calquera de ambos hemisferios non xiran consistentemente en ningunha dirección. Nunha mesma casa encontramos que lavabos e inodoros xiran en direccións opostas dependendo por completo da forma do lavabo e o ángulo de entrada da auga e non da suposta rotación da Terra. ScienceHowStuffWorks.com di: mentres algúns lle dan sentido á premisa de que o xiro da Terra cara ao leste faría que a auga do inodoro tamén xirara, en realidade, a forza e a velocidade a que a auga entra e sae do recipiente é demasiado grande como para que sexa influenciada por algo tan minúsculo como un só xiro a 360 graus no lapso dun día. De feito, o efecto Coriolis non xoga un papel máis importante nas descargas do inodoro ou do lavabo que sobre o xiro dos CDs no teu equipo de música. As cousas que realmente determinan a dirección na que a auga sae do teu inodoro ou do teu lavabo son a forma do recipiente e o ángulo no que o líquido ingresa inicialmente a ditos recipientes. Aínda que as principais publicacións científicas admiten que o chamado efecto Coriolis non ten absolutamente ningún efecto sobre o comportamento da auga en lavabos e inodoros, isto non disuade os estafadores oportunistas e demais tramposos no Ecuador, onde os turistas lles fan un popular truco utilizando un fregadeiro portátil para supostamente probar este efecto Coriolis. Primeiro o showman establece o seu fregadeiro xa cheo de auga perfectamente ao longo da liña do Ecuador. Logo tira do tapón de drenaxe mostrando á súa audiencia como a auga se escorre directamente polo burato. A continuación recollen o seu fregadeiro portátil e moven o seu crédulo público varios metros ao sur, dentro agora do hemisferio sur, explicando como o efecto Coriolis fará agora que a auga xire no sentido das agullas do reloxo polo desaugue. Esta vez, deliberadamente, verten auga no fregadeiro desde o lado da man esquerda e tiran rapidamente do tapón de drenaxe mentres a auga aínda xira no sentido das agullas do reloxo, desde o ángulo en que se verteu. A continuación, volven a levantar o fregadeiro e moven o espectáculo de maxia uns metros cara ao hemisferio norte, explicando como a auga agora xirará en sentido contrario ás agullas do reloxo. Para concluir o espectáculo, logo verten auga no fregadeiro desde o lado da man dereita, asegurándose de tirar rapidamente do tapón, mentres a auga segue xirando en sentido contrario ás agullas do reloxo. Tamén se di que o efecto Coriolis afecta ás traxectorias das balas e os patróns climáticos, supostamente causando que a maioría das tormentas no hemisferio norte roten en sentido antihorario e que a maioría das tormentas no hemisferio sur xiren no sentido das agullas do reloxo, que as balas das armas de largo alcance tendan a irse cara á dereita do obxectivo no hemisferio norte e irse á esquerda no hemisferio sur. Sen embargo, seguen sendo outra vez os mesmos problemas. Non todas as balas e non todas as tormentas mostran invariablemente este comportamento e, polo tanto, non pode usarse razonablemente como proba de nada. Moitos francotiradores profesionais declararon inequívocamente que nunca teñen que factorizar ou compensar por este suposto efecto Coriolis. As balas de francotirador, en realidade, vense afectadas polo vento, a temperatura, a humidade, a presión barométrica, a apertura de visión e o erro humano, e non polo suposto xiro da Terra. De Snippershide.com: disparei a 2000 metros e quen diga que o efecto Coriolis é un factor é un mentiroso. Vento, vento e máis ventos cruzados influirán na túa bala máis que calquera outra cousa. En snipperforms.com: disparo a distancias de ata 3000 yardas, 2,7 km, e aínda nunca experimentei a necesidade de calcular o efecto de Coriolis. Matei un cervo a 1000 metros e nunca algo que saíra mal podería atribuirse ao efecto Coriolis. Irónicamente, as mesmas persoas que afirman que as balas de francotirador se ven afectadas polo xiro da Terra son as mesmas persoas que proclaman que avións helicópteros e globos aerostáticos
non se ven afectados polo xiro da Terra porque toda a atmósfera está de algunha maneira adherida máxicamente á Terra, sendo arrastrados e xirando perfectamente xunto a ela. Estes defensores da Terra globo non poden soster ambas cousas. Ou a atmósfera é independente da suposta rotación da Terra e pode afectar a traxectoria das balas, ou a Terra e a atmósfera se moven perfectamente xuntas e, polo tanto, non poden ter ningún efecto sobre as traxectorias das balas. Se afirman o primeiro e a atmósfera é independente da suposta rotación da Terra, entón os helicópteros deberían poder simplemente flotar quietos no seu lugar e en 12 horas percorrer a metade do mundo. Se pretenden o último, que a Terra e a atmósfera se moven xuntas, entón están admitindo que o chamado efecto Coriolis é inexistente e non podería ter ningún efecto sobre as balas ou os patróns climáticos. 17. A sombra do monte Rainier proba o globo? Hai varias fotografías do monte Rainier en Washington durante o amencer e o atardecer que mostran o que parecen ser nubes iluminadas desde abaixo proxectando a sombra da montaña cara arriba. Os crentes do globo a miúda citan estas fotografías como proba de que o Sol debe estar físicamente debaixo da capa das nubes para causar este efecto e que, polo tanto, a Terra se confirma como un globo porque no modelo da Terra plana o Sol nunca cae físicamente debaixo do horizonte. Só a primeira vista isto pode parecer unha suposición razonable, pero unha maior investigación sobre o fenómeno revela o contrario. Para empezar, hai un sinfín de exemplos de fotos e vídeos que mostran unha luz de ambiente ou reflexada iluminando superficies desde abaixo e proxectando sombras de obxectos cara arriba. Aínda que a fonte de luz física real estea moi por encima de ambos. Un exemplo común disto é a luz do sol do mediodía que brilla a través dunha ventana reflexándose no chan e proxectando sombras dos mobles no teito da habitación. Neste caso, a fonte da luz está moi por encima dos mobles e da casa, aínda que o cuarto é iluminado desde abaixo e as sombras dos mobles se proxectan cara arriba. Polo tanto, este efecto pode ocorrer e ocorre regularmente sen que a fonte de luz necesite caer físicamente debaixo do obxecto e da superficie en cuestión. En todas estas fotografías, a parte superior da montaña está por encima da liña de nubes, polo que a sombra que os crentes do globo asumen que debe ser a parte inferior da montaña que se proxecta cara arriba, podería ser facilmente a parte superior da montaña sendo proxectada cara abaixo. É só un sesgo confirmar que debe ser o primeiro, aínda que unha observación máis detallada mostra que é definitivamente o último. Vídeos en timelapse de tales amenceres e atardeceres de montaña, a diferencia destas fotos minuciosamente seleccionadas, mostran que en realidade a sombra sempre está sobre as nubes desde o momento en que aparece por primeira vez ata o último momento en que se esvaece ao lonxe. En ningún momento durante a existencia diurna da sombra sucede que pase de proxectarse cara abaixo sobre a parte superior das nubes a proxectarse cara arriba sobre os seus fondos, como debería suceder no modelo do globo. Ademais, se o Sol estivera realmente descendendo por debaixo da altura da montaña na posta do Sol e proxectando as súas sombras cara arriba, as imaxes do timelapse terían que mostrar que a sombra primeiro comeza a proxectarse nas nubes máis lonxanas cerca do horizonte e logo retrocede cara ás máis cercanas. Pero en realidade, o que sempre sucede é que a sombra comeza a súa proxección ao mediodía sobre as nubes máis próximas e exténdese lentamente cara ao horizonte antes de desaparecer ao atardecer. Da mesma maneira, ao amencer sucede o contrario e a sombra comeza xa completamente extendida cara ao horizonte e vaise encollendo lentamente ata desaparecer ao mediodía. Polo tanto, en lugar de ser unha proba da Terra esférica,
Estas observacións son en realidade completamente incoherentes co modelo do globo e só son posibles nunha terra plana onde o Sol sempre está físicamente por riba das nubes. 18. A ponte do lago Pontchartrain mostra a curvatura da Terra? Hai varias fotografías e vídeos de calzadas elevadas e liñas de transmisión do lago Pontchartrain en Luisiana que mostran o que para os entusiastas do globo é a proba visual da curvatura da Terra. En ditas imaxes, a ponte e as liñas de transmisión, cando se ven desde certo ángulo e altura, parecen curvarse cara abaixo a medida que tenden cara ao horizonte e esta aparente curvatura afírmase que é a proba do globo. O primeiro que se debe notar ao considerar estas imaxes é que a curvatura non é de todo uniforme como debería selo nun globo terráqueo. Polo contrario, case non hai curvatura aparente no primeiro plano e hai demasiada curvatura no fondo cerca do horizonte. Se se traza un círculo completando a curva nestas imaxes, queda claro que ditas imaxes non poderían estar mostrando a curvatura dun globo de case 25.000 millas de circunferencia. A ponte en sí ten pouco menos de 24 millas, 38,6 kilómetros de largo, e un círculo trazado sobre a sección radicalmente curva cerca do horizonte representaría un globo diminuto de só uns poucos centos de millas de circunferencia como máximo. Isto mostra que a suposta curvatura é en realidade un fenómeno óptico e non físico. De feito, colocando unha serie de bloques idénticos nunha mesa plana e filmando desde unha altura e ángulo similar, pódese lograr exactamente o mesmo efecto visual de curvatura aparente. Visualmente, parece como se os bloques cara á parte posterior da mesa se acorten ou que a mesa mesma se estivera curvando cara abaixo. Pero en realidade sabemos que a mesa é perfectamente plana e os bloques teñen a mesma altura. Ao igual que as torres de transmisión do lago Pontchartrain, visualmente parece como se no fondo foran cada vez máis curtas ou que o lago mesmo se estivera curvando cara abaixo, pero en realidade sabemos que as torres son todas de igual altura e que o lago Pontchartrain é perfectamente plano. Como sabemos que o lago Pontchartrain é perfectamente plano? Porque a auga non ten a capacidade física de mostrar convexidade sobre a súa superficie. Toda a auga, cando está contida e non perturbada, forma un nivel horizontal na súa superficie e é incapaz de manter calquer tipo de curvatura ou diferencias de altura. Xa sexa un vaso, unha bañeira, unha piscina, un lago ou un océano, a física natural da auga segue sendo a mesma. Os defensores do globo proclamarán que a mítica forza de gravidade de algunha maneira fai que os lagos e océanos convenientemente se dobren en conformidade coa súa fantasiosa terrabola, aínda que convenientemente, por suposto, só a unha escala demasiado grande como para recrealo. En realidade, sen importar a escala, todos os corpos de auga non perturbados e contidos son demostrablemente planos, incluídas as 24 millas, 38,6 kilómetros de extensión do lago Pontchartrain. Isto volvese obvio cando se ve en altitude que todo o lago e a calzada elevada se poden ver cun horizonte perfectamente plano sobre eles. Co uso de globos de gran altitude volvese aínda máis evidente a medida que se alcanzan alturas de máis de 120.000 pés, 36,5 kilómetros, desde onde un é capaz de ver centos de millas en todas as direccións. Irónicamente, cando se lles confrontan estes horizontes planos aos defensores da Terra globo, usan a excusa exactamente oposta e, sen importar a altitude, sempre reclamarán que non se está o suficientemente alto para ver a curvatura. Noutras palabras, proclaman que estando situados a nivel do chan, o lago Pontchartrain e as torres de transmisión do lago Pontchartrain dóbranse sobre a curvatura física do seu globo a só 2 docenas de millas de distancia, pero a grandes altitudes
onde podemos ver por centos de millas en todas as direccións, de algunha maneira non é o suficientemente alto ou lonxe para ver a curvatura. 19. Como funcionan os mapas, as brúxulas e a circunnavegación na Terra plana? Existe un mito popular que se ensina aos alumnos da escola e que a maioría dos adultos aínda hoxe cren, polo cal a xente ao largo de toda a historia viaxou en liñas perfectamente rectas cara ao leste ou cara ao oeste e finalmente chegaron de volta ao seu punto de partida. Anúnciase isto como proba da Terra globo e proclámase que centos de aventureiros desde Magallanes completaron as circunnavegacións exitosamente. Pero a verdade é que nunca ninguén na historia viaxou nunha liña perfectamente recta e regresou ao seu punto de partida. Todas as circunnavegacións exitosas na historia, xa sexa por mar ou aire, seguiron o mesmo patrón, que é navegar ou voar pola ruta máis conveniente de porto a porto, parando para abastecerse de provisións e repostar ata que se realizou un círculo completo. Ningún só navegante ou aviador na historia viaxou ou puido viaxar só na mesma dirección perfectamente recta e chegar máxicamente de volta a onde comenzou. Esta ridícula mentira faise obvia cando se examina criticamente, pero cando se ensina aos nenos dobrega e distorsiona as súas mentes para que acepten o adoutrinamento do globo. A diferencia dos puntos cardinais das brúxulas e ou da rosa náutica, norte, sur, leste e oeste non son no planeta simples liñas rectas separadas por 90 grados. O norte, en lugar de ser unha flecha que dispara cara arriba, é en realidade un punto central. O punto central de toda a Terra, coñecido como o Polo Norte xeográfico. Está situado directamente debaixo de Polaris, a estrela do Polo Norte. A única estrela inmóvil nos ceos que marca o punto central norte exacto do ceo. O sur, en lugar de ser unha flecha apuntando cara abaixo, é en realidade cada liña tanxente ao punto central norte ou, noutras palabras, cada liña recta que se extende cara afora desde o polo norte e se dirixe cara ao sur. Leste e oeste, en lugar de ser flechas orientadas cara á dereita e cara á esquerda, son en realidade círculos no sentido das agullas do reloxo e no sentido contrario ás agullas do reloxo, arredor do polo. O sol, a lúa e as estrelas nacen no leste e póñense no oeste, facendo círculos perfectos sobre e arredor de nós todos os días. Como se pode observar, viaxan en traxecto circular cara ao oeste, sobre e arredor da Terra, e non viaxan en dirección recta cara á esquerda como suxire unha rosa náutica. De igual modo, desde a antigüedade, os navegantes usaron a Polaris para guiar as súas naves, sabendo que Polaris era o polo norte-oeste. Ao sur viaxábase dándolle a espalda a Polaris. O leste significaba viaxar mantendo o ombro esquerdo a 90 grados con respecto a Polaris, e o oeste significaba viaxar mantendo o ombro dereito a 90 grados da estrela polar. Todas as circunnavegacións na historia foron cara ao leste ou cara ao oeste, nunca cara ao norte ou cara ao sur, porque isto último é xeográficamente imposible. Da mesma maneira, voos do hemisferio sur desde Australia a América do Sur ou desde Nova Zelanda a Sudáfrica, por exemplo, nunca voan a ruta máis corta e directa nun globo, que debería ser cara ao sur sobre a Antártida. Afírmase que isto se debe a que tales voos supostamente serían demasiado fríos para calquer avión, pero a realidade é que as rutas son xeográficamente imposibles porque a Antártida non é un pequeno continente de xeo confinado na parte inferior dunha terra esférica e xiratoria. A Antártida é, en realidade, o perímetro exterior sur da nosa terra plana e inmóvil que rodea os outros 6 continentes. Sen embargo, ata onde se extende realmente a Antártida cara ao sur e como termina o que existe máis alá é algo descoñecido e ocultado para o público en xeral, e, polo tanto,
Non existe un mapa da Terra plana completamente preciso ou completamente funcional, nin podería existir sen que antes se lle permita á xente unha exploración completa e independente no Ártico, Antártico e en todas partes. Non obstante, hai varios mapas que funcionan como boas axudas visuais para aproximar a xeografía da nosa Terra plana estacionaria. O novo Mapamundi estándar de Gleason de 1892 e o Mapamundi aéreo de Hammond de 1945 son dous deses mapas. Estes mapas, chamados mapas equidistantes acimutales, utilízanse na práctica da navegación e pódense encontrar nos logotipos da Organización Mundial das Nacións Unidas, na Organización Mundial da Saúde, na Organización Internacional Marítima e na Aviación Civil Internacional. Eles pretenden que estes son simplemente representacións bidimensionais dunha terra esférica co polo norte no punto central e afirman que estes mapas se fixeron aplanando o globo. Pero o certo é todo o contrario, e o globo, especificamente o así chamado continente da Antártida, foi feito ao esferizar a nosa terra plana e aplanando o expansivo perímetro exterior nun apretado continente de xeo de forma extraña debaixo da bola, mantendo fora do alcance do público en xeral mediante o límite de acceso imposto polo coñecido Tratado Antártico Internacional. 20. Como funcionan voos tales como Sydney e Santiago na Terra plana? Outra suposta proba ofrecida a miúdo por quenes debaten en favor da Terra globo consiste no suposto tempo e problemas de ruta que existen nos voos de larga distancia no hemisferio sur. Por exemplo, a ruta de voo directa desde Sydney, Australia, a Santiago, Chile, toma un promedio de só 13 horas para chegar ao seu destino, unha duración que os terraglobistas proclaman como imposible nunha terra plana. Din que, como os voos de Sydney a Santiago con escalas en Estados Unidos demoran o doble de tempo para chegar aos seus destinos que os voos en escalas, que isto demostra que os voos directos non pasan sobre Estados Unidos e non poderían, polo tanto, completarse tan rapidamente sobre unha terra plana. Como con todos os argumentos do globo, esta é unha conclusión precipitada que deriva do seu razonamento espurio. Para empezar, se a Terra fora verdadeiramente unha esfera, a ruta máis curta para todos eses voos sería unha liña recta sobre a Antártida. Se esta ruta de voo fora realmente posible, recortaría moitas horas e moitos centos de millas, pero aos pilotos dáselles a excusa de que a Antártida é demasiado fría para sobrevoala. Así que ningún só avión en realidade toma a ruta máis curta e rápida sobre unha terra esférica. Agora ben, incluso concedendo este punto, se a Terra fora realmente unha esfera, entón a segunda ruta máis curta para todos eses voos sería un tirón directo cara ao leste ou ao oeste sobre o Océano Pacífico, permanecendo no hemisferio sur durante todo o voo. O reabastecemento de combustible podería incluso facerse en Nova Zelanda ou outro destino de paso no hemisferio sur, se fora necesario. Sen embargo, o 99% dos voos de Santiago a Sydney e outros voos de larga distancia no hemisferio sur admiten cruzar o Ecuador cara ao hemisferio norte a fin de facer escalas en Los Ángeles LAX e outros aeroportos estadounidenses antes de continuar a súa volta cara abaixo ao hemisferio sur. Hai algúns exemplos máis. Nunha terra globo, desde Santiago de Chile a Johannesburgo, Sudáfrica, debería ser un voo fácil por debaixo do trópico de Capricornio no hemisferio sur, pero todos os voos rexistrados fan antes unha curiosa parada de reabastecemento de combustible en Senegal, cerca do trópico de Cáncer no hemisferio norte. Cando se mapea nunha terra plana o motivo para elo é fácil de ver, xa que Senegal queda exactamente de paso nun traxecto en liña recta a metade de camiño entre ambos destinos. Nun globo, desde Johannesburgo, Sudáfrica, a Sao Paulo, Brasil, debería ser un rápido tirón sobre o Océano Atlántico ao largo da altitude 25 sur. Pero, en cambio, os voos, case sen excepción, fan antes unha parada de reabastecemento de combustible nos 50 grados de latitude norte en Londres. Nun globo,
De Johannesburgo, Sudáfrica, a Perth, Australia, debería ser un tirón directo sobre o Océano Índico, incluso con moi convenientes posibilidades de reabastecemento en Mauricio ou Madagascar. Pero na práctica, a maioría dos voos de Johannesburgo a Perth curiosamente fan escala en Dubai, Hong Kong ou Malasia. Nun globo, desde Cidade do Cabo, Sudáfrica, a Buenos Aires, Argentina, debería ser un tirón recto sobre o Atlántico, seguindo unha mesma liña de latitude. Pero, en cambio, cada voo vai primeiro conectando ubicacións no hemisferio norte, deténdose en diversos lugares desde Londres, Turquía ata Dubai. Desvíos tan ridiculamente inexplicables como estes non teñen ningún sentido no globo, pero teñen perfecto sentido e forman liñas case rectas nun mapa da Terra plana. En canto aos datos de voos directos de Sydney a Santiago, os datos de Google Flights citan unha duración promedio de 13 horas e 22 minutos. Con datos de Google Earth hai unha distancia total entre os dous de 7.063 millas, 13.080,6 kilómetros. Dividindo 7.063 millas por 13,3 horas, dá unha velocidade de voo promedio necesaria de 531 millas por hora, 983,4 km por hora, a que, de acordo a Google Search, é xusto baixo 540 millas por hora, 1.000 km por hora de velocidade media de voo de voos comerciais. Noutras palabras, non só estes voos son facilmente posibles sobre unha terra plana, senón que tamén toman exactamente a cantidade de tempo que se espera. Algúns de quenes debaten acerca do globo recoñecerán estes feitos, pero refutarano coa afirmación de que os voos en escalas de Sydney a Santiago seguen unha gran ruta circular sobre o Pacífico, permanecendo no hemisferio sur todo o tempo, e, polo tanto, aumentando a necesaria distancia de voo, velocidade e duración. Con respecto a esta afirmación, en primeiro lugar, aínda non se demostrou que estes voos existan, xa que non existen imaxes de vídeos en editar e cada vez que os terraplanistas intentamos reservar o voos en escalas, este non se realiza ou cancélase días antes e reembolsase días antes da saída ou cámbiase por un voo non directo. En segundo lugar, se existen, aínda queda por probarse que estes voos sigan ese camiño, pois de novo non hai vídeos en editar. Os rastreadores de voo córtanse sobre os océanos e é moi pouco probable considerando que o 99% dos outros voos de larga distancia do hemisferio sur toman desvíos radicais cara ao norte. Incluso concedendo todo o anterior, sen embargo, aínda non habería razón para que tales voos foran imposibles sobre unha terra plana. 540 millas por hora, 1.000 km por hora, é o promedio de velocidade das aerolíneas comerciais, pero a maioría dos Convair e Boeing teñen a capacidade de viaxar moito máis rápido, especialmente durante voos de larga distancia de máis de 600 a 800 millas por hora, 1.111,2 km por hora a 1.481 km por hora. O avión comercial Concorde en realidade tiña unha velocidade máxima de voo de 1.480 millas por hora. Ademais, se existira tal voo e viaxara sen parar pola ruta exacta que os que defenden o globo indican, o simplemente acelerar e aproveitar a ventaxa dos ventos e correntes de aire, os avións aínda poderían ser capaces de chegar a destino a tempo sobre unha terra plana. 21. Como funciona a gravidade na terra plana? Moito antes de que a teoría da gravidade fora sequera un destello na imaxinación de Isaac Newton, a física natural da densidade e a flotabilidade xa explicaba perfectamente por que as mazás se caen. Simplemente, os obxectos caen ou elévanse según a súa densidade relativa ao medio que as rodea. As mazás caen porque son máis densas co aire, mentres os globos de helio suben porque son máis lixeiros. Non se necesita da gravidade. É por iso que as gotas de chuvia caen polo aire e as burbullas de aire se elevan a través da auga. Todo busca a súa densidade relativa e sube ou baixa ata asentarse consecuentemente.
Esta é a razón pola cal unha pedra pequeniña se funde no fondo do océano, pero cruceiros xigantescos e portaavións mantéñense a flote na superficie porque, aínda que unha pedriña sexa tan pequena, a súa masa en relación co seu volumen, a súa densidade, é maior ca da auga e, polo tanto, fúndese. E aínda que un cruceiro sexa tan grande, a súa masa en relación co seu volumen é menor en densidade ca a auga e, polo tanto, flota. Se a mazá de Newton houbera caído nunha poza en lugar de sobre a súa cabeza, houbera visto que a mazá só caeu polo aire porque era máis densa que o aire, pero logo flotou sobre a auga porque era menos densa ca a auga. Algúnha vez notaches que é máis fácil manterse a flote cos pulmóns cheos de aire que cando están baleiros? Os submarinos flotan na superficie cando os seus tanques de lastre están cheos de aire, pero cando se abren as comportas e entra a auga de mar, comezan a fundirse a medida que aumenta a densidade do submarino respecto da auga. Dependendo da profundidade a que desexen bucear, os navegantes simplemente axustan a proporción de aire e auga nos tanques e cando están listos para volver a subir, soplan o aire comprimido nos tanques e obrigan a auga de mar a saír, o que reduce a densidade provocando que volvan a subir á superficie. Tamén podemos probar este feito de densidade relativa enchendo un globo de plástico con aproximadamente a metade de helio e a metade de aire. Xa que o helio é máis lixeiro que o oxíxeno, o nitróxeno e outros gases que compoñen o aire que nos rodea, enchendo un globo coa cantidade xusta de helio para compensar e equilibrar a densidade do plástico, dá como resultado un globo que levita e desafía a gravidade en equilibrio, xa que nin sobe nin baixa. Os escépticos a miúdo pregúntanse: se a gravidade non existe e os obxetos simplemente se caen porque son máis densos que o medio que os rodea, por que os obxetos de diferentes masas caen todos á mesma velocidade? Se non hai gravidade, por que cae un globo de helio nunha cámara de vacío? E sen gravidade, por que é que exactamente as cousas caen cara abaixo cando se soltan en lugar de cara arriba ou cara aos lados? Para empezar, unha pluma e unha bigornia caerán a velocidades diferentes porque un é radicalmente máis denso que o medio circundante, aire, mentres que o outro non o é. Imaxina unha semente de dente de león e un ladrillo ou un anaco de papel e unha rocha. Estes exemplos e moitos outros máis caen a velocidades drásticamente diferentes, desacreditando a suposta velocidade uniforme de aceleración debido á gravidade de 9,81 metros por segundo ao cadrado. Este fenómeno titularíase, con maior precisión, a máxima aceleración cara ao equilibrio de densidade. Sempre que algo teña suficiente masa e sexa o suficientemente aerodinámico como para anular a resistencia do aire, caerá a través do aire aproximadamente á mesma velocidade, pero se cambiamos o medio de aire a auga, por exemplo, os obxetos xa non caerán ao mesmo tempo, novamente desacreditando esta suposta constante gravitacional. Nunha cámara de vacío, o medio de aire é eliminado por completo para que todos os obxetos, incluídas unha pluma e unha bola de boliche, caian á mesma velocidade máxima. Ao eliminar o medio da ecuación por completo, todos os obxetos, incluído un globo de helio, caerán ao chan simultaneamente. Sen ningún medio para moverse a través, a taxa de caída de todos os obxetos é igual. Pero isto non ten nada que ver con algunha mítica forza de atracción e todo que ver co feito de que a densidade do medio circundante reduciuse a cero. Polo tanto, en realidade, xa que unha pluma, unha bola de boliche ou calquera outra cousa dentro dunha cámara de vacío é infinitamente máis densa que o espazo vacío que ten unha densidade de cero, todo cae á mesma velocidade de 9,81 metros por segundo ao cadrado. O cal é, de feito, a taxa de caída constante da materia no espazo baleiro, ou a máxima aceleración cara ao equilibrio de densidade, mais non unha velocidade uniforme de aceleración debido á gravidade. En canto a por que os obxetos caen cara abaixo cando se deixan caer, en lugar de ir cara arriba ou cara aos lados, en primeiro lugar, hai un gradiente de presión formado pola cantidade de aire, auga e terra apilados sobre ti nunha columna,
o que aumenta o peso da presión. O peso é a densidade canto máis abaixo un vai, o cal define a dirección. En segundo lugar, os globos de helio caen cara arriba, non cara abaixo, demostrando que non hai un sesgo direccional cara abaixo. Tamén se pode probar este punto tirando varios tipos de rocas nun estanque, incluída unha pedra pómez. Todas as rocas afundiránse ata o fondo excepto a pedra pómez, que se elevará de volta á superficie. Isto débese a que a pedra pómez ten unha densidade menor que a da auga, ou igual que os globos de helio teñen unha densidade menor que o aire. A densidade relativa, ao ser máis baixa a do medio que os rodea, fai que os obxetos se eleven, así como as cousas con densidade máis alta que o medio que as rodea se caen. Isto todo se explica perfectamente pola física natural da densidade e a flotabilidade, a cal era perfectamente ben coñecida e entendida desde moito antes de que Sir Newton a renomeara e remodelara para que encaixara coa súa teoría heliocéntrica do cosmos. 22. Como funcionan o amencer e o atardecer na Terra plana? No modelo da Terra plana, os focos de luz de Sol e Lúa están perpetuamente flotando sobre e paralelos á superficie da Terra. Desde o noso punto de vista, debido á lei de perspectiva, as dúas luminarias parecen elevarse polo horizonte ao leste, alcanzar os seus picos de altura sobre a cabeza e logo fundirse baixo o horizonte ao oeste. Non se escapan pola parte inferior da Terra plana como os burlóns detractores a miúdo afirman, senón que rotan en círculos concéntricos no sentido das agullas do reloxo arredor das circunferencias dun trópico a outro trópico. A aparición da elevación, o cénit e as postas de sol no horizonte débense á lei común da perspectiva, onde os obxectos aparecen elevados sobre a nosa cabeza cando están cerca, pero na distancia gradualmente baixan ata chegar ao punto de fuga. Aínda que o Sol está en todo momento arriba e paralelo á superficie da Terra, parece ascender ao firmamento desde a mañá ata mediodía e descender e fundirse baixo o horizonte ao anoitecer. Isto surxe dunha simple e en todas partes visible lei da perspectiva. Unha bandada de paxaros, ao pasar sobre un campo plano ou pantanoso, sempre parece que descende a medida que se alonxa. E se a bandada é extensa, o primeiro paxaro parece máis baixo ou máis próximo ao horizonte que o último. A luz máis lonxana nunha fila de lámparas parece máis baixa, aínda que cada unha estea á mesma altitude. Tendo en conta estes fenómenos, verase facilmente como o Sol, aínda que sempre estea paralelo á superficie da Terra, debe parecer ascender cando se acerca e descender despois de deixar a posición meridiana ou do mediodía. Que pode ser máis común que a observación de que, de pé nun extremo dunha larga fila de farolas, as máis próximas a nós parecen ser as máis altas e as máis lonxanas as máis baixas, mentres que ao avanzar cara ao extremo oposto da serie de farolas, as que nos quedan máis cerca parecen aumentar e aquelas das cales nos vamos alonxando parecen volverse gradualmente máis baixas. Este é un efecto ordinario da perspectiva, polo cal un obxecto parece máis e máis baixo a medida que o observador se alonxa máis e máis del. Calquera pode intentar o experimento de mirar o faro, a igrexa, a torre dunha igrexa, un monumento, unha lámpara de gas ou outro obxecto elevado desde unha distancia de só unhas poucas iardas e advertir o ángulo desde o que se observa. Ao alonxarse, o ángulo co que se ve disminuirá e o obxecto parecerá máis e máis baixo a medida que aumente a distancia do observador. Ata que en certo punto, a liña de visión do obxecto e a superficie aparentemente ascendente da Terra sobre a cal se atopa converxerán no ángulo que constitúe o punto de fuga ou o horizonte, máis alá do cal será invisible. Dr. Samuel Robotham, Synthetic Astronomy, Earth Not a Globe, 85 e 231.
Os defensores do globo a miúdo insisten en que esta explicación é incorrecta e desafían aos terraplanistas con que se o Sol simplemente desapareceu debido á perspectiva, entón unha boa cámara con zoom debería poder devolvelo á vista completamente como os barcos cando desaparecen máis alá do horizonte. En realidade, acercar con zoom un barco a unhas poucas millas de distancia é moi diferente de traer de volta ao Sol desde máis de 3.000 millas, 5.556 kilómetros. Ademais, os barcos soen viaxar a só unhas poucas millas por hora, mentres que o Sol viaxa a máis de 1.000 millas por hora, polo cal a ventana de oportunidade para intentar este experimento é de só uns minutos. Primeiro, espere a que a metade do Sol desapareza baixo o horizonte, de maneira que só se poida ver a metade superior e a metade inferior xa non sexa visible. Despois, usando unha cámara con suficiente capacidade de aumento, ao facer zoom na metade xa desaparecida do Sol, poderase traer o Sol enteiro de volta á vista. Logo, a medida que se acerque e sea lonxe, o Sol parecerá elevarse por encima ou afundirse por debaixo do horizonte, incluso a miúdo cunha porción significativa de ceo reaparecendo por debaixo, demostrando máis alá de calquer sombra de dúbida que o Sol simplemente se alonxa da posición do observador e non cae fisicamente baixo a curvatura dun globo. Os heliocentristas farán crer o contrario do que cada ser humano que camiñe sobre a Terra vexa cos seus propios ollos. É obvio que para calquer neno e para calquer adulto de mente soberana que o Sol, a Lúa, as estrelas e os planetas, toda a luz arriba no ceo, xira sobre e arredor dunha terra inmóvil baixo os nosos pés. Tamén é fácil ver que o Sol e a Lúa son aproximadamente do mesmo tamaño e están situados relativamente cerca da Terra, non 400 veces diverxente e non a millóns de millas de distancia. Abandonar os sentidos e a experiencia cotidiana en favor de tan infundadas fantasías de ciencia ficción é unha falacia de apelación á autoridade tan extrema que deixa ao crente co cerebro lavado, impotente para confiar nos seus propios instintos naturais e encadeado para sempre ás fantásticas explicacións de charlatáns astronómicos. 23. Como funcionan as estacións na Terra plana? No modelo da Terra plana, as luminarias Sol e Lúa xiran arredor da Terra iluminando como focos as áreas sobre as que pasan. A viaxe anual en círculo do Sol comeza no Trópico de Capricornio, no solsticio de inverno, onde fai o seu círculo máis rápido e maior sobre e arredor da Terra. Durante os próximos 3 meses, cada día, o Sol estreita lixeiramente o seu camiño e disminúe a súa velocidade ata que no equinoccio de primavera o Sol desplazouse en espiral desde o Trópico de Capricornio ata o Ecuador. Logo, durante os próximos 3 meses, de novo cada día, o Sol continúa estreitando lixeiramente o seu camiño e retardando a súa velocidade ata o solsticio de verán, cando o Sol fai o seu círculo máis pequeno e máis lento arredor do Trópico de Cáncer. Unha vez que o Sol alcanza este círculo máis interno, comeza a súa viaxe oposta de expansión e aceleración de volta cara ao Trópico de Capricornio. Durante os próximos 3 meses, cada día o Sol ensancha lixeiramente o seu camiño e acelera a súa velocidade ata que no equinoccio de outono o Sol desplazouse en espiral desde o Trópico de Cáncer de volta ao Ecuador. Logo, durante os próximos 3 meses, novamente, todos os días o Sol continúa expandindo lixeiramente o seu camiño e aumentando a súa velocidade ata o solsticio de inverno, cando o Sol repite o seu maior círculo máis rápido arredor do Trópico de Capricornio, para comezar de novo a súa viaxe en espiral. A Terra é unha estructura estirada que diverxe desde o norte central en todas as direccións cara ao sur. O Ecuador, estando a metade de camiño entre o centro norte e a circunferencia sur, divide o curso do Sol en declinación norte e sur.
O círculo máis largo arredor do mundo que fai o Sol é cando alcanzou a súa maior declinación sur. Indo gradualmente cara ao norte, o círculo contraese. En 3 meses aproximadamente, despois de haber chegado ao extremo sur da súa traxectoria, o Sol traza un círculo arredor do ecuador. Aínda seguindo o seu curso cara ao norte, mentres sigue desprazándose arredor e sobre a Terra, noutros 3 meses terá alcanzado a maior declinación norte, cando o Sol volve a comezar o seu recorrido cara ao sur. Nas altitudes do norte, cando vai cara ao norte, o Sol sae cada día máis cedo, está máis elevado ao mediodía e ponse máis tarde, mentres que nas altitudes do sur, ao mesmo tempo, o Sol, como é lóxico, sae máis tarde, alcanza unha menor altitude a mediodía e ponse máis cedo. Nas altitudes do norte, durante o verán do sur, ou sexa, de setembro a decembro, o Sol sae máis tarde cada día, está máis baixo ao mediodía e ponse máis cedo, mentres que no sur sae máis cedo, alcanza unha maior altitude a mediodía e ponse cada día máis tarde. O movemento diario arredor da Terra é a causa de que haxa alternacións de día e noite, mentres os seus traxectos norte e sur producen as estacións. Cando o Sol está ao sur do ecuador, é verán no sur e inverno no norte e viceversa. O feito da alternación das estacións contradí rotundamente o engano newtoniano de que a Terra dá voltas nunha órbita arredor do Sol. Dise que o verán se debe a que a Terra está máis cerca do Sol e o inverno a que está máis lonxe do Sol, pero se o lector segue o argumento en calquer libro de texto, verá que, de acordo coa teoría, cando a Terra está máis cerca do Sol, debería haber verán en ambas latitudes norte e sur, e da mesma maneira, cando está máis alonxada do Sol, debería ser inverno en toda a Terra ao mesmo tempo, porque é todo o globo terráqueo o que se acerca ou se alonxa do Sol. En resume, é imposible dar crédito ás recurrentes estacións no suposto de que a Terra sexa un globo que xira nunha órbita arredor do Sol. Thomas Winship, Synthetic Cosmogony, 124 a 125. A característica esencial do ano é a súa división en 2 períodos iguais de 6 meses baseadas primeiro na duración predominante dos días sobre as noites e viceversa, condicións que se rixen polas diferentes horas de saída e posta do Sol, e, en segundo lugar, pola elevada ou baixa altura alcanzada polo Sol no ceo ao mediodía. O primeiro ciclo durante o cal os días son máis largos que as noites e o Sol alcanza o seu punto culminante do ano, exténdese desde o equinoccio de primavera ata o equinoccio de outono, do 21 de marzo ao 22 de setembro. E o segundo ciclo durante o cal, inversamente, a duración da noite supera a 2 días e o Sol descende ao seu punto máis baixo do ano, exténdese desde o equinoccio de outono ao equinoccio de primavera, do 23 de setembro ao 20 de marzo. Estes 2 períodos de 6 meses tamén son caracterizados por unha oposición de temperatura. Durante o primeiro ciclo, que corresponde á primavera e verán, a calor sube e baixa gradualmente, mentres que durante o segundo ciclo, que comprende o outono e o inverno, é a intensidade do frío a que progresivamente aumenta e disminúe. Gabriel Henriette, Heaven and Earth, 3 e 4. Se o Sol está fixo e a Terra xira ao seu arredor, deberían existir os mesmos fenómenos á mesma distancia a cada lado do ecuador, pero tal non é o caso. Que pode operar para causar que en Nova Zelanda o ocaso sexa máis repentino e as noites sexan moito máis frías que en Inglaterra? O hemisferio sur non pode xirar máis rapidamente que o norte. As altitudes son aproximadamente as mesmas e a distancia arredor dun globo sería a mesma a 50 graus sur e a 50 graus norte, e ao xirar todo unha vez cada 24 horas, a superficie nos 2 lugares debería pasar baixo o Sol coa mesma velocidade, e a luz debería aproximarse na mañá
e retroceder na tarde exactamente da mesma maneira, pero os feitos son o contrario. A constante luz de sol ao norte xenera, coa maior rapidez, numerosas formas de vida vexetal e proporciona subsistencia a millóns de seres vivos. Pero no sur, nunca a luz de sol nin aparece nin se detén en rexión central algunha, senón que pasa rapidamente sobre mar e terra para completar o gran círculo da circunferencia sur en 24 horas. Non ten tempo para excitar e estimular a vida na superficie e, polo tanto, incluso en altitudes sur comparativamente menos baixas, todo ten un aspecto desolado. Estas diferencias entre o norte e o sur non poderían existir se a Terra fora un globo xirando sobre o seu eixe arredor dun sol inmóvil. Os dous hemisferios terían nas mesmas latitudes o mesmo grao de luz e de calor e os mesmos fenómenos xerais tanto en tipos como en graos. As peculiaridades que se atopan no sur, en comparación co norte, son tales como só poden ser nun plano estacionario que ten un centro norte, concéntrico co traxecto dun sol en movimento. Dr. Samuel Robotham, Synthetic Astronomy, Earth Not a Globe, 116 a 121. 24. Como funciona o sol de medianoite na Terra plana? O sol de medianoite é un fenómeno que experimentan os observadores no círculo polar ártico durante o solsticio de verán, onde se pode ver o sol dando voltas 360 graus de arredor sen que nunca se poña. Dependendo de canto ao norte estea o observador, o sol pódese ver durante varios días, semanas, subindo e baixando como de costume, pero nunca quedando oculto tras o horizonte. Isto débese a que o sol, habendo chegado ao trópico de Cáncer, está facendo o seu círculo máis estreito e cerrado sobre a Terra, tanto que os observadores posicionados centralmente dentro do círculo polar ártico nunca, en ningún momento, están o suficientemente lonxe do sol como para que se poña máis alá do seu horizonte. Non é senón ata despois do solsticio de verán que o sol inicia o seu camiño de volta cara ao ecuador, que haberá unha completa posta de sol e os días árticos irán acortándose. Mentres tanto, na Antártida, durante o solsticio de verán, o sol desaparece por completo durante máis de 2 meses, desde mediados de maio ata mediados de xullo, deixando a todo o círculo polar antártico nunha moi fría escuridade. De novo, isto débese a que o sol, ao cerrarse e estreitarse o seu camiño cara ao trópico de Cáncer, significa que se moveu o suficientemente lonxe do perímetro antártico como para non ser visto polos observadores ubicados tan ao sur. Non é senón ata mediados de xullo cando o sol comeza a expandir e ampliar o seu traxecto circular ao sur o suficientemente lonxe como para que os observadores antárticos poidan volver a ver o sol sobre o horizonte e os días antárticos comecen a ser cada vez máis longos. Para axustarse ao modelo heliocéntrico do globo, este fenómeno do sol de medianoite debería tamén ocorrer para os observadores no sur do círculo antártico durante o solsticio de inverno. Dependendo de que tan ao sur estea o observador, durante varios días e semanas debería verse que o sol nunca se pon por completo como sucede no norte. Sen embargo, en realidade, nunca hai luz solar ás 24 horas en ningunha parte da Antártida en ningunha época do ano. Durante o solsticio de inverno, cando o sol está dando voltas na súa traxectoria máis amplia sobre e arredor do trópico de Capricornio, os observadores alonxados o suficiente ao sur experimentarán extensas horas de luz debido á proximidade co sol, pero aínda o observarán saír e poñerse por completo tras o horizonte todos os días. De feito, esta é a razón pola cal os climas ártico e antártico son tan sorprendentemente diferentes.
debido á drástica diferente cantidade de luz solar recibida por cada un. Según o modelo do globo heliocéntrico, tanto o Ártico como a Antártida reciben cantidades comparables de luz solar cada ano e, polo tanto, deberían ter similares temperaturas, cambios estacionais e capacidades de manter a vida vexetal e animal, pero en realidade difiren moito nelo. A Antártida é por moito o lugar máis frío da Terra, cun promedio anual de temperatura de aproximadamente menos 49,4 graus Celsius e un mínimo histórico de menos 93,2 graus Celsius. A temperatura media anual no Polo Norte, en cambio, ten cifras relativamente cálidas de menos 15 graus Celsius. Durante todo o ano, as temperaturas na Antártida varían menos da metade que nas altitudes árticas. Na zona ártica norte disfrútanse veráns moderadamente cálidos e invernos manexables, mentres que na zona do sur nin sequera se quenta o suficiente como para derreter a neve e os xeos perpetuos. A illa de Kerguelen, a 49 grados latitude sur, ten só 18 especies de plantas nativas que poden sobrevivir no seu clima hostil. Compárese isto coa illa de Islandia, a 65 grados latitude norte, 16 grados máis ao norte do Ecuador, do que Kerguelen está ao sur, xa que Islandia é o fogar de 870 especies de plantas nativas. Na illa de Xeorxia, a só 54 grados de latitude sur, a mesma latitude que Canadá ou Inglaterra no norte, onde abundan densos bosques de elevados árbores, o infame capitán Cook escribiu que foi incapaz de encontrar un só arbusto o suficientemente grande como para sequera facer un palillo de dentes. No Ártico hai 4 estacións claramente diferenciadas, veráns cálidos e unha abundancia de vida vexetal e animal na do cal se pode dicir da Antártida. Os esquimais viven tan ao norte como o paralelo 79, mentres que no sur non se atopa ningún home nativo máis alá do 56. Xa que este feito destruiría o modelo heliocéntrico do globo, existe e está vixente desde a década de 1950 un tratado antártico firmado por máis de 50 países que proíbe todo viaxe e exploración independente na Antártida. Coa excepción de caros tours aos pingüinos sempre acompañados e con contratos aprobados polo goberno, a ninguén se lle permite poñer un pé na Antártida, especialmente non durante o solsticio de inverno, momento no que supostamente debería haber unha constante luz solar ás 24 horas. Xa que esta mentira en particular é tan importante para a fachada heliocéntrica, se se busca en internet encontrarase un par de vídeos que pretenden mostrar a luz do sol ás 24 horas na Antártida, pero igual que o resto da patética evidencia en vídeo do globo, todos son falsos. O vídeo máis popular que supostamente mostra un time-lapse de 24 horas na Antártida en realidade ten montañas accidentalmente superpostas co texto do vídeo, demostrando que é un fraude fríamente calculado. Outros vídeos simplemente mostran un time-lapse do sol de medianoite do Ártico, pero afirmando que é na Antártida. Hai dúcias de vídeos claramente xenuínos onde se pode ver en internet o sol de medianoite no Ártico e se pode viaxar libremente sobre o círculo polar ártico para experimentalo persoalmente. Polo contrario, sen embargo, só hai un par de vídeos claramente falsos en internet do suposto sol de medianoite antártico e nunca se pode viaxar libremente alí para experimentalo por un mesmo. 25. Como funcionan as eclipses na Terra plana? Moita xente pensa que a capacidade da astronomía moderna para predicir con precisión as eclipses lunares e solares é resultado e proba positiva da teoría heliocéntrica do universo. Sen embargo, é un feito comprobado que as eclipses foron preditas con precisión por culturas de todo o mundo durante miles de anos antes de que a heliocéntrica Terra bola
fora sequera un mínimo asomo na imaxinación de Copérnico. Desde Ptolomeo no século I despois de Cristo, predixéronse eclipses durante 600 anos sobre a base dunha terra plana e estacionaria coa mesma precisión que calquera que viva hoxe en día. Desde o ano 600 a.C., Tales de Mileto predixo con precisión un eclipse que puxo fin á guerra entre medos e lidios, e fai 3000 anos caldeos, exipcios, indios, chinos e outros predeciron con precisión eclipses a segundos dos métodos modernos. As eclipses ocorren regularmente con precisión en ciclos de 18 anos, polo que independentemente do xeocentrismo ou o heliocentrismo, de cosmoloxías planas ou do globo terráqueo, as eclipses pódense calcular con precisión con independencia de tales factores. Os heliocentristas afirman que outra suposta proba da forma globular da Terra sería que as eclipses lunares son causadas pola sombra da súa terrabola ocultando a Lúa. A idea é que as esferas do Sol, a Terra e a Lúa se aliñan perfectamente como tres bolas de billar en fila para que a luz do Sol proxecte a sombra da Terra sobre a Lúa. Por desgracia para eles, esta explicación vólvese completamente inválida debido ao feito de que as eclipses lunares ocorreron e continúan ocorrendo regularmente cando tanto o Sol como a Lúa están aínda visibles ambos sobre o horizonte. Pero para que a luz do Sol proxecte a sombra da Terra na Lúa, os tres corpos deben estar aliñados en 180 graus. Xa na época de Plinio hai rexistros de eclipses lunares que ocorren cando aínda tanto o Sol como a Lúa son ambos visibles no ceo, algo que continúa ocorrendo durante as eclipses lunares ata o día de hoxe. Nun intento de explicar as inconsistencias na súa teoría, os heliocentristas, polo xeral, reclaman que a refracción da luz debe ocorrer nunha escala o suficientemente grande como para explicar ditos fenómenos, pero incluso se esta groseiramente inverosímil explicación por enxeñería inversa de control de danos fora aceptada, tampouco se explica como os observadores da Terra son supostamente capaces de ver obxetos a 12.000 millas a 180 graus arredor da Terra globular. A realidade é que as eclipses son un fenómeno moito máis oculto e misterioso que aliñar tres bolas de billar. As eclipses lunares só ocorren durante lúas cheas, cando a Lúa está no punto de cruce da eclíptica oposta ao Sol, e as eclipses solares só ocorren durante lúas novas, cando a Lúa está no punto de cruce da eclíptica e aliñada co Sol. Tales conxuncións e oposicións solar e lunar ocorren un mínimo de 4 veces por ano solar e, dependendo das súas latitudes exactas e da ubicación do observador, produciránse eclipses totales, parciales ou anulares. Na cosmoloxía antiga, estes nodos lunares e as eclipses que os acompañaban eran personificados como deuses Rahu e Ketu, mostrados a miúdo devorando ao Sol e á Lúa. Durante as eclipses solares, a conxunción da Lúa nova cruza directamente ao Sol, causando o efecto de apagón, e durante as eclipses lunares, a oposición da Lúa chea ao Sol causa a tonalidade de vermello oscuro. Este é un fenómeno completamente celestial que involucra as luminarias e as súas interaccións regulares entre sí, e de ningunha maneira un fenómeno terrestre que implique a Terra baixo os nosos pés causando sombras proxectadas cara arriba nos ceos. 26. Como funcionan as estrelas do sur na Terra plana? A Terra é unha planicie nivelada e inmóvil, co Sol, a Lúa e as estrelas xirando unha e outra vez sobre e arredor de nós, tal como se experimenta todos os días. O Polo Norte é o punto central dun monopolo magnético con Polaris, a estrela do Polo Norte, situada en liña recta vertical arriba deste. Polaris é a única estrela inmóvil nos ceos con todas as demais constelacións xirando en círculos perfectos sobre a Terra cada noite. Os chamados planetas, coñecidos polos antigos como estrelas errantes, foron chamados así porque xa nese entón
foron observados, como podemos observar hoxe, que se movían polos ceos cos seus patróns de movimento únicos, similares a espirógrafos, realizando movimentos cara adiante e retrógrados sobre e arredor da Terra durante os seus ciclos. Así mesmo, as estrelas fixas denomináronse así porque se observaba entón, como podemos observar hoxe, que permanecían fixas nos seus patróns de constelacións noite tras noite, ano tras ano, século tras século, nunca cambiando a súa posición aparente. Se a Terra fora realmente unha bola espacial que se inclina, se tambalea e xira, como a NASA e a moderna astronomía proclaman, rotando a 1000 millas por hora, 1852 km por hora sobre o seu eixe, xirando a 67.000 millas, 124.084 km por hora arredor do Sol e movéndose en espiral a 500.000 millas por hora, 926.000 km por hora arredor da galaxia e disparando varios millóns máis de millas por hora a través do universo, os patróns de estrelas nunca se verían iguais 2 noites seguidas e moito menos se fixarían exactamente as mesmas constelacións durante miles e miles de anos. A realidade é que a Terra e Polaris non se moven mentres todo o demais nos ceos xira sobre a Terra e arredor de Polaris de leste a oeste como na cúpula dun planetario. O noso planetario natural, sen embargo, é tan vasto que a perspectiva non permitirá que ningún observador vexa todas as estrelas simultaneamente desde calquer punto de vista. Podemos ver Polaris, a Osa Maior e Menor, e outras constelacións do norte desde todos os puntos ao norte do Ecuador simultaneamente, pero á inversa non se pode ver a chamada estrela do Polo Sur Sigma Octantis, a constelación da Cruz do Sur ou outras constelacións simultaneamente desde calquer punto de observación ao sur do Ecuador, porque todas percorren un gran arco ao sur desde a súa saída pola noite ata a súa posta pola mañá. Mirando ao norte, as estrelas xiran en sentido contrario ás agullas do reloxo de dereita a esquerda. Mirando ao sur, xiran no sentido das agullas do reloxo de esquerda a dereita. Mirando ao leste, saen ao frente e póñense por detrás. Mirando ao oeste, saen por detrás e póñense por diante. Polo tanto, o seu movimento, ángulo e inclinación aparente cambian dependendo de onde un se encontre na Terra e en que dirección se está mirando. Pero o seu movimento real sempre é de leste a oeste. Outra cousa é certa, que desde o Ecuador a estrela polar norte e as constelacións da Osa Maior, Osa Menor e moitas outras pódense ver desde cada meridiano simultaneamente, mentres que no sur, desde o Ecuador, nin a chamada estrela polar sur nin a remarcable constelación da Cruz do Sur poden ser vistas simultaneamente desde cada meridiano, mostrando que todas as constelacións do sur, estrela polar incluída, fan un barrido sobre un gran arco sur a través do meridiano desde a súa saída ao anoitecer ata a súa posta ao amencer. Pero se a Terra é un globo, Sigma Octantis, a estrela polar sur, e a Cruz do Sur, unha constelación circumpolar, serían todas visibles ao mesmo tempo desde cada longitude na mesma latitude, como é o caso da estrela polar norte e as constelacións circumpolares norte. Sen embargo, este non é o caso. Autor Samuel Robotham, Synthetic Astronomy, Earth Not a Globe, 286. 27. Como funcionan as mareas na Terra plana? Isaac Newton teorizou algo comunmente ensinado e crido hoxe en día, que as mareas oceánicas da Terra son causadas pola atracción lunar gravitatoria. A gravidade da Lúa supostamente xenera algo chamado forza das mareas, que fai que a Terra e a súa auga sobresaian non só do lado máis próximo á Lúa, senón tamén do lado máis alonxado á Lúa. Sen embargo, usando os seus propios cálculos e prediccións, se a Lúa ten 2.160 millas de diámetro, 4.000 kilómetros, e a Terra 8.000 millas, 14.816 kilómetros, dedúcese que a Terra ten 87 veces máis masa. E, polo tanto, o obxecto máis grande debería atraer o máis pequeno e non ao revés.
Os heliocentristas afirman que a maior gravidade da Terra é o que mantén a Lúa en órbita. Polo tanto, é imposible que a gravidade moito menor da Lúa substitúa a gravidade da Terra ao nivel do mar, onde a súa atracción gravitatoria superaría a da Lúa aínda en maior medida. Se a Lúa ten suficiente influencia gravitatoria para levantar a auga do océano, aínda que sexa un só centímetro dos seus profundos recovecos onde a atracción gravitatoria da Terra é exponencialmente maior, entón nada hai na teoría da gravidade que impida que a auga continúe a súa atracción ata a Lúa mesma. Ademais, a velocidade e a traxectoria da Lúa son uniformes, razón pola cal deberían exercer unha influencia uniforme sobre as mareas da Terra e non, como sucede na realidade, que as mareas varíen tanto. En Port Natal, por exemplo, a subida e baixada é de só 6 pés, 1,8 metros, mentres que en Beira, a 600 millas, 965 kilómetros pola costa, a subida e baixada é de 26 pés, 7,9 metros. Non só isto, senón que se a gravidade da Lúa realmente estivera xerando unha forza de marea que fixera que a Terra e as súas augas se sobresalten, entón todo lago, pantano, estanque e demais augas de interior se verían afectadas de maneira similar e deberían ter mareas tamén. Estes e outros problemas fixeron que Isaac Newton admitira abertamente que a súa explicación das mareas era a parte menos satisfactoria da súa teoría da gravitación. Así, fomos levados pola pura forza da evidencia á conclusión de que as mareas do mar non surxen da atracción gravitacional da Lúa, senón simplemente do ascenso e descenso dunha Terra que flota nas augas do Gran Abismo. Esa calma cuya existencia se acha no fondo dos grandes mares non sería posible se as augas foran alternamente levantadas pola Lúa e arrastradas cara abaixo pola Terra. Tendo en conta o feito de que existe unha presión continua da atmósfera sobre a Terra e asociando o feito de que a Terra é un vasto plano extendido sobre as augas, verase que necesariamente debe fluctuar levemente ou subir e baixar lentamente na auga. Como pola acción da atmósfera, a Terra se deprime lentamente, a auga móvese cara á beira do mar que retrocede e produce a marea alta. Cando pola reacción da resistencia oceánica media a Terra ascende gradualmente, as augas retroceden producíndose a marea baixa. Esta é a causa xeral das mareas. Calquera que sexan as peculiaridades que se queiran observar, poden atribuírse á reacción das canles, baías, cabos e outras causas locais. Dr. Samuel Robotham, Synthetic Astronomy, Earth Not a Globe, 108 a 110. As mareas varían moito en altura debido principalmente ás diferentes configuracións das terras adxacentes. En Chepstow elévase a 60 pés, 18,2 metros, en Portishead a 50, 15,24 metros, mentres que na baía de Dublin a 12, 3,6 metros, e en Wexford só 5 pés, 1,5 metros. O feito de que a terra mesma ten un lixeiro movimento trémulo pódese ver no movimento de nivelación incluso cando está fixado da maneira máis firme posible e que o mar ten unha fluctuación pódese atestiguar pola oscilación dun barco ancorado no día máis en calma do verán. O motivo polo cal as mareas son tan regularmente afectadas é a día de hoxe só unha conxectura. Posiblemente se deba á presión atmosférica sobre as augas do Gran Abismo ou tal vez incluso a Lúa mesma poida influir na atmósfera aumentando ou disminuindo a súa presión barométrica e indirectamente o ascenso e descenso da Terra nas augas. David Wardell Scott, Terra Firma 259 a 260. As mareas son claramente un produto das augas oceánicas interconectadas e non das outras augas da Terra, e, polo tanto, xa sexan causadas por unha fluctuación natural da Terra que descansa sobre o Gran Abismo, como indicaron os autores anteriores xunto a outros autores do século XIX, ou porque, como din nos seus relatos os máis confiables antigos exploradores, existe unha fascinante posibilidade máis. Moitas culturas, ao largo da historia, deixaron rexistro de que no Polo Norte
existe unha gran montaña de pedra imantada rodeada por un enorme vórtice de remuíño que din que causa as mareas da terra. Este remuíño supostamente invirte a súa dirección alternamente cada 6 horas, tirando e empuxando as augas do océano, cal alento de Gaia no punto central umbilical da terra, inhalando e exhalando 2 veces ao día. Se é certo, isto explica a constante regularidade das mareas altas e baixas mellor que calquera outra teoría proposta. As antigas lendas nórdicas afirman que un xigantesco e violento remuíño coñecido como Hvergomir, ou o Pozo do Mundo, rodea a montaña polar e mediante 4 ciclos diarios de 4 a 6 horas cada un de tirar e empuxar a través de canles subterráneos fai as subidas e baixadas das mareas da terra. Rexistros históricos deste abismo profundo pódense atopar xa no século VIII despois de Cristo, cando Paulus Diaconus ou Pablo Diácono escribiu na súa Historia Langobardorum. Non moi lonxe da beira do mar, onde o océano se extende sen límites, está ese profundo abismo das augas que comúnmente chamamos o embigo do océano. Dise que succiona as olas 2 veces ao día e as regurxita de novo, como se demostrou que sucede ao largo destas costas, onde as olas se precipitan e retroceden con temible rapidez. Debido ao remuíño do que falamos, afírmase que os barcos son arrastrados a miúdo con tal rapidez que parecen flechas voando polo aire e perdéndose no golfo dunha espantosa destrucción. A miúdo, xusto cando están a punto de afundirse, son traídos de volta por un repentino arrastre das olas e son enviados de novo cerca, coa mesma rapidez coa que foron arrastrados. En 1035 despois de Cristo, o explorador frixio Adán de Bremen relatou o seu encontro mortal con esta sima abismal no seu libro Gesta Hammaburgensis Ecclesiae Pontificum, declarando que de repente caeron nesa ensordecedora e escura néboa oceánica que dificilmente se podía penetrar coa mirada e contemplaron unha corrente do océano fluctuante que retornaba a un misterioso manantial e que coa máis furiosa impetuosidade atraeu os infelices mariñeiros que na súa desesperación só pensaban na morte e o caos. Isto din que é a sima abismal, tan profunda que se di que todo o refluxo do mar, que parece disminuir, é absorbido e logo regurxitado, como se soe describir a fluctuación crecente. Como os compañeros imploraban a clemencia de Deus para recibir as súas almas, o empuxe cara atrás do mar arrastrou algunhas das súas embarcacións, pero a súa exección cara adiante arroxou ao resto moi por detrás dos demais. Liberados pola oportuna axuda de Deus do perigo inminente que tiñan ante os seus ollos, remontaron a marea remando con todas as súas forzas. Giraldus Cambrensis, ou Xeraldo de Gales, archidiácono de Brecon e secretario real do rei Enrique II, escribiu na súa obra de 1188 Topografía Ibérnica, que non lonxe das illas, cara ao norte, hai un asombroso remuíño no mar cara ao que hai unha corrente fixa das olas de todas partes, ata que derramándose nos recovecos segredos da natureza, son tragadas, por así decilo, no abismo. Se unha embarcación tivera a desgracia de pasar nesa dirección, sería atrapada e arrastrada pola forza das olas e absorbida por dito vórtice sen posibilidade de escaparse. Hai 4 destes remuíños no océano descritos polos filósofos estando nas 4 partes diferentes do mundo. Conxeturouse que as correntes mariñas, así como os ventos, están reguladas por principios fixos. O remuíño tamén foi mencionado noutra obra do século XII, Historia Norvegiae, onde o autor, un monxe noruego anónimo, ofrece unha descripción particularmente detallada, afirmando que o maior de todos os remuíños encóntrase alí, engulle os barcos máis fortes, absorbéndoos nunha marea baixa e cuspindo os seus fragmentos nun eructo durante a marea alta. Hai un abismo moi profundo na propia terra,
e xunto a el hai cavernas coa boca aberta que conteñen ventos que se di que son xerados pola respiración da auga, e estes son o alento dos vendavais. De feito, mediante a súa respiración, estes ventos atraen cara a eles as augas do mar a través de pasaxes ocultos na terra, encerrándoas nas bóvedas do abismo, e logo, coa mesma forza, expúlsanas novamente, causando marexadas, crecidas e remoíño de brotes de auga. Tamén ocorren terremotos e varias emisións de vapor e conflagración, xa que cando o alento do vento contido nas fazulas da terra presiona para saír, sacode os fundamentos do mundo cun ruxido espantoso e oblígao a tremer. Entón, cando o alento do vento loita contra o lume no interior da terra, incluso en pleno océano, as profundidades resquebráxanse e vense emerxer exhalacións afumegantes e chamas sulfurosas. En 1508, o cartógrafo Johannes Ruysch publicou un mapa mundial que mostraba a montaña polar e o remuíño coa seguinte inscripción: baixo o polo ártico hai unha alta roca magnética de 33 millas xermánicas de circunferencia. Un mar embravecido rodea esta roca como se a auga se descargara cara abaixo desde un xarrón a través dunha abertura con 4 bocas debaixo. Mais tarde, en 1595, o cartógrafo máis coñecido da historia, Gerardus Mercator, publicou a súa Septentrionalium Terrarum Descriptio, que mostraba en detalle a montaña polar e o remuíño circundante xunto coa seguinte descripción: un monstruoso golfo no mar cara ao cal, desde todos os lados, as olas do mar, vidas de remotas partes, converxen e corren xuntas como traídas alí por un conducto, desembocando nestes misteriosos abismos da natureza, son como devoradas, e se acontecera que un barco pasara por alí, sería apresado e arrastrado polas olas cunha violencia tan poderosa que esta forza famenta tragaríao inmediatamente para non volver a aparecer. Unha carta que se conserva de Mercator dirixida a John Dee, asesor da reina Elizabeth I, proporciona máis detalles afirmando: no medio dos 4 países hai un remuíño no cal se baleiran estes 4 mares que dividen o norte, e a auga xira e descende á terra como se unha estivera vertendo a través dun embudo de filtro. Ten 4 graos de ancho en cada lado do polo, é dicir, 8 graos en total. Ata mediados do século XVII, a montaña polar e o remuíño circundante continuaron aparecendo na cartografía e a cosmografía. Foron incluídos no mapa de Linschoten de 1595, o Ortelius de 1599, o Festivalist Geographicus de Quod de 1608, o mapa de Ondius de 1619, o mapa de Purchas de 1625 e na cosmografía de Heylin de 1659. Escribiu sobre eles firmando que dice que baixo o polo ártico hai unha roca negra de altura prodixiosa dunhas 33 leguas en brúxula e que a terra adxacente é desgarrada polo mar en 4 grandes illas, xa que o océano rompe violentamente a través dela e divídese por 19 canales, facendo 4 euripi ou feros remuíños polos que as augas finalmente son levadas cara ao norte e engullidas nas entrañas da terra. Ese euripus ou remuíño que é creado polo océano Escita ten 5 entradas e debido ao seu paso recto e ao seu curso violento nunca se conxela. O outro, na parte posterior de Groenlandia, que ten unha lonxitude de 37 leguas, ten 3 ensenadas que permanecen conxeladas 3 meses ao ano. Certo erudito de Oxford informa que estes 4 euripis son levados con tal furiosa violencia cara a algún golfo no que finalmente son tragados que ningún barco é capaz de deter a corrente cun vendaval tan forte, e, sen embargo, nunca hai un vento tan forte como para facer mover un muíño de vento. Así que, en resumo, a explicación moderna prevalecente de que as mareas da Terra son causadas pola gravidade da Lúa é probablemente incorrecta por varias razóns, que inclúen o seu insuficiente poder de atracción,
a falta de uniformidade das mareas e a falta das mareas en todos os corpos de auga do interior. A súa verdadeira causa podería ser, como Samuel Robotham propuxo, a suave fluctuación natural da Terra nas augas das grandes profundidades, pero esta simple explicación por si soa non proporciona unha resposta para a perfecta regularidade das mareas que soben e baixan cada 6 horas. Para dar conta disto, os antigos exploradores e cartógrafos ofrecen a posibilidade moito máis fascinante dun burato do mundo baixo o polo, empuxando e tirando de todas as augas oceánicas da Terra a través de enormes cavernas subterráneas. Existe evidencia circunstancial moderna que tamén dá unha forte credibilidade a esta idea. O máis grande remuíño coñecido públicamente no mundo chámase Saltstraumen, xusto ao norte do Círculo Polar Ártico en Noruega, onde 400 millóns de metros cúbicos de auga pasan a través dun estreito de 3 km de largo e 150 metros de ancho, alcanzando velocidades de 10 metros por segundo. Similar ás lendas de Hvergomir, este remuíño nórdico en realidade surxe exactamente 4 veces ao día cada 6 horas, xunto coa fluctuación das mareas. De feito, a maioría dos remuíños que ocorren naturalmente no mundo, incluídos os famosos remuíños de Naruto en Xapón, fórmanse 4 veces ao día cada 6 horas a medida que as mareas cambian. Se as antigas lendas son certas, isto tamén potencialmente explica por que existen restriccións estrictas de voo e navegación no Polo Norte e por que exploradores como Rodney Kluf foron rexeitados a punta de pistola por buques militares rusos cando intentaban explorar de forma independente a rexión do Polo Norte. Hoxe en día, o Pozo do Mundo case desapareceu dos mapas e mentes modernos, pero coa actual crecente marea de verdade, con toda seguridade, virán máis revelacións. 28. Como funcionan os volcáns e os terremotos na Terra plana? Unha pregunta que me fan a miúdo é como funcionan os terremotos e os volcáns nunha terra plana. A resposta curta é que, como sexa que os terremotos e os volcáns funcionen nunha terra con curvatura, funcionan exactamente da mesma maneira nunha terra sen curvatura. Non é necesaria unha explicación especial para estes fenómenos porque para as teorías que existen acerca destes fenómenos, a forma da Terra é irrelevante. Dito isto, a teoría predominante sobre a causa dos terremotos en realidade ten máis sentido nunha terra plana que nunha esférica. A teoría das placas tectónicas argumenta que grandes placas de terra adxacentes xeran fricción ata que por unha falla un plano deslízase debaixo do outro causando un terremoto. Isto teóricamente podería suceder independentemente da forma da Terra, pero incluso nas imaxes habituais dos medios de comunicación e na terminoloxía empregada, tanto as placas tectónicas como os planos de falla suxiren a xeoloxía dun plano nivelado e non unha bola esférica. En canto aos volcáns, o modelo do globo afirma que a lava que entra en erupción e é expulsada dos volcáns provén das profundidades dun máxico centro de magma da súa terra chupa-chups. Pero en realidade, a operación de perforación máis longa e profunda da historia na faz da Terra, o Pozo Superprofundo de Kola, en Rusia, deu como resultado, despois de 20 anos e rompendo varios taladros, que lograron perforar apenas 8 millas, 12,88 kilómetros, cara abaixo, polo que todo o modelo da Terra esférica que se ensina nas escolas, mostrando unha corteza, manto externo, manto interno, núcleo externo e capas do núcleo interno, onde supostamente descansa este magma fundido, son puras especulacións, posto que nunca se penetrou máis alá da cortiza. O que si sabemos é que a materia da Terra se volve máis densa e máis presurizada, polo tanto, máis quente canto máis se descende. A súa maior profundidade de pouco menos de 8 millas, o pozo superprofundo máis frío, rexistrou unha temperatura abrasadora de 356 graus Fahrenheit, 180 graus Celsius. A medida que se perfora cara abaixo,
A temperatura gradualmente aumenta aproximadamente 1 grao Fahrenheit por cada 50 pés, 15,24 metros. Así que despois de só 1,5 millas cara abaixo, 2,41 kilómetros, xa se alcanza a temperatura de auga fervendo, e para cando se alcancen as 15 millas, 24,14 kilómetros cara abaixo, todas as rocas se terán derretido e fundido. O profesor Silliman, no American Journal of Science, escribiu que, ao perforar os pozos artesianos en París, a temperatura aumentou a razón d'1 grao por cada 50 pés, 15,24 metros cara abaixo, e razonando por causas que se sabe que existen, toda a parte interior da Terra, ou ao menos unha gran parte, é un océano de roca fundida axitada por ventos violentos. Os estratos superiores do chan comparten todas as variacións de temperatura que dependen das estacións e esta influencia exércese a unha profundidade que, aínda que varía coa altitude, nunca é moi grande. Mais alá disto, a temperatura aumenta en proporción a medida que descendemos a maiores profundidades e demostrouse mediante numerosos e repetidos experimentos que o aumento da temperatura é un promedio de 1 grado Fahrenheit cada aproximadamente 54,5 pés, 16,61 metros. Polo tanto, resulta que nunha profundidade dunhas 12 millas, 19,31 kilómetros desde a superficie, estaremos ao borde dunha masa incandescente. Noutras palabras, o magma fundido non se orixina a varios miles de millas debaixo de nós no núcleo dun globo, senón que é unha capa ao noso nivel terra que comeza só de 12 a 15 millas, 19 a 24 kilómetros cara abaixo. Esta masa fundida de materia e gases tóxicos que se move lentamente encontra e crea áreas de menor resistencia que finalmente terminan no que chamamos terremotos e volcáns. O movemento e presión causa planos de corte, dobreces e fallas que cando se reasentan no seu sitio son denominados terremotos e as válvulas de liberación de presión que expelen os excesos de magma e gases nocivos denomínanse volcáns. É por iso que os terremotos e os volcáns a miúdo están activos simultaneamente e que a gran maioría dos volcáns do mundo existen ao longo das principais fallas sísmicas de terremotos. De feito, só o cinturón de fogo do Pacífico alberga o 90% dos terremotos rexistrados no mundo e o 75% dos volcáns activos do mundo. O profesor Silliman continúa: é un feito ben comprobado por investigacións científicas que todo o interior da Terra é unha masa de lume e que o que chamamos terra firme non é máis que unha cortiza ou casca coa que se mantén encerrada esa masa de lume. É certo que pola acción deste lume a cortiza terrestre é perforada en moitos lugares con grandes conductos que actúan como chimeneas dun forno interior. Contáronse ata 700 destas chimeneas e destas 300 están neste momento activamente operativas, emitindo non só fume e vapor, senón tamén, en intervalos, chamaradas de masas de materia licuada. Cada volcán é unha válvula de seguridade lista para aliviar a presión desde adentro cando esa presión aumenta a un certo grao de intensidade, ou servindo como escape de conflagracións, que, sen un escape, poderían facer pedazos a cortiza habitable. O doutor Samuel Robotham escribe: os volátiles produtos deste lume interno, ao ser por forza eliminados e ocasionalmente acumulados e explotados, romperon as formacións estratificadas e produciron a confusa condición irregular que observamos agora. De aí surxiron os terremotos, volcáns e outras convulsións da natureza. Os produtos da acción volcánica permítennos determinar o carácter do lume interno e cales son os elementos involucrados na combustión. Algúns destes produtos son de carácter velenoso e, sendo arroxados en inmensos volumes desde os cráteres en varias partes da Terra, son dispersados polos ventos e difundidos a través da atmósfera, a miúdo en tales proporcións
que actúan como un veleno mortal tanto para a vida animal como para a vegetal. Así é certo dos fenómenos conectados con terremotos, volcáns submarinos e terrestres que existen en cada parte da Terra, das rexións tropicais ás conxeladas, manantiais fervendo de quentes, fontes de barro e vapor, lagos de sulfuro ardente e outras sustancias, chorros e explosións de destructivos gases combustibles, a negroda e o grisú das nosas minas de carbón, que só a unhas poucas millas baixo a superficie da Terra existe unha extensa rexión de combustión, un vasto golfo ardente que se extende en todas as direccións por miles de millas, e a intensidade e o poder da acción química e eléctrica que ten lugar neste forno subterráneo case ilimitado son absolutamente indescriptibles e incomparables con nada dentro da experiencia humana. Como pode Ushuaia ter 17 horas de luz diurna nunha terra plana? Durante decembro de cada ano, Ushuaia, Argentina, a cidade máis ao sur do mundo, xusto por debaixo da latitude sur 54, recibe máis de 17 horas de luz diurna cun máximo de 17 horas e 20 minutos no solsticio de inverno. Os terraglobistas a miúdo afirman que isto sería imposible nunha terra plana, argumentando que a luz focal, local, xiratoria do Sol non debería poder iluminar unha ubicación tan ao sur durante tanto tempo. Para comezar, extensas horas de luz do día nas latitudes do sur durante decembro é exactamente o que se espera no modelo da Terra plana, xa que durante o seu solsticio de inverno é precisamente cando o Sol fai o seu circuito exterior máis ao sur ao longo do Trópico de Capricornio. Ushuaia tamén se xacta de ter o día máis corto do mundo cada ano no solsticio de verán, o que de novo é exactamente o que se espera no modelo da Terra plana, porque no solsticio de verán é precisamente cando o Sol fai o seu circuito nórdico máis interno ao longo do Trópico de Cáncer. Os defensores do globo a miúdo conceden este punto, pero insisten en que un Sol local e xiratorio facendo o seu círculo exterior máis rápido, aínda debería ser incapaz de iluminar un lugar tan ao sur durante tanto tempo, argumentando que para seguir un patrón de iluminación anual mostrado en timeanddate.com, a forma real da área iluminada teria que cambiar ao longo do ano, aumentando a medida que o Sol se move cara ao sur. Non obstante, isto tamén se ten en conta no modelo védico da Terra plana, que afirma que o Sol, durante a súa viaxe espiral anual de trópico a trópico, aumenta constantemente altitude e velocidade durante 6 meses ata alcanzar o seu extremo sur durante o solsticio de inverno. Logo disminúe continuamente a altitude e a velocidade durante os próximos 6 meses ata alcanzar o seu punto máis ao norte durante o solsticio de verán. É necesario facer experimentos con sextantes modernos para confirmar ou negar esta afirmación, pero se é verdade, entón isto explica por que o Sol pode iluminar lugares do sur durante tanto tempo. Tamén colocando un pisapapéis de cúpula de vidro sobre un mapa terrestre plano estándar e logo iluminando cunha pequena linterna a diferentes alturas, a forma real do patrón de iluminación modifícase e cambia precisamente da maneira que se mostra na pantalla gráfica anual de timeanddate.com. Cando a linterna brilla sobre a parte interna norte do mapa, a área iluminada adquire un aspecto e forma estándar de foco, pero a medida que a linterna se move cara a fora e brilla sobre a parte sur do mapa, a área iluminada vólvese cada vez máis en forma de media lúa, o que permite períodos moito máis longos de luz diurna durante este tempo. Polo tanto, se o noso plano terrestre está realmente cuberto por un firmamento de cúpula translúcido cristalino, como afirman moitas culturas antigas, entón este ciclo de iluminación é certamente posible e ten perfecto sentido. E máis, investigacións realizadas na ionización de gases inertes na atmósfera superior abren outra vía de comprensión de como a luz probablemente se propaga no noso mundo. Cando o Sol se acerca,
Un determinado campo electromagnético aplícase a un volume de gas xerando electróns altamente cargados que colisionan causando reaccións químicas, xerando as luces de varias cores que se ven durante o amencer. Os gases que se encontran na atmósfera superior como hidróxeno, helio, neón, nitróxeno e argón xeneran estes campos electromagnéticos que, cando son ionizados, producen luces de diferentes cores. O argón, por exemplo, habitualmente xenera luz azul ou violeta. O neón xenera vermello e laranxa, mentres que o helio xenera luz branca e amarela, e cando as súas combinacións específicas son excitadas polo Sol, actuando como catalizador, dáse a causa de que se vexan moitas cores no ceo. Se esta teoría é certa, entón a luz do Sol e a luz do día son dúas cousas moi diferentes pero relacionadas, sendo a primeira a causa da segunda e permitindo que a luz do día se extenda moito máis lonxe e durante máis tempo que a simple luz solar directa. Con referencia á cuestión de Ushuaia, se a luz do día se extende máis alá da luz solar directa, tan lonxe como os gases ionizados na ionosfera poidan iluminar, entón isto corrobora de novo o fenómeno das extensas horas diurnas en áreas con altas concentracións destes elementos. Se a Terra está cuberta por un firmamento co seu pico ao norte, entón iso significaría que canto máis ao sur se viaxara, menor sería a altura do domo, e, polo tanto, máis comprimidos e esparcidos estarían estes gases na atmósfera superior, de novo equiparando e explicando as extensas horas de luz no sur. 30. Que hai arriba, abaixo e máis alá da Terra plana? Tres cuestións relacionadas frecuentemente planteadas pola xente que se encontra por primeira vez con este tema, que comparten todas respostas similares, son que hai arriba, abaixo e por fora da Terra plana? A resposta máis curta e honesta é que non sabemos que é o que hai arriba, abaixo e máis alá da Terra. En realidade, os crentes do globo tampouco saben que hai nos profundos recovecos da Terra e menos saben que é o que existe nas profundidades do seu infinito espazo vacío. Pero dánselles respostas definitivas sobre ambos temas en forma de historias e imaxes CGI polos seus sacerdotes heliocéntricos. Un deles, Richard Feynman, declarou elocuentemente: «Eu prefiro ter preguntas que non poden ser respondidas que respostas que non poden ser cuestionadas». O modelo do globo afirma que a bola da Terra está dividida en varias capas comenzando cun espeso núcleo interno de ferro e níquel de 800 millas, 1.287 kilómetros, encerrado por un núcleo externo de 1.400 millas de ancho, 2.253 kilómetros, de magma metálico fundido, rodeado por 1.800 millas, 2.896 kilómetros, dun manto rico en magnesio e cuberto cunha corteza de granito e basalto de 10 a 20 millas, 16 a 32 kilómetros. Isto é ensinado como un feito comprobado nos libros de texto e nas aulas de xeoloxía en todo o mundo, aínda que a única evidencia ofrecida é que os expertos afirman haber feito esas específicas resolucións a través de estudos da lectura de ondas sísmicas durante os terremotos. En canto ao que concerne a probas físicas demostrables, a operación de perforación máis profunda da historia, o sondeo superprofundo de Kola, en Rusia, necesitou case 2 décadas e innumerables taladros reventados só para chegar a menos de 13 kilómetros de profundidade, sen sequera romper a cortiza. Polo tanto, en realidade, nin os defensores do globo nin os terraplanistas sabemos verdadeiramente que é o que existe debaixo das 8 millas que perforamos. Con respecto a que existe por encima e máis alá, o modelo do globo responde con afirmacións de millóns e miles de millóns de estrelas e planetas a anos luz de distancia disparándose a través dun espazo vacío infinitamente expansivo.
Aínda que ningún só científico, astrónomo ou astronauta viaxou a ningún deles para confirmar tales afirmacións, a historia completa é ensinada e crida de cal verdade de evanxelio. No que concerne a asuntos terrestres como a forma da Terra, hai centos de experimentos empíricos demostrables e repetibles que proban máis alá de calquer sombra de dúbida que a Terra é un plano nivelado e estacionario. Pero cando se trata de asuntos celestiales como as luminarias que se ven arriba, estas son físicamente inalcanzables para a experimentación, polo que todas as conclusións sobre elas baséanse simplemente en inferencias e especulacións. Poden verse con gran detalle, aínda con menos de 100 veces de zoom, o que suxire que están moito máis cerca do que se asumía. En canto á cuestión de que hai máis alá da Terra plana, debido ao Tratado Antártico firmado por todas as principais potencias mundiais que impide unha exploración privada independente máis alá dos 60 grados latitude sur, ao público non se lle permite legalmente averigualo. Exploradores como Jarl de Hoy intentaron en varias ocasións navegar e explorar a Antártida de forma independente só para ser capturado por embarcacións patrulleiras, multado e encarcerado. Polo tanto, ao igual que coas respostas a que hai arriba e abaixo, a resposta ao que existe máis alá da Terra plana é descoñecida. Algúns escépticos suxiren que habería un borde en algún momento. Moitas culturas e escrituras antigas suxiren que existe unha barreira mediante un firmamento en forma de cúpula, mentres que outros mapas e teorías especulan sobre terras exteriores máis alá da Antártida ou incluso que se trataría dun plano infinito. Pero en lugar de conformarse coa crenza de calquera de tales teorías, os terraplanistas lexítimos e xenuínos aceptamos que estas respostas están actualmente máis alá do noso alcance e continuamos impulsando unha exploración independente e completa do noso mundo, xa que só esa será a única maneira en que podemos confirmar verdadeiramente a verdade. 31. Como aprendeches persoalmente sobre a Terra plana? Todos os nenos asumen e creen naturalmente que vivimos nunha Terra estacionaria nivelada co Sol, a Lúa e as estrelas xirando sobre e arredor de nós, porque iso é o que realmente experimentamos todos os días das nosas vidas. Ningún neno, antes do adoutrinamento heliocéntrico, asumiría ou creería vivir nun esferoide achatado e inclinado que se tambalea e xira, lanzándose a velocidades incribles a través dun infinito espazo vacío, porque nada diso está presente na nosa experiencia vivida. Só despois dun adoutrinamento a través dos principais medios de comunicación e da educación do goberno, os nenos comezan lentamente a abandonar a súa vivida experiencia cotidiana natural do mundo e adoptar o novo modelo imaginario propugnado polos seus mestres e polos seus televisores. Recordo o momento en que comezamos a estudiar o sistema solar na escola primaria e nos ensinaron que a Terra era unha xigante bola azul flotando no espazo, xirando en círculos arredor do Sol. Todo o concepto soábame ridículo. Mentre estaba sentado, quieto e inmóvil na miña silla, dicíanme que o chan baixo os meus pés en realidade estaba inclinándose, tambaleándose, rotando e xirando a moitos miles de millas por hora en varias direccións. Eu podía ver o horizonte plano pola ventana, na praia e desde as cimas das montañas, claramente nunca curvándose cara abaixo o máis mínimo, aínda que me dicían que a Terra era unha bola e que se cavaba un burato o suficientemente profundo, chegaría a China e encontraría máis ceo debaixo de min. Cando o mestre logo insistiu en que todos en Australia estaban vivindo as súas vidas cabeza abaixo en relación coas persoas no hemisferio norte, recordo levantar a man confundido e preguntar: por que a xente no hemisferio sur non se cae da bola? A isto, o meu mestre replicou de inmediato coa palabra máxica do modelo heliocéntrico que é resposta para todas as preguntas críticas. Gravidade.
unha forza invisible o suficientemente forte como para soster os océanos, edificios e xente pegada a unha veloz bola xiratoria, mentres que ao mesmo tempo é o suficientemente débil como para permitir que aves, insectos, fume, vapor e globos de helio se evadan por completo da súa influencia. Sendo neno non tiña o vocabulario, a confianza, a educación nin a experiencia para contestar nada do que os meus mestres e os libros de texto afirmaban, pero o meu desconcertado cerebro nunca comprou totalmente o modelo ensinado e sempre me quedou a persistente sospeita no fondo da miña mente de que a Terra non era como dicían. Na universidade escribín o meu primeiro libro, Cabeza de asbesto, no que esbocei varios problemas coa cosmoloxía do Big Bang e, sincrónicamente, elixín a pintura terraplanista de Flammarion para a cuberta do libro. Tras graduarme na universidade, comecei a estudiar conspiracións en profundidade e busquei regularmente en internet información sobre xeocentricidade e a Terra plana. Os primeiros enlaces en aparecer sempre foron da Sociedade da Terra Plana, Flat Earth Society, que facía afirmacións ridículas tales como dicir que a Terra é un disco plano que se eleva constantemente cara arriba a través do espazo a 9,81 metros por segundo ao cadrado para explicar os efectos da chamada gravidade. Esta e outras afirmacións falsas feitas no seu sitio web en realidade apartáronme por un tempo de investigar acerca da Terra plana. Sen embargo, pronto continuei a miña búsqueda e comecei a encontrar que había incluso libros enteiros escritos sobre a Terra plana xa no século XIX. Os primeiros 2 volúmenes que lín sobre o tema foron A astronomía cetética, a Terra non é un globo, do doutor Samuel Robotham, e 100 probas de que a Terra non é un globo, de William Carpenter. Estes libros estaban cheos de información fáctica e evidencia e non eran para nada como a farsa e satírica Sociedade da Terra Plana e o seu sitio web cargado de teorías sen sentido. Por exemplo, aqueles terraplanistas do século XIX afirmaban que a Terra estaba inmóvil e a gravidade non existía en absoluto, citando probas abundantes para cada afirmación, a diferencia da sociedade moderna da Terra plana, que afirma sen ningunha proba que a gravidade existe e que a Terra plana é un disco que se dispara verticalmente cara arriba a través do espazo para sempre. En 2008 publiquei o meu próximo libro, A conspiración atlante, que incluía un capítulo completo sobre xeocentrismo e algunhas citas de terraplanistas denunciando a suposta lunizaxe da NASA. Neste punto estaba convencido da xeocentricidade e inclineime fortemente cara a cosmoloxía da Terra plana. Alex Jones era a voz máis importante na comunidade da conspiración nese momento e coa esperanza de chamar máis a atención sobre este tema do máis importante, enviei a Infowars o libro do Dr. Robotham, A Terra non é un globo, xunto co meu libro A conspiración atlante. O seu produtor, Rob Doe, respondeume cunha mensaxe dicindo que o consultaría con Alex e nunca máis volvín a saber de ningún deles. Sen embargo, varias semanas despois, quedou claro que Alex recibira a mensaxe porque se riu e dixo en directo: "Fun contactado por algúns terraplanistas dicindo que estou encubrindo o feito de que hai unha conspiración atlante", que é o nome do meu libro e do meu sitio web. Durante os próximos anos continuei investigando e excavando nos confíns de internet en busca de contido e finalmente encontrei e compilei unha gran colección de libros antigos, conferencias, panfletos e artigos periodísticos expoñendo a Terra plana. Desde entón, convertín a maioría destes en archivos PDF e audios descargables e audiolibros gratuitos dispoñibles na miña canle de YouTube e ericdubai.com. Resultou que houve un verdadeiro renacemento da Terra plana a principios do século XIX con moitos libros incribles escritos sobre o tema que foron case enterrados e perdidos para a historia. Aquí hai unha lista parcial destes libros antigos e autores, todos os cales e incluso algúns máis se poden encontrar no meu sitio web e no noso foro IFERS, International Flat Earth Research Society,
Sociedade Internacional de Investigación da Terra Plana. Cetetic Astronomy, Earth Not a Globe. Astronomía cetética, a Terra non é un globo, de Samuel Robotham. 100 probas de que a Terra non é un globo, de William Carpenter. Terra firma, por David Wardlaw Scott. Reis destronados, por Gerard Hickson. Ceo e Terra, por Gabriel Henriette. A iluminación do mundo, por John Abisaid. O mar, terra, globo e os seus monstruosos hipotéticos movementos, de Albert Smith. O plano terrestre, de Frederick Cook. É a Terra un globo xirando no espazo, por Carl Smith. Mapa e compás, sextante e reloxo de sol, latitude e longitude, plomada e péndulo, globo ou plano, pola Sociedade Cetética de Londres. A Terra rota? Non, por William Edgell. A forma do mundo, por A. E. Scoam. A forma da Terra, de Arthur White. A Terra, un plano, de John Keenan. 20 razóns contra o newtonianismo, de Ebenezer Bridge. 50 feitos científicos para a caída da astronomía moderna, de Ebenezer Bridge. A astronomía intrépida, de Ebenezer Bridge. Despois de ler estes libros, fíxoseme evidente máis alá de calquer sombra de dúbida que certamente a Terra era un plano inmóvil a nivel e non unha bola xiratoria tambaleante. Como se poden imaginar, incluso con todas as outras conspiracións que estivera investigando e expoñendo, esta particular revelación deixoume completamente alucinado, xa que se trata literalmente do maior e máis fundamental engano concebible, que con éxito enganou a case toda a humanidade durante séculos. Inmediatamente sentín un incrible peso invisible sobre os meus ombros por encontrar unha maneira de expoñer esta mentira ao mundo, e comecei a planificar o que sería a miña explosión final de material da Terra plana en Internet en novembro de 2014. Temendo pola miña vida, escribín en segredo por enteiro o meu libro A conspiración da Terra plana, xunto co seu documental The Flat Earth Conspiracy, varios outros primeiros vídeos e moitas entrevistas por radio nesa liña coa intención de lanzar masivamente a información da Terra plana que estivera creando e recopilando durante os últimos anos todo dunha vez. De modo que, en caso de que algo me pasara, polo menos tería deixado o meu gran impacto e compartido a miña información. Recibín varias ameazas de morte que mostrei no meu blog, pero ata agora non pasou nada. Desde 2014 reiniciei a Sociedade Internacional de Investigación da Terra Plana Orixinal, a cal fixo centos de vídeos de Terra Plana, dúcias de entrevistas, escribín 3 libros máis da Terra Plana, lancei 3 álbumes de música e narrei unha largometraxe da Terra Plana, Level the Movie, todo dispoñible de forma gratuita para axudar a difundir esta verdade que é do máis importante. Neste tempo tiven máis de 40 vídeos e 3 canles enteiras de YouTube prohibidas, 3 contas de Facebook suspendidas, expulsado permanentemente de LinkedIn. A miña música foi censurada de CD Baby, Bandcamp e TuneCore. O meu primeiro álbum foi censurado de todos os servicios de transmisión, prohibido en YouTube, Reddit, FK, dos foros de David Icke, dos fórum de Prison Planet e de Above Top Secret, e tamén tiven todos os meus blogs, sitios web e ifers pirateados e eliminados. Afortunadamente, non poden silenciar a quen se nega a darse por vencido, e continuei volvendo e xurei nunca deter o meu activismo ata que a nova orde mundial morra ou ata que morra eu. Se aínda non estiveches, por favor, segue os enlaces no meu sitio web a todos os libros e outros medios que mencionei. Se cada un se tomara o tempo de ler estes libros antigos, a humanidade despertaría deste engano da noite á mañá. É unha burla que ningún destes libros se lea ou que ningún nin se mencione nas escolas.
En lugar diso, os nenos son alimentados á forza co modelo heliocéntrico da Terra Globo, coa completa seguridade de que só os nosos ignorantes antepasados eran o suficientemente estúpidos como para creer que a Terra era un plano inmóvil, cando en realidade a verdade é exactamente o contrario, e só o manipulado home moderno pode ser tan imbécil. 32. Por que é importante a Terra plana? Hai unha cuestión frecuente sobre a Terra plana que é máis unha pregunta retórica que inquisitiva. É máis un mecanismo de defensa que unha consulta xenuína e tende a ser o punto de discusión final permitido polos obstinados defensores do globo antes de negarse por completo a seguir co tema. Independentemente da resposta que se lles dea, sen importar canto de articulada e convincentemente se argumente, despois de facer esta pregunta, case sempre levantarán a man e proclamarán que esta búsqueda da verdade en realidade é inútil. Esta última cuestión frecuente formúlase de varias maneiras. E que se a Terra é plana? Por que sería a Terra plana importante? Por que sería importante a forma que ten a Terra? Que diferencia fai na miña vida? É a miña favorita. Eu sigo tendo que erguerme todos os días pola mañá para ir a traballar, así que por que entón debería importarme? Cando os defensores do globo chegan a este punto, iso é levantar a bandeira branca dunha rendición total ou admitir que calquera cousa inferior a gañar a lotería non ten ningunha importancia para eles, porque iso é o único que literalmente podería cumplir co seu ridículo prerequisito. Se a revelación da Terra plana non os fai millonarios da noite á mañá, non queren oír nada ao respecto. Imagina se os teus amigos ou os teus familiares dixeran isto sobre calquer outro tema que trataras de falar con eles. Por exemplo, supón que o teu cónyuge che fora infiel e cando trataras de falar sobre elo te responderan dicindo: independientemente de se che foi infiel ou non o foi, eu aínda mañá me teño que levantar cedo para ir a traballar, así que non me importa. É absolutamente groseiro e completamente ridículo exixir que alguén te libere da túa necesidade de emprego para consideralo digno de discusión. Pero por que de todas as maneiras importa que forma ten a Terra? Por que debería importarlle a alguén se a Terra é un plano nivelado e inmóvil ou unha bola espacial que se inclina, se tambalea e xira? En primeiro lugar, o que ten unha importancia crucial é a mentira, non a forma xeométrica. A mentira do heliocentrismo é unha das mentiras máis insidiosas que un se pode imaginar, desarraigando o sentido común das persoas e a súa experiencia vivida e reemplazando con teorías non probadas e explicacións de supostos expertos. Cando os nenos son adoutrinados desde unha pronta idade para abandonar a evidencia dos seus sentidos en favor deste modelo do globo sen sentido, un cisma ocorre na súa psique, onde xa non son capaces de confiar nos seus propios sentidos e experiencia e no seu lugar deben confiar en información completamente contraria a elo presentada por persoas que son percibidas como figuras de autoridade. É incriblemente enganoso e desalentador para o individuo ensinarlle unha tan singular cosmoloxía falsa cuyo resultado é que a humanidade se volveu igual aos escravos na alegoría da caverna de Platón. Unha vez que un neno está convencido de que non pode confiar na evidencia dos seus sentidos, queda a partir de entón encadeado dentro da cova de Platón. Incapaz de ver o mundo exterior tal como realmente é, o neno está condenado a unha vida de observación das sombras proxectadas na parede polos titiriteiros. Ensinar esta falsa, nihilista e materialista cosmoloxía como verdade absoluta é psicolóxicamente traumatizante e espiritualmente devastador, causando que os crentes perdan a fe en nada máis alá do mundo material. O resultado é un culto ao cientificismo, a verdadeira nova religión mundial, completado cunha historia de creación e destrucción, profetas e profecías, aínda sen ningún propósito ou poder superior. Os chamados científicos convertíronse na nova clase sacerdotal,
con educacións e explicacións supostamente tan avanzadas que os neófitos non temos máis remedio que crelos cegamente. Isto convírtese en terreo fértil para máis enganos, xa que a xente é desarraigada dos seus verdadeiros fundamentos e con falsos rumbos pode ser levada a calquera parte. Entón, por que importa a forma da Terra? Outra vez, non se trata da forma que ten, trátase da mentira. O feito de que a humanidade fora completamente enganada durante case 5 séculos con respecto a algo tan fundamental e esencial como é o feito de onde vivimos e de onde vimos, fai que o modelo heliocéntrico do globo sexa o maior e máis eficaz engano na historia da humanidade. Burlarse de case a totalidade da humanidade durante varias xeracións e desnudar a xente do seu sentido común, reemplazando con mentiras coidadosamente elaboradas, é obviamente unha cuestión de grave importancia. É unha das cousas máis psicolóxicamente devastadoras que se poden perpetrar contra un individuo, e advertir todo elo debería ser unha das revelacións máis apocalípticas da vida. Por iso, cando alguén fai a estúpida pregunta de que diferencia fai, iso xa debería ser evidencia dunha extrema distorsión psicolóxica. Se saber a verdade non importa na túa vida, que di iso sobre a túa vida? A Terra plana é unha épica epifanía que cambia a moitas persoas ata a médula o engadirlles unha dimensión espiritual ás súas vidas, afirmando o seu sentido común, desenvolvendo as habilidades do seu pensamento crítico, curando a súa apatía existencial e reavivando un espírito de descubrimento e aventura. Desta maneira, a revelación da Terra plana é unha axuda holística para moitos e para moitos unha verdadeira transformación a nivel individual. Mais importante que elo, aínda, é que se a humanidade lograra expoñer completamente esta enorme mentira e lograra finalmente expulsar os mentirosos, o efecto dominó beneficioso que tería en toda a sociedade sería masivo. Cando a Terra bola espacial xiratoria sexa finalmente exposta en todo o mundo como o engano que foi durante 500 anos, a humanidade de repente enfrentarase á realidade de que todo o goberno, todas as axencias espaciais, as universidades, as organizacións religiosas, os medios de comunicación, tanto principais como alternativos, foron enganosos ao soster tal monstruosa manipulación para despoxar e controlar as masas. Unha vez que estas verdades fundamentais sexan expostas, estes mentirosos políticos, voceiros, xornalistas e mestres inmediatamente pasarán de ser proclamados insignes voces de autoridade a ser ridiculizados, rexeitados e evitados como merecen. Unha vez advertidos estes feitos fundacionais, estes gobernos, universidades, medios de comunicación e demais organizacións involucradas que estiveron traballando arduamente durante moito tempo para tecer este mito heliocéntrico multixeneracional, de repente perderán completamente toda a credibilidade. O resultante éxodo mental masivo fora do sistema de control é exactamente o que se necesita. Mais aínda, unha vez que a nosa verdadeira cosmoloxía sexa revelada, tamén se revelará a verdade desas poucas familias élite e sociedades secretas que mantiveron oculta esta importante realidade durante estes centos de anos. Esencialmente, unha vez que a conspiración da Terra plana quede exposta, o mesmo sucederá con calquera outra importante conspiración por poder, pois a chamada mai de todas as conspiracións ten baixo o seu paraugas moitos feitos fundamentais e fundacionais que tamén revelará totalmente. Desta maneira, a Terra plana é como o talón de Aquiles da nova orde mundial. Este tema, supostamente o máis chalado de todas as teorías de conspiración, burlado e ridiculizado durante séculos como unha ignorante cosmovisión científica, é, en efecto, un dos feitos máis facilmente demostrables e empíricamente evidenciados da realidade. Cando a humanidade finalmente desperte a verdade da nosa Terra plana,
iniciarase unha verdadeira nova era de iluminación, un renacemento do sentido común e unha oportunidade para finalmente, para sempre, expoñer e expulsar a todos eses enganadores que se atopan entre nós.